Aprobación, se procede, do borrador da acta da sesión anterior, que foi a sesión plenaria ordinaria celebrada o día 27 de marzo de 2024. Procedemos. Surso non estaba. Vale. Procedemos entón á votación. Votos a favor. Punto segundo da orde do día. Toma de posesión do concelleiro don Martín Seco García como membro da Corporación Municipal do Concello de Arteixo para mandato 2023-2027. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro, con lealdade ao rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Vamos a darle un aplauso. Bueno, trasladar por nuestra parte la bienvenida a Martín. Ya conoces perfectamente la casa, has estado muchos años aquí y bueno, pues desearte también un buen trabajo y relativos éxitos en tu desenvolvimiento de función, ¿vale? Pero bueno, un abrazo y un saludo por parte de la corporación para la bienvenida otra vez aquí al Concello de Arteixo. Punto terceiro da orde do día. Dación de conta do informe da Tesorería Municipal do primeiro trimestre de 2024 de cumprimento de prazos de morosidade, Lei 15/2010. Punto cuarto. Aprobación, se procede, do marco estratéxico e plan de acción local da Axenda Urbana e Rural de Arteixo, Aura. Noelia, intervencións. Hola, bos días a todos e a todas. O Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños votará a favor deste marco estratéxico e plan de acción local da Axenda Urbana e Rural de Arteixo. Estamos a falar dun documento de máis de 300 páxinas onde se contempla un marco estratéxico e un plan de acción local que conta con numerosos retos e plans para desenvolver no noso municipio, os cales logo nunca salen adiante e se reducen únicamente a quedar plasmados nun documento. Os prazos de execución dos mesmos que se establecen neste documento son cando menos revisables. Temos como exemplo a liña de acción 1.1, un municipio cuxas infraestructuras e polígonos industriais están integrados no contorno en base a criterios de sustentabilidade e cohesión territorial, onde se contempla a elaboración do Plan Xeral de Ordenación Municipal, cun prazo de execución de entre 2 e 5 anos, o cal parécenos irrisorio despois de todo o que sucedeu ao redor da redacción e elaboración do Plan Xeral de Arteixo. É boa verdade que o papel o aguanta todo. Todo isto que se plasma neste documento está moi ben e queda estupendamente maquetado e demais, pero logo isto hai que levalo á práctica. Igualmente, débese ter en conta e non enganar a cidadanía, xa que todo pasa por aprobar un plan xeral de ordenación municipal, xa que sen plan xeral non hai ningunha posibilidade de futuro nin para Arteixo nin para os seus veciños e veciñas. A aprobación do plan xeral é imprescindible para consolidar o presente e o futuro do noso municipio. Poderíamos entrar en detalle de cada punto do plan, pero entendemos que non é necesario, xa que nos tiraríamos horas e horas falando de retos e proxectos que se quedarán simplemente neste documento. Votaremos a favor deste marco estratéxico e plan de acción local, xa que contén plans e proxectos que serían moi beneficiosos para Arteixo e os seus veciños, pero o Grupo Municipal de Alternativa non cree na capacidade nin no compromiso do actual goberno para desenvolver as accións que recolle este documento. Moitas gracias. Bueno, bo día a todos e a todas. Primeiro, como non, unirme aos parabéns pola nova reincorporación de Martín á corporación. Que teña sorte, Martín, e adiante. Con respecto ao punto, parécenos un bo documento, moi traballado e completo. Aínda que seguro algo pode quedar no tinteiro, polo que le de ser un documento vivo, estar en continua evolución e ir adaptándose aos tempos según vayan pasando, non? Ponemos en valor o traballo do equipo redactor por este traballo e tamén a colaboración de todos e todos os entes intervintes en este proceso, non? Incluído a parte política, en todas as sustanzas sucesivas que se foron producindo e cusas aportacións foron tidas en conta para a redacción final deste, bueno, final no, porque decimos que ten que estar vivo, pero para a redacción do documento que se nos presenta hoxe. Fundamental, consideramos que é a planificación e máxime nun concello en crecimiento como Arteixo, que xa creceu moitísimo durante estes últimos anos, e máis que se prevé que vai a crecer. Por lo tanto, a planificación é fundamental. Se teñen que prever todos estes escenarios que se comentan no documento, como é tamén a aprobación, a elaboración e aprobación dun PXOM, que é fundamental para poñer as bases de este crecemento. Un documento importantísimo que, polo menos, bueno, estamos en fase de empezar a elaborar, ¿no? Lamentamos, como xa se está convertindo en norma, que non se nos presente este documento en galego. O sea, sei que facer unha versión en castelán se fai, pero mal vamos sin un documento de futuro so víase a nosa lingua, no? É que non se aposta polo seu futuro. É que parece que ten que ser o castelán a guía do futuro deste Concello. Queremos olvidar o galego. Queremos ser corresponsables da pérdida da nosa lingua, da nosa cultura, no? Bueno, hai que ser serios e presentar as cousas en galego. Bueno, este documento ten que ser redactado, como parece que así é, sin condicionantes ideolóxicos, pois temos que servirnos del no futuro, onde poda haber vaivéns políticos dun lado e de outro. É como é un estatuto de autonomía ou como é unha constitución, non? Ten que estar libre deses condicionantes ideolóxicos, non? Gústanos bastante que no título inicial que se falaba de unha senda urbana se incluíse e rural, non? Porque indica, aunque despois no documento non se plasme demasiado, unha aposta polo rural, sendo como é Arteixo un concello con moito rural que hai que poñer en valor. O rural hai que potencialo, non? Poñelo en valor, dotalo de futuro, e logo tamén solientar a economía circular da que se fala, que é fundamental, non? Como é o equilibrio territorial, a sostibilidade, a mobilidade, o medio ambiente, a igualdade e a atención á innovación e a digitalización. Este punto é importante porque é moi fundamental no futuro que nos agarda e que non sabemos como vai a ser, non? Van as cousas tan deprisa que vamos a ter que ir adaptándonos, entonces a consideración destes elementos, non? A digitalización é fundamental para que non quedarnos obsoletos antes de empezar. En fin, consideramos que o documento é clave, de moitísimo valor, que ten que estar vivo e adaptarse aos tempos que vayan chegando e, polo tanto, anunciamos que imos a votar favorablemente. Gracias. Voy a hablar. Hola, bo día a todos. Comezar por agradecer as verbas de todos aqueles que me deron a benvida, ademais foi con moito agarimo, non só os membros da corporación, senón tamén moito persoal funcionario laboral que vin estes días e que se achegou a saudarme, simplemente dicirlles que espero, pois, estar á altura do cargo e poder traballar por e para a cidadanía de Arteixo durante estes 3 anos. Con relación ao tema en cuestión, quería facer un par de reflexións. Primeiro, que xa o dixeron os compañeiros do resto dos grupos da oposición, pedirlle ao grupo de goberno que estes temas que son de calado e de profundidade, con documento que ten máis de 300 páxinas, non se debera tratar a prisa e correndo, dando só 6 días ata o pleno para poder visualizalo. Os membros do goberno, que gozan nunha gran parte de dedicación exclusiva, teñen que entender que os concelleiros da oposición teñen que compaxinar a súa vida. laboral coa función dos concelleiros e, polo tanto, pedirlles que, se se quere realmente fomentar esa participación e debate e esas cousas tan fermosas que logo redactamos nestes documentos, o leven despois á práctica, dando un tempo necesario para poder abordar unha temática tan importante como é o plan estratégico con certa serenidade. Despois, quería mostrar tamén as nosas dúbidas sobre certas afirmacións de que este plan é froito da participación, de mesas de traballo, etc., etc., etc. E preguntarnos se iso é algo real e se pensamos que organizar un par de xornadas de conferencia estratégica na que todo está masticado, se con eso se produce, si é real esa participación, ou se realmente necesitamos un debate amplio coa sociedade civil arteixá. Eu, pola experiencia vivida no meu tempo anterior como concelleiro, e con algúns momentos de excepción, por certo, cando redactamos o principio o inicial para acudir ao SEDUSI, podo dicir que a participación e o debate non foi o punto forte dos gobernos do Partido Popular de Carlos Calvelo. Pedir que isto mude. E sen entrar moito ao pormenor, quero, pois, referirme a algunha parte do documento para ver a diferencia do que se escribe e da realidade do que sucede. Porque volvo a repetir que contra o documento non temos nada, non temos nada en contra, que agradecemos o traballo que fai a xente que se dedica pois, ao plan estratégico, pero aí creo que hai que diferenciar do que se escribe ao que sucede. Miremos, por exemplo, do que fala en materia de vivenda, o documento propio. E despois vexamos a realidade do que fai ou que deixa de facer o goberno local con esta cuestión que logo, por certo, discutiremos de novo na moción que presenta o noso grupo. No análise DAFO, o documento, entre as debilidades que establece, fala da escasez de vivenda social en precio asequible, do insuficiente número de vivendas suxeitas á protección pública, do elevado precio da vivenda actual que dificulta o seu acceso, do elevado porcentaxe de vivenda vacía. Incluso nas oportunidades deste análise DAFO chégase a falar de acordos coa Sareb para poder dispoñer de vivendas para aluguer social e asequible. Eso é o que pon o documento que trai hoxe o goberno do Partido Popular. E digo eu, se o documento di iso e o goberno do Partido Popular quere aprobalo, por que vostedes levan meses sistemáticamente votando en contra das iniciativas que trae o noso grupo que fala precisamente destas cuestións que analizan no documento? Vale algo o que pon ou se quere aprobar isto única e exclusivamente para ter acceso aos fondos millonarios que dá Europa? Esa é a miña reflexión, porque eu creo que debemos ir ao fondo das cuestións e actuar nelas. Por exemplo, cree o grupo de goberno na peatonalización e na humanización dos nosos núcleos urbanos? Se é así, porque non teñen peatonalizado ningún só metro cuadrado en 13 anos de goberno? Cree o grupo de goberno do Partido Popular en protexer zonas naturais? E se é así, por que non protexeron ningún só metro cuadrado do noso territorio nestes 13 anos? Creen vostedes no Partido Popular na verdadeira mobilidade ciclista sen emisións de CO2? E se é así, por que non fan un carril ciclista que una os nosos núcleos do noso municipio e nin tan sequera fan que chegue este carril ciclista aos polígonos de Sabón ou de Morás? Son algunhas cuestións simplemente que é importante dicir, porque ademais de ter o plan e que o plan establezca cuestións que son interesantes, o máis importante é logo leválas á realidade para facer as cousas que decimos neses documentos, porque os papéis poden quedar simplemente embollados e logo non se fan realidade coas accións que ten que realizar o goberno. Nos nos vamos a abster e pedirlle ao grupo de goberno que en todo caso que siga mantendo diálogo ca oposición, diálogo ca sociedade civil e que logo implemente as medidas que pon nese documento. Nada máis e moitas gracias. Bos días a todas e a todos. Darche a benvida, Martín, de novo, novamente a corporación. E efectivamente este documento pois nace ca vocación de servir como un instrumento pois para transformar Arteixo, non, nun municipio sostible, resiliente e socialmente pois máis cohesionado, non? Todo isto está alineado cas directrices da Axenda Urbana española e tamén cas iniciativas promovidas pola Unión Europea. Tamén por isto, Raúl, o tema do idioma en canto ao castelán, porque este documento temos que traballar con el a nivel de o castelán para poder mandalo. Non quere dicir que traballemos en ter outro documento a par en lingua galega, pero este documento é necesario e preciso que se presente en castelán. É un proceso de elaboración técnico, pero como xa dicíamos, pois con un proceso de organización social cuya finalidade en realidade pois é fortalecer a capacidade organizativa e a acción dos principais actores do municipio para abordar os fins comúns. Realmente hai que poñer en valor todo este traballo do que está a facer a oficina do plan estratégico e realmente que está cohesionado e traballando totalmente transversal con todos os departamentos para poder levar a cabo e alinear todas estas líneas de acción. E, como xa vostedes coñecen e do que participaron, hai unha primeira fase de análise e de diagnóstico e logo tamén hai unha conferencia estratégica na que vostedes tamén participaron e foron invitados. Nen este caso, cando di o Partido Socialista, cando fala dos grupos de traballo, se solo con este tipo de conferencias son necesarias, que levamos a cabo dúas, pois efectivamente estas son necesarias porque fixemos partícipes a máis de 260 persoas e máis de 114 axentes territoriais dos distintos sectores do ámbito de Arteixo. E non só esta conferencia estratégica, senón que había grupos de traballo sectoriais. Convocamos de maneira anual a todos os sectores, xa sexa o sector deportivo, xa sexa o sector social de iniciativa social, xa sexan as asociacións de veciños, que algunhas delas están aquí e tamén foron invitadas, e o tema de asociacións empresariais, calquer tipo de sector, e entonces de aí é onde se recolle e se fai toda a participación e se recollen todas estas líneas de actuación. De aí que se formula este marco estratégico cunha visión e un modelo de futuro recollendo todas esas liñas. Como decía Raúl, é probable que algunha se nos poida escapar. É probable porque é un documento vivo que hai que seguir planificando, hai que seguir traballando nel, posiblemente haxa que actualizar tamén todas esas liñas de, como dicía o mellor Noelia, o tema do que é o período, o tema de si temos un marco de un ano ou 2 anos, pois a veces non saen as cousas como se planifica inicialmente, e tamén unha redacción deste plan, que facemos esa fase de diagnóstico e análise, como xa dicía, un análise cuantitativo, donde se fixeron todas esas entrevistas. Martín, non sei se ti en este caso chegar descoñeces, pero si é verdade que o voso grupo de goberno participou en todas estas conferencias e foron invitados para que realmente puderan propoñer iniciativas, das cales moitas delas seguramente foran recollidas tamén en este documento. Efectivamente, é un documento con máis de 300 páxinas e por ese motivo, e digo vostede que lle levamos durante 6 días, non, levamos máis dun ano traballando en este documento, do que vostedes eran coñecedores e, como digo, partícipes. Non se lle mandou unha semana antes. Entendo que vostede, hoxe recén chegado, pois o mellor a información que todavía se lle poida escapar, pero bueno, enseguida o podemos poñer ao día ante esta reunión, si ante todas estas liñas que recollemos en este documento, cuestionarios e propostas de mellora. En este caso, marcamos, como xa saben vostedes, que durante ese diagnóstico, como é tan extenso, non me quero alongar moito, pero sí poñer en valor as líneas que foron analizadas con ese análisis DAFO de amenazas, de debilidades, de fortalezas, que é o modelo territorial, o paisaxe e a biodiversidade, o modelo de cidade que queremos aquí en Arteixo, o cambio climático e a resiliencia, a xestión sostible dos recursos e esa economía circular de que tamén vostedes mencionaban, que hai que ir paso a paso, non é todo dunha maneira inminente, a mobilidade e o transporte que estamos poñendo en valor e xa se está en marcha, a cohesión social e a igualdade de oportunidades que tamén se menciona aquí, esa economía urbana e de turismo, a vivenda que tamén mencionan vostedes, que efectivamente está aí recollido e máis adiante teremos un punto no que podemos incidir en este tema da vivenda, que somos coñecedores e se recoñece aí precisamente. E con esa análise DAFO é donde poderemos marcar estrategias e líneas de actuación que nos permitan ir actuando con realidades. E non o que traen vostedes aquí, que efectivamente estamos de acordo que o papel o soporta todo. Porque hoxe traíamos aquí unha liña de vivenda que logo non. non se aplica e incluso perxudica aos propietarios, con eso non avanzamos. Entón hai que empezar con este plan, que é a primeira. Logo tamén a innovación era digital. Como ben mencionaba Raúl, que hai que ir en esa línea, temos que seguir innovando, pero hai que ir dar pasos a pasos. E logo, por suposto, esos instrumentos normativos e de gobernanza. En canto a isto, temos unhas líneas de acción que comentaban donde temos uns presupostos estimados, por suposto, porque falamos dunha planificación e dunha previsión que logo hai que aplicar na realidade, o plazo de ejecución, que era o que comentaba Noelia, si se iba a aplicar ou non. A elaboración do plan xeral no cronograma aparece cunha fase de 4 anos aproximadamente, o sea que entraríamos en ese cronograma e en esa execución, que podemos valoralo e hai que modificalo, un documento vivo e se podería modificar. Falamos tamén da mellora da calidade dos espacios públicos, o plan de rehabilitación integral, a ARI, que trouxemos aquí para aprobar e que estamos traballando xa en eso, son realidades, o plan de accesibilidade, o tema de a peatonalización, que tamén traballamos neso, a oficina de rehabilitación que se está traballando para poñer en marcha e poder favorecer esos núcleos en canto a vivenda, como vostedes falaban, a renovación da flota de autobuses e a enerxía limpa, todo o tema do traxecto e o transporte que temos interurbano e de movilización, a conexión da rede ciclista metropolitana que estamos traballando nela e que xa pusemos a disposición todos esos puntos das bicicletas, o sea que xa hai realidades que se están vendo, pero hai que ir paso a paso e cada actuación ten a súa línea de actuación e o seu cronograma. Non o podemos abarcar todo xunto, hai que ir planificando pasiño a pasiño. O transporte baixo demanda, que tamén o temos aí, que é outra realidade, o estacionamento disuasorio e poderíamos seguir. Gracias. Bueno, pero Simplemente decir que é de agradecer a todas as persoas que redactaron, traballaron neste plan, tamén a toda a veciñanza que participou aportando tanto as súas inquedanzas como as súas ideas. Como ben dixen, os plans e proxectos que aparecen neste plan serían moi beneficiosos para Arteixo e para os seus veciños. Esperemos que se leven a cabo. Nada máis. Gracias. Sí, bueno, dúas cousas. Primeiro, a recurrente, a respecto do galego. Son as disculpas de sempre. O documento hai que redactalo en galego. Que hai que mandalo a Madrid, a Bruselas, a onde narices sexa, pois se fai unha versión en castelán, pero é que temos, o sea, pedimos, reclamamos e exiximos que se respete a nosa lingua e que os documentos que aquí se debatan se presenten en galego. Se faga a versión que se faga despois, cando sexa preciso, para o que sexa preciso. Por eso, unha cousa non ten que ver coa outra, son cousas distintas. Que se aposte pola nosa lingua e pola nosa cultura. Bueno, con respecto ao documento, hai que entender este documento. Este documento entendemos que non é un documento do goberno, é un documento da sociedade en xeral de Arteixo que expresa unha foto do estado actual na que está o Concello e un análisis do que hai que afrontar nun futuro. Por eso para nós será unha guía. Unha guía na que os seus dafos de debilidades, A, ameazas, F, fortalezas e O, oportunidades. Neses dafos decimos que son o máis interesante documento, que todo interesante, e son indicativos do futuro e de ver que día a día se va cumplindo. O sea, que este documento nos servirá para ver que día a día todo o que está expresado neste documento se vai cumplindo e se vai afrontando, ¿no? Para nós, este é o que significa este documento. Gracias. Gracias, alcalde. Bueno, sumámonos á petición do BNG, porque ten razón que os documentos do Concello deberán de sair sempre redactados na lingua oficial de Galicia, que é o galego, e logo, evidentemente, tamén no resto das linguas, tanto oficiais como aquelas que sexa necesario para difundilas, non? Pero os documentos deberían de estar sempre redactados en galego e tamén en castelán, pero non deberíamos recoller esa afición de empezar a olvidar a nosa lingua, que é un elemento tan importante para o noso territorio, para a nosa xente, non? Un par de cuestións sin entrar moito ao trasfondo. Nós, cando decimos o O tema da participación, nós non vemos mal, evidentemente, que se fan as conferencias estratégicas, as mesas de traballo tamén con traballadores e outro tipo de cuestións. Ao revés, agradecemos e sabemos que ten que ser así. O que me refería é que debería de existir uns mecanismos máis importantes con relación ao debate, á participación da sociedade civil e tamén do resto da corporación local. Eu decía porque hubo momentos nos cales, pois, eu recordo unha maior comunicación e participación, sobre todo, por exemplo, cando foi a redacción da EDUSI, da primeira solicitude, recordo como foi toda aquela cuestión e como se debatiu e que se traballou, incluso con daquela corresponsable con Campano, porque estuvo metido no medio, por tanto, pedir que se mellore o que significa a participación do debate tanto da corporación local como cos entes sociales e a sociedade civil arteixá. O documento, dicirlle a voceira do Partido Popular que evidentemente somos coñecedores de certos documentos, pero a entrega dun documento tan importante que fala da estrategia do Concello, estamos falando dun dos documentos máis importantes, co plan xeral, con outro tipo de cuestións que ten este Concello, porque estamos falando de un documento que establece, pois, un marco de referencia para traballar todos, pois debería de ser analizado con máis tempo. Se a voceira do Partido Popular cree que o documento con 6 días é suficiente para traballalo, por parte daqueles que non nos dedicamos en dedicación exclusiva, vou repetir, que facemos isto no noso tempo libre, con 6 días, pois creo que está errada. Nos lle pedimos que estas cuestións, cando son documentos de tanta importancia, de tanta profundidade, non solo pois no número de páxinas que ten, sino tamén na profundidade do que pon, que haxe un poquinho máis de tempo para poder traballalo. E logo, un par de cuestións que non dixen antes. Co tema do turismo, creo que é un tema completamente olvidado no que o Partido Popular leva 13 anos dando bandazos, absolutos bandazos. Empezou falando de turismo industrial, logo empezou a falar tal, abriu unha oficina de turismo que logo pechou. Eu creo que non se está aproveitando todas as potencialidades que ten o noso Concello. Está ben que saia no plan estratégico, pero está ben tamén que logo fagan algo con relación a eso. E logo tamén na área metropolitana, porque sei que dentro destas conferencias e nos documentos tamén está o que ten que ver co ámbito metropolitano e os concellos do noso entorno e as administracións do noso entorno, e creo que aquí tamén o Partido Popular deberá de Arteixo de facer un esforzo non só por invitar ese día os alcaldes ou os representantes dos concellos limítrofes, senón facer algún tipo de política que sexa de traballo conxunto con eles, porque tamén quero decir que nestos 13 anos non hubo absolutamente ningún tipo de política de traballo conxunto co resto dos concellos limítrofes. Ninguna. Ni se mancomunou ningún tipo de servicio, ao revés, fomos camiñando cada vez máis solos e non se fai ningún tipo, xa acabo. Por lo tanto, eu creo que hai temas como a vivenda, perdón, temas como a mobilidade, o transporte, que se podían traballar moito mellor cos concellos limítrofes. Nada máis e moitas gracias. Bueno, yo tenía la esperanza de que la incorporación tuya, Martín, pues fuera un poco, no sé, a lo mejor más reflexiva y sobre todo pues que te dieras un tiempo de transición para ir hablando también con el trabajo de tus compañeros que han hecho. Pero bueno, quieres entrar así. La próxima vez que te refieras a las dedicaciones exclusivas, yo voy a decir que tú estás molesto porque, claro, ahora ya no estás en el Parlamento y ya no cobras la pasta de allí. ¿Vale? Lo vuelvo a decir. La próxima vez que te refieras a las dedicaciones exclusivas de este concello, yo no falto al respeto. La próxima vez que te refieras a las dedicaciones exclusivas de los concelleiros, te lo voy a ver. Pues no hace falta faltar respeto. Me vuelvo a decir, parece que tú estás aquí molesto porque, claro, ya no cobras la dedicación exclusiva del Parlamento y que te molesta. Bueno, pues yo te lo vuelvo a decir. La próxima vez que te refieras en el pleno de la corporación a las dedicaciones exclusivas de los concelleiros, siempre reiteraré pues lo que son el tema de la cobra de la dedicación que tenías tú en el Parlamento. Vale, vamos a empezar a marcar, porque ya llega un momento. Te quiero recordar que, sobre todo cuando estás hablando de aquí, no hicimos nada en 13 años, no, de turismo dando bandazos, nada de área metropolitana, lo vuelvo a reiterar, ¿eh? Año 2011, en el que tú ibas de número 2 por el Partido Socialista, se había presentado la alcaldesa Pilar Souto, sacamos un 44%, mayoría absoluta. Año 2015, creo que en el 2015 ibas de candidato, creo, ¿eh, Martín? De candidato, creo, ¿eh? Creo que nos presentamos nosotros y sacamos en el 2015 un 48% de la votación. Ya no estaba Pilar. Bueno, creo que en el 2019 nos volvimos a presentar y creo que te habías presentado de candidato. No sé si fuiste de candidato a la alcaldía. Nada, pues en el 2019 sacamos un 52% de la votación. Creo que en el 2023 no te presentaste de candidato, pero creo que, oye, dentro de tus funciones de organización, sí que, oye, pues eligiste lo que es el candidata. Sí, yo no te interrumpí, yo si quieres, yo, oye, voy a marcar líneas. Sí, podemos hacer esto, lo que quieras. Podemos hacer esto si quieres que esto sea el gobierno del Estado, lo hacemos, ¿eh? Sí, si quieres, lo hacemos, ¿eh? Si quieres, lo hacemos, ¿eh? Yo no tengo ningún problema que llevamos 13 años de, en este caso, gobernando, lo que quieras. Y mira que hubo discusiones aquí entre los compañeros y está. Bueno, lo vuelvo a decir, en el 2023, oye, tan mal lo estamos haciendo, que es tremendo, ¿eh? Lo que mal estamos haciendo, y tú, oye, que estabas en esa candidatura, creo que de número 8, no, sí, hoy entraste con el número 8, bueno, no pasa nada, y sacamos un 60% de votación. Creo que lo mínimo que te pedimos es respeto. Es lo único que te pedimos, respeto. Y nosotros, el plan de acción, todo lo que es la agenda urbana que llevamos desarrollando, no tienes absolutamente ni idea del trabajo que se lleva desenvolviendo todos estos años para poder llegar a este documento. Ni idea. ¿Que quieres venir aquí y marcar y dar tu speech? Perfectamente, Martín. Cuando me hablas del área metropolitana, oye, te puedo decir que dentro de las mesas de alcalde, la única alcaldesa que no vino fue la alcaldesa del Partido Socialista. No vino. Vino Culleredo, vino Carballo, vino Laracha. Lo vuelvo a decir, Martín, yo mira, si interrumpes todas las intervenciones, yo cuando las hagas tú voy a hacer lo mismo. Y a mí me da igual crear este clima malo desde hoy, que has intervenido, porque sabemos que en ese sentido yo pido respeto a mi intervención. ¿Te parecerá mejor o peor? Esto no es el Parlamento de la Xunta. Esto es la trinchera, Martín. Martín, esto es la trinchera. Siento que de verdad, oye, que tengas que volver a la trinchera. A lo mejor el cuartel general te molesta o te gustaba más. Aquí hay que trabajar y trabajar para sacar cosas y actuaciones que beneficien a los vecinos. Y lo único que te pedimos es respeto a el 60% de los vecinos de Arteixo que nos apoyaron en el 2023. Y llevamos 8 o 9 meses. Respeto para trabajar. Y sobre todo, respeto para un documento. A mí me parece inconcebible, increíble, que el Partido Socialista se abstenga en este documento. Sobre todo porque todas las líneas de trabajo y todas las mesas de actuación siempre hubo buen feeling, vamos a decir así, con aportaciones. Es verdad que la última vez que hubo la reunión en la Junta de Portavoces se trasladó al Partido Socialista la posibilidad, mediante unos procedimientos que presentó Víctor Ramos para que ustedes hicieran propuestas, no presentaron ninguna. A día de hoy, en el plan de actuación, en el plan de agenda urbana, el Partido Socialista presentó 0 propuestas, cuando se lleva más de 2 años trabajando en este documento. Más de 2 años. Que nos vengas... Joder, si era tan fácil que hablaras un poco con tus compañeros y decir cuál es la trayectoria y todo el trabajo que se está haciendo aquí en estos últimos años. Pero no, hay que seguir diciendo, empezar a incidir con el tema de la vivienda. Incide lo que quieras del tema de la vivienda, incide lo que quieras, de verdad. El tema de la vivienda no es un tema que va a poder resolver el ayuntamiento, no es un tema nuestro, es un tema que es más complejo, que tienen que participar todos. Yo cuando voy a Madrid, la directora general, la subdirectora general, nos ponen al Concello de Arteixo como uno de los mejores ejemplos de lo que es la participación y la gobernanza con las distintas instituciones, con los distintos grupos políticos, con las distintas asociaciones, nos ponen como ejemplo. Y oigo sus palabras, yo digo, o yo estoy en otro mundo, o este acaba de venir del espacio. Es decir, acaba de aterrizar ahora aquí en Arteixo, después de un impasse de 4 años, y, oiga, es la subdirectora general, la directora general de Agenda Urbana, nos ponen como ejemplo de participación y de gobernanza. Es que no sé lo que busca. Cabe señalar que a Axenda Urbana está permanentemente sometida ao modelo de gobernanza territorial despregado dende abril do 2022. Dende abril de 2022. O que se traduce nunha serie de espacios para a participación sistemática dos distintos axentes territoriais que inciden na realidade de Arteixo. Mesa técnica interdepartamental, formada por responsables técnicos de distintas áreas e departamentos municipais. Ten carácter permanente e este se mantendrá ao largo do proceso de planificación e posterior fase de execución. Esta mesa se mantén sempre, que está concebida nun marco de participación só para temas vencellados, non só para os temas da auga, senón como espacio para avanzar na integración de distintas políticas municipais. Mesa de equipo de goberno, configúrase un grupo de discusión cos membros do goberno co gallo de informar con respecto ás liñas. Mesa de traballo da Corporación Municipal, configúrase un grupo de traballo con todos os grupos da corporación, este grupo de traballo ten carácter informativo e participativo. Mesas sectoriais, constitúense os distintos grupos de discusións nos que están representados todos os actores e sectores representativos do noso territorio co gallo de identificar os feitos e retos que afectan o seu ámbito de actuación, así como os principais obxectivos e proxectos que teñen que marchar ou previsto iniciar. Este proceso sistemático de participación mediante mesas de traballo interdepartamental, sectorial, informativas, conferencias estratégicas, permite a implementación da estrategia así como a súa vitalidade e dinamismo. Isto é unha declaración institucional, municipal. Isto é, como se chama, a nosa folla de ruta que hai que trasladar a Madrid. E incluso o que é todas estas peticións, Raúl, tes razón, eu creo que entrar nun debate, creo que aquí se respeta a lingua, cada un pode falar na lingua que queira. E o Concello ten a obriga de defender o que é o galego e trasladar os seus documentos en galegos. Nós trasladamos este documento en castelán porque a aprobación plenaria trasládase directamente a Madrid. Ou se queren, facemos dúas aprobacións plenarias, unha en castelán e outra en galega. Non un debate que aquí haxa un problema. Que o queren decir? Pois eu creo que é unha cuestión de vostedes. Pero para nós é importante ter a posibilidade de presentar esta candidatura no Ministerio para ascender, como dixo Martín, fondos millonarios de Europa. Pois tenemos que loitar, a veces non en igualdade de condicións de outros concellos do PSOE, por poder acceder a ese tipo de subvencións. Os obxectivos, eu, se verdad, se vostede fixera en un tono constructivo, creemos que, efectivamente, polo que nos está avanzando, e só con unha intervención, a oposición de vostede vai ser totalmente destructiva sen aportar nada. Porque non poñer en valor algún das actuacións que se levan feito durante máis de 2 anos traballados para este documento, pois non podemos esperar moito máis desta actuación. Noelia, o plan xeral é moi importante, o sabemos todos. O plan xeral está en licitación, adjudicación e próxima redacción. O que é o plan de acción, a maior parte das accións que hai aquí non repercuten no plan xeral. A maior parte. Pode que haxa algunha que sexa necesaria, pero a maior parte das accións, mobilidade, accesibilidade, eficiencia, non repercute no plan xeral. O plan xeral é un documento necesario neste Concello e que se vai a traballar, pero non é unha parte fundamental e excluyente do que é a aprobación deste plan de acción. Eu creo que non cree na capacidade nin o compromiso. Pois haberá que velo ao largo dos anos. É verdade que este plan de acción vai requerir financiación de outras administracións. Se non as hai, pois tamén nós estaremos máis limitados a poder executalo. Sí que é verdade que este plan de actuación é a base para poder solicitalas. É a pescadilla que se morde a cola. 6 días para ler o documento? Pois ao mellor son os 6 días que leva vostede aquí traballando. Pero isto, despois de 2 anos, isto é a concreción e o resumen de todas as propostas. Xa non é que lle falte o respeto ao grupo de goberno, nen aos seus compañeiros da oposición, é que lle está faltando o respeto a todos os sectores e a todas as entidades de Arteixo que participaron nesta elaboración deste documento. Está faltándolle o respeto a todo o tecido asociativo de Arteixo, porque isto é a recopilación das actuacións deles. É a recopilación das actuacións da sociedade de Arteixo. Eu non sei para que perdo tempo. É verdad. Bueno. Ah, espera. Peatonalizacións, proteger as zonas naturales, movilización ciclista, área metropolitana. Pois isto é o que estamos desenvolvendo. Pois no 2027, creo, espero e desexo que nos deixen o marxen para o 2027, pois que decida a xente, tranquilamente. Pero polo menos eu creo, sí que quero terminar cunha parte positiva deste documento, efectivamente, agradecendo a todos os compañeiros, en este caso, que participaron na elaboración deste documento de maneira moi intensa, a Víctor Ramos, a Pilar, a Luzma, a moitos funcionarios deste Concello, agradecer tamén aos compañeiros da oposición que participaron na elaboración deste documento, Noé, Raúl, Ana. Sí que hubo, pois, unha interacción importante e todos participamos, para máis de maneira constructiva e propositiva, e agradecer tamén, pois, a maior parte das entidades sociais, culturais, deportivas, incluso empresariais, a moitas e moitas empresas, a moita xente que participou na elaboración deste documento e que hoxe se plasma. Que bueno, que só vostedes só tivo 6 días para leelos. Pois mire, todos os documentos se van plasmando na páxina web e se van incorporando pouco a pouco. É unha pena que non puidera participar ou non puidera, en ese sentido, pois, ter unha maior comunicación cos seus compañeiros, porque os seus compañeiros sí que participaron. Procedemos entón á votación do punto. Votos a favor? Abstencións? Punto quinto da orde do día: solicitude de autorización de compatibilidade para o desempeño do segundo posto no sector público de asesoramento en Administración Electrónica e Asistencia á Secretaría Xeral da Entidade Pública Mercantil Sumarte. Intervencións, Noé? Bueno, neste punto o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños vai votar en contra desta proposta de solicitude de compatibilidade, xa que entendemos que o que procede é contratar unha persoa a xornada completa para a entidade pública empresarial Sumarte e non autorizar esta compatibilidade e reducir a xornada laboral de dona Eva María Montes Fernández como funcionaria desta administración local. Hai moitas persoas no paro que están a buscar traballo e non procede levar a cabo a autorización deste tipo de compatibilidade. Doutra banda, quero deixar claro o gran labor que desenvolve a diario dona Eva María Montes Fernández como funcionaria desta administración local. E por todo isto, tamén entendemos que non se pode reducir a xornada dunha magnífica traballadora desta casa. Moitas gracias. Sí, bo día a todos e a todas. Bueno, en primeiro lugar, e como é a primeira vez que falo hoxe, darlle a benvida a Martín pola nova etapa de concelleiro que se presenta por diante. Volvendo a este punto, compartimos, a verdade é que compartimos moito do que dixo Noé e é parte do noso argumentario, non? Vaya por diante tamén que creemos firmemente no traballo da funcionaria, da que hoxe se trae a pleno esta autorización de compatibilidade, da súa capacidade e da súa voluntariedade. Unha persoa, ademais, que demostrou a súa valía desempeñando con rigor as funcións que lle foron encomendadas ata agora e que necesitou mes tras mes máis horas, e así o vemos reflectido nas resolucións de alcaldía, mes tras mes, cunha sobrecarga de traballo no posto que desenvolve ata agora. A autorización de compatibilidade implicaría un 30% da xornada ordinaria. Son 2 horas e media aproximadamente todos os días e coa bueno, carga de traballo que iso supón e implicaría. Ademais, pensamos unha merma nas funcións que desempeña, non? Máis que esta autorización de compatibilidade, señores de goberno, hai que organizarse mellor. Por que non abren esta oferta a todo o persoal que traballa no Concello? Ou aínda mellor, e nos sumamos, xa o tiñamos pensado, pero nos sumamos á proposta que fixo Noé, por que non convoca a Sumarte unha praza e crea un posto de traballo máis, facilitando que unha persoa desempregada saia e deixe de selo? Todo isto, evidentemente, bueno, pois nos leva e conleva a pensar que o noso voto vai ser tamén en contra, nada máis. Non se quere decir vostede quen intervén no noso grupo tamén, pois igual xa é o que lle falta polo día de hoxe. Mire, dicirlle yo, en estos 8 meses siempre me he referido a la portavoz Ana. Tiene que perdonar, ¿eh? Bueno, pero ese bueno, ese xesto podía evitalo porque vostede é o alcalde de Arteixo, non estamos nun bar, estamos na casa do Concello. Por lo tanto, un poquinho de respeto, é a casa de Concello, un poquinho de respeto, isto non son levamos 8 meses mantendo respeto e non tendo ningún problema. Vostede non o mantén. Claro, non respetemos ningún. Isto non son trincheiras, nin é un bar. Isto é a casa do Concello. De verdade, se quere convertir isto na sesión de control do goberno do Estado, podemos facer. A ver se chega o momento que pode facelo reflexionar. Vostede está como nun bar. Pode facer unha reflexión. Está como nun bar, isto non é un bar. Eu creo que, mire, despois de 13 anos de goberno, despois de 13 anos de goberno, despois de 13 anos de goberno, non lle permito que se refira como se estamos aquí nun bar. Despois de 13 anos de goberno, non se lle, non lle, de verdade, non lle permito que se refira aquí como estamos nun bar. Ao mellor, volvo a decir, o bar estaban vostedes no Parlamento de Galicia. Bueno, así, faltando o respeto tamén aos parlamentarios. É vostede, Moi ben. é vostede Mire, o que falta o respeto a esta corporación. Simplemente, señor alcalde, mire, vostede debería de dirixir o debate e non comportarse deste xeito, porque volvo a repetir, nós vamos a votar a favor Martín, da me compatibilidade. Llevas diciéndolo desde que estabas aquí anteriormente de concejal. Es verdad que tuvimos este paréntesis de que no estabas Señor aquí. alcalde, pero bueno, señor alcalde, oye, me ¿qué vai a quieres que te deixar diga? intervir Sí, ou hombre, tal, logo sí. contesto o que queira, se logo vai facer unha intervención de 25 minutos como quere, vostede Siempre dejamos intervenir a todos los compañeros. Pois entonces deixeme intervir. Con respecto ao punto en cuestión, nós vamos a votar a favor da compatibilidade da funcionaria e polo tanto, pois, comunicar eso e tamén pois, facer hincapié no que dicían os voceiros, os restos voceiros da oposición, que probablemente pois é unha persoa que xa ten bastante carga de traballo e, polo tanto, se podría analizar a situación para que na empresa Sumarte pudiera-se contratar unha persoa que se pudiera dedicar a estas cuestións. E volvo a repetir, eu non veño aquí a trincheira, eu veño aquí a debatir, a expoñer políticamente o que creo, creo que o fixen anteriormente, cando eu me refería ás dedicacións exclusivas non o facía en un aspecto negativo, decía que nós na oposición non temos a capacidade para poder analizar os temas, necesitamos máis tempo, non por elo estou criticando aqueles que na política teñen dedicación exclusiva para facer o seu traballo, que me parece moi ben. E vostede parece que en vez de debatir sobre o plan estratégico, debatiu sobre a miña persoa. E por eso pediríalle que baixase ese nivel, que eu falo de política e que, polo tanto, falemos de política dos temas en concreto que se trasladan nos puntos e non en temas persoais que, volvo a repetir, nada temos en contra de ninguén e o único que vimos a facer aquí é a falar de política, non facer trincheiras e simplemente pois expoñer cada un o punto de vista sobre os puntos. Nós, volvo a repetir, votaremos a favor desta compatibilidade sumándonos á petición de que é probable que se necesitase unha persoa en Sumarte que fixese ese traballo e, polo tanto, que o estudie o grupo de goberno local. Nada máis. Bueno, nosotros creemos que es importante que haya, en este caso, un trabajador o una persona dentro de lo que es la estructura municipal que se integre también dentro de lo que es la estructura de Sumarte. Ese es el objetivo principal. Y por supuesto que Sumarte tiene la capacidad de crear, ampliar, ajustar las demandas que tenga en relación a los puestos de trabajo que necesiten. Podemos incrementar la plantilla de Sumarte en distintos puestos que creemos que son necesarios. Pero sí que entendemos que siempre tiene que haber una vinculación, en este caso, con un funcionario del Concello, porque hay bastantes trámites administrativos que en este caso solo los va a poder hacer, pues, un funcionario del Concello. Y entonces nosotros aquí no retraemos nada de la jornada laboral que está dedicando en este caso la compañera Eva al Concello, lo único que se le hace es, se le incrementa. lo que es en un 30% la jornada posterior del horario laboral que tiene para aquí. Y agradeciendo el esfuerzo que en este caso va a hacer la compañera, que lo vuelvo a decir, para nosotros es muy importante tener esta figura que macle lo que es la actuación de Sumarte con el Concello, porque hay muchas plataformas del Estado, hay muchas, vamos a decir así, nuevas modalidades de comunicación entre lo que es Concello, Sumarte y pues, en solicitud de autorizaciones, subvenciones, que sí que solo puede hacerlos en este caso la figura de una funcionaria municipal. ¿Me permites explicar? Además hay que tener en cuenta que Sumarte tiene algunos órganos que tienen una doble naturaleza, que es la mercantil y la administrativa, como es la Junta General, que al mismo tiempo es el pleno de la corporación. Y de acuerdo con el Reglamento de Servicio de las Corporaciones Locales y los propios estatutos de Sumarte, la Junta General se rige por la normativa de las entidades locales, de convocatoria de los plenos. Eso, unido a que compartimos TEDEC, compartimos el portal de licitación del sector público, el portal de transparencia o el sistema interno de información, hace que sea, si no imposible, muy difícil que podamos proveer estas necesidades de personal acudiendo al mercado de trabajo ordinario. No hay gente con una cualificación específica en unos programas tan específicos y que además requieren de unos permisos de acceso propios de funcionarios. Por eso es por lo que es, en este caso, imprescindible que sea una persona que tenga esa experiencia concreta en esos desempeños concretos. El funcionamiento normal de la administración de Sumarte ya se está proveyendo con personal administrativo que se contrata con arreglo al Estatuto de los Trabajadores y a la legislación de empleado público. Vale. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? El PSOE a favor, ¿eh? Sí. Punto sexto da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista pedindo o compromiso da Corporación para a construcción dunha zona deportiva no Seiro, alternativa á parcela dos actuais campos de fútbol. Ben, bo día primeiro a todos e a todas. Quero tamén darlle a benvida ao noso compañeiro Martín Seco a esta corporación. Vai ser un aporte importante para o noso grupo que este de novo aquí, e creo que tamén a súa experiencia política ao longo destos anos e nos últimos 4 anos como deputado no Parlamento de Galicia poden ser un gran aporte para o Concello e os veciños e veciñas de Arteixo, non? Despois desto vou a ler a moción que presentamos para un compromiso da Corporación para construir unha zona deportiva en Oseiro alternativa á parcela dos actuais campos de fútbol. O Concello de Arteixo ten en propiedade unhas parcelas no polígono de Sabón que foron durante anos utilizadas como campos de fútbol pola Sociedade Deportiva de Oseiro, e incluso nestes derradeiros tempos era utilizada polo clube de rugby Zalaeta, que desenvolvía alí a súa actividade deportiva. Nestas parcelas e baixo a alcaldía de José Pose Miñones fixéronse obras cunha tribuna, un campo de adestramento, un local por o clube de Oseiro e un almacén de material que foron inauguradas no ano 2003. A veciñanza de Oseiro tiña neste lugar un espacio deportivo á súa disposición, pese ás propostas que fixemos dende o PSdeG-PSOE para poñer ditas instalacións en valor e proxectar unha zona deportiva, o actual goberno local deixou que estas instalacións fosen caendo no abandono. Coa cesión do polígono de Sabón da Deputación da Coruña ao Concello de Arteixo, o grupo de goberno actual comezou a falar dunha posible venta ou permuta de ditas parcelas, e máis recentemente ligou esta permuta a unha empresa privada que necesita concentrar a súa actividade nunha parcela do polígono de Sabón. Esta empresa aporta un número importante de empregos para a veciñanza do noso concello. Dende o noso grupo entendemos que o mantemento da actividade desta empresa no noso municipio é positiva, pero esta permuta só se debería facerse con un compromiso claro por parte de toda a corporación arteixá e do seu goberno local para compensar a veciñanza de Oseiro co desenvolvemento dun plan especial para dotar a esta parroquia dunha zona deportiva cun campo de fútbol e outros espacios deportivos, tal e como saía publicado nos medios de comunicación no ano 2022. Diante desta situación, propoño ao Pleno da Corporación o seguinte acordo. Por todo o exposto, a Corporación Local do Concello de Arteixo insta ao Goberno local a comprometerse públicamente antes de levar a cabo a permuta das actuais parcelas dos campos de fútbol de Oseiro cunha empresa privada, a que, na maior brevidade posible, o Concello farase con solo na parroquia do Oseiro para desenvolver un plan especial de infraestructuras deportivas e construir nese solo unha zona deportiva cun campo de fútbol e outros espacios deportivos. Quería recordar que no ano 1975 o club, con unha nova directiva que foi elexida nese ano, acudiu a falar co presidente que estaba naquel momento na Diputación da Coruña para solicitarlle estas parcelas. E foronlle concedidas, o clube comezou a utilizalas e a única compromiso que mantiveron coa Diputación é que, vamos, máis ben a Diputación, o presidente da Diputación que existía naquel momento, con este club, o compromiso que tuvo con eles foi que, no caso de que unha empresa necesitase estas parcelas, se lles daría outras próximas á parroquia de Oseiro, para que seguiran utilizando os veciños e veciñas de Oseiro e outros veciños de Arteixo como zona deportiva. Isto foi un compromiso verbal ou escrito, non o conozco en profundidade, pero sexa como sexa, é un compromiso que debería manterse. Na actualidade, sabemos todos que o polígono de Sabón agora é propiedade do Concello de Arteixo e, polo tanto, recae no goberno local, que ten unha maioría absoluta, o velar por esta promesa, non? Porque hoxe sexa do Concello de Arteixo, non debería caer en saco roto unha promesa tan importante nunha parroquia tan importante como é Oseiro e con tantos anos de historia de uso destas parcelas, non? Polo tanto, esperamos que hoxe aquí o alcalde de Arteixo poida dar poida comprometerse cos veciños e veciñas de Oseiro para nun futuro próximo, o máis próximo posible, se leven a cabo actuacións para que eles manteñan un sitio, un lugar, para poder seguir desarrollando esta actividade que é importante para todos. Evidentemente, nós comprendemos que o emprego que pode traer, que xa temos, pero que pode incluso aumentar no noso concello dunha gran empresa, tamén é importante. Tamén lle pedimos que cando grandes empresas se instalen no polígono de Sabón, o Concello de Arteixo vele tamén porque as súas licencias estén en regla, as súas instalacións estén en regla, e que estas empresas non incumplan, sexa a empresa que sexa. É dicir, é importante porque eso é moi importante para ter un traballo digno e que os traballadores tamén dispoñan de instalacións correctas, non? Por tanto, esperamos hoxe ese compromiso, señor alcalde. Bueno, o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños vai votar en contra desta moción e polo que vou expoñer a continuación. A operación urbanística que pretende levar a cabo o Goberno Municipal para favorecer os intereses dunha empresa privada e ir en contra do interese xeral da veciñanza de Arteixo, mesmo querendo incumprir un convenio asinado no seu momento ca Diputación Provincial da Coruña, non vai contar de ningunha maneira co respaldo do Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños. Xa estamos acostumados a esta práctica habitual deste goberno, pero agora resulta que o Partido Socialista, segundo se expón nesta moción, tamén está disposto a participar nestas operacións urbanísticas. Alternativa non vai aceptar ningunha permuta de solo con ningunha empresa privada para ir en contra do municipio e da veciñanza de Arteixo. Si algunha empresa privada precisa aumentar as súas instalacións ou cambiar de ubicación polos motivos que sexa, debe comprar solo que estea en venda, como por exemplo parcelas no polígono de Sabón ou no novo polígono de Morás. O que non pode pretender ningunha empresa privada é que sexa unha administración pública a que resolva problemas ou situacións que son de carácter totalmente privado. Tampouco deberían actuar baixo ningunha circunstancia utilizando a chantaxe e utilizando os postos de traballo das traballadoras e dos traballadores. Igualmente, xa toda a veciñanza de Arteixo sabe perfectamente en que consiste a operación que se pretende levar a cabo. Polo que nos levamos informándonos, esta operación urbanística non sería legal. Queremos tamén que o Partido Socialista deixe claro si está disposta a formar parte desta operación. Nós non estamos de acordo e o noso voto será en contra. Moitas gracias. Sí, bueno, aquí a palabra clave é planificación, ¿no? Como foi no documento anterior, Aura, na que se planificaba o futuro, e con respecto a esta tamén. Nós aquí imos a votar favorablemente por respecto á opinión da veciñanza do Oseiro e en concreto a Asociación de Veciños de San Tirso de Oseiro, aínda que a redacción deste acordo estaba bastante, un pouco, iba a decir, pero bastante confusa. Insisto, primeiro e fundamental é insistir na amplificación e o primeiro fundamental é a redacción dun plan de fomento da actividade deportiva xeral do Concello de Arteixo, no que se potencie e axude aos clubes deportivos dos distintos, de todos os deportes que se practican e aqueles que non se practican, pero que temos que fomentar, procurando a creación, como decía, en aqueles saídos nos que se bote en falta un clube deportivo de determinada especialidade, non? Bueno, ese plan no que se fomente o deporte en xeral, se redacte un calendario de probas populares na que todo o mundo poda participar, non só de elite, en función das necesidades que ese escenario cree, planificar as instalacións deportivas que sexan precisas, que estas non se fan ao chou, maiormente por criterios electoralistas, non? Ahora sí, ahora non, depende de si me convén ou non me convén, sino planificadamente aquilo que se necesite para que non ocurra o que ocurre de que a logo hai instalacións deportivas que están infrautilizadas, que non hai xente que se utilice. Primeiro hai que, se non hai xente, hai que crear esa necesidade de fomentar o deporte popular en gran manera e entonces, fruto desa planificación, pois, facer instalacións que sexan precisas. Bueno, insisto que votaremos a favor, mas estaría ben que no acordo se citara a creación do devandito plan, non? Hai especialidades como o atletismo, que precisamente este proxecto que bueno, xa non sabemos si de onde ven, si foi a Asociación Vecinal a que antes fixen referencia ou foi o Concello, porque ese proxecto consta dunha pista de atletismo que sí que é absolutamente necesaria no Concello de Arteixo, como tamén en ese campo que ahora se quere utilizar, que ese campo que é de fútbol, pero que maioritariamente está utilizando por un club de rugby, un deporte bastante querido para min, ¿no? E que si facemos o que está previsto facer, quedaríamos sin ese campo para practicar o rugby, ¿no? Entonces, bueno, insisto que imos a votar favorablemente, pero insisto tamén na necesidade dese plan de fomento deportivo no que se redacte todas as necesidades, que se creen esas necesidades e que logo a partir de aí se diseñen as infraestructuras que son precisas. Non ir ora sí, ora non, ora me depende, ora non depende, non? Gracias. Bueno, pues yo creo que son unas palabras acertadas por parte de Raúl, que además es en un tono constructivo, ¿no? Este es un Un tema de amplio debate, que además yo creo que debería haber, pues, una profunda reflexión por ambas partes, ¿no? Nosotros sí que, oye, pues en relación, queríamos dar unos pequeños datos, una pequeña información, ¿no? El campo de fútbol do Oseiro fue inaugurado el 16 de agosto del 2003. Por cierto, un partido amistoso inaugural entre el Atlético Arteixo y el Racing Villalbés, ¿no? Usted, Ana, te referías a un acuerdo de la Diputación verbal del 72, ¿no? Me decías. Antes de la Constitución, en la época franquista. Bueno, yo lo dejo ahí, nada más. La referida instalación fue utilizada desde entonces por el Club Oseiro para entrenamientos y competición de carácter federado, ¿no? Este es un dato muy importante, y lo vuelvo a decir, aquí puede haber opiniones, a veces, bueno, que creo que todo el mundo debería reflexionar, ¿no? En la temporada 2006-2007, la temporada 2006-2007 fue la última en que el Oseiro utilizó el campo de fútbol de Oseiro. Fue la última. A petición propia por el cese de la actividad deportiva de la entidad. 2006-7, el Oseiro tuvo que dejar de competir. Sí, vamos a decir así, se deshizo el club. No hubo apoyo tampoco de la gente de Oseiro para el club, ¿eh? No hubo apoyo. Y fue por petición propia, ¿eh? Dicha entidad, es verdad que solo mantuvo de manera residual la actividad competitiva la categoría veteranos, ¿no? Y que disputaban sus partidos en el campo de hierba artificial de Arteixo, ¿no? Desde octubre del 22, ¿no? La categoría veteranos disputa sus partidos en la Liga del Campo de Oseiro, desde octubre del 22, ¿no? Jugando un total de 16 partidos a la temporada, 16 partidos a la temporada, 16 semanas, y no realizan entrenamientos y solo utilizan la instalación para jugar el partido de casa. 16 partidos al año. Es el Pastoriza, que desde la temporada 2007-2008 se trasladó a la actividad deportiva de Oseiro, el Club Pastoriza, y desde el mes de febrero del 21, momento en el que fue inaugurado el campo municipal de Pastoriza, con una inversión de más de 3,5 millones de euros hecho por este concello. Otro campo de fútbol más que hicimos, ¿no? Y el Pastoriza, a día de hoy, tiene sobre unas 426 personas participando en el campo de fútbol y con un horario altamente intenso. Yo creo que tenían una necesidad, el Pastoriza, el club, tenían una demanda, se les cubrió, se les hizo lo que es el campo de fútbol. El Club Deportivo Zalaeta, debido a la disponibilidad del campo de fútbol, porque el Pastoriza se había marchado a las nuevas instalaciones, la solicita el club de rugby y se traslada a esa instalación en noviembre del 21, ¿no? Tiene categorías inferiores y equipo senior con un total de 67 deportistas. No disputan partidos, ¿eh? No disputan partidos, ¿no? Es lo que hacen, son entrenamientos y muchas veces anteriormente el rugby defendía su participación en el campo de fútbol municipal de Freán y en el campo municipal de césped artificial, categorías inferiores, ¿no? Bueno, hay que reconocer, de las 62 licencias federadas del Club Deportivo Zalaeta, 32 corresponden a empadronados en Arteixo, los chavales, que no compiten, que solo entrenan. En el momento que se ejecute la permuta de las actuales parcelas del campo de fútbol, bueno, el Rugby Deportivo Zalaeta dispondrá de horario en distintas instalaciones municipales. Ojo, que nos queda también la instalación de Larín. Yo lo dejo ahí para que dentro de esta planificación pues reflexionemos todos un poco, ¿no? Bueno, es necesario señalar también que las horas de uso de césped natural de Oseiro están condicionadas por el estado de mantenimiento, supeditado a la climatología y debido a la estructura del subsuelo del césped, ya que no disponemos de campa de drenaje, provocando con frecuencia cancelaciones de entrenamientos por esas circunstancias. Se enchoupa, se embarra y, bueno, oye, yo creo que dentro de esa planificación creo que somos el ayuntamiento del entorno que más campos de fútbol tenemos. Es que yo creo que no hay ningún ayuntamiento que tenga tantos campos de fútbol como tiene Arteixo. Entonces, oye, dentro de esta situación, si ahora el objetivo nuestro es hacer otro campo de fútbol, no sabemos para qué club, no, ¿para quién hacemos el campo de fútbol nuevo? ¿Para qué club? Con todos los respetos, el Oseiro no tiene categorías de base, tiene solo categorías de veterano. Hacemos un campo de fútbol para 20 jugadores de categorías de veteranos que no entrenan y que solo juegan el partido en casa. Gastamos otros 3 millones de euros. Yo, no sé, dentro de lo que es la reflexión, estamos pendientes también de reformar el campo de césped artificial de Meicén, del segundo, que es otra instalación más. Es que yo creo que Arteixo, por lo menos es nuestra opinión, y efectivamente la comparto contigo, Raúl, esto se tiene que convertir en, pues, sobre todo, en una planificación conjunta de las instalaciones y, sobre todo, como una optimización. No tiene sentido hacer campos de fútbol aislados, independientes, autónomos, en los que no juegue nadie. Es que, y probablemente la parroquia de Oseiro necesite unas nuevas instalaciones deportivas. Sí, ¿que es un campo de fútbol? Pues yo no lo creo. Yo no es mi opinión, ¿eh? Yo creo que no sería correcto y adecuado hacer un nuevo campo de fútbol en Oseiro para que no juegue nadie. Bueno, si queremos que jueguen los equipos de Coruña, lo haríamos perfectos. Sería la mejor gestión por parte de este concello. Hacemos un campo de fútbol, no tenemos equipos y que vengan los de Coruña a jugar aquí. Chapó. Cuando, dentro de esa planificación, lo vuelvo a decir, la principal necesidad, y en eso sí que nos vamos a volcar, que tiene este Concello de Arteixo a día de hoy en instalaciones deportivas es un nuevo pabellón. Ahora, claro, a mí que me digan, ¿cómo gestionamos eso? Hacemos pabellones, hacemos un estadio de atletismo, alucinante, un estadio de atletismo, alucinante. No tenemos club de atletismo aquí, pistas de atletismo. No tenemos club de atletismo aquí. Hagamos un Lobo, sí. Y le digo, ¿en Coruña sabe cuántas pistas de atletismo hay? En la comarca, en el entorno, en la provincia. Tres. Tres. ¿No será normal, y dentro de la planificación, que sí que se ha hablado y se ha pensado, hacer una instalación de atletismo dentro del conjunto del área metropolitana para todos los clubes y la gente que lo demande? Pues eso lo planteó el señor Riobó, es verdad, para que lo pague la Diputación, él lo quiere hacer en Culleredo, pero bueno, oye, a nosotros nos parece bien. Pero ¿no será mejor planificar esa instalación que pueda ser de manera conjunta y ser optimizada y usada por todos? Vamos a plantear ahora nosotros hacer un nuevo estadio de atletismo, una nueva piscina, unas nuevas pistas de pádel, unas nuevas pistas del tenis. Tenemos las pistas de tenis del complejo deportivo de la piscina de aquí que no las usa nadie. No las usa nadie, las piscinas del complejo de aquí, de Arteixo, de la concesionaria Biguán. No las usa nadie. Vamos a hacer ahora unas nuevas pistas. Yo creo que es muy importante que analicemos y reflexionemos hacia dónde queremos ir. Porque no solo es la construcción de un campo de fútbol, que un campo de fútbol está rondando a lo mejor los 3 millones de euros, pero su mantenimiento está rondando sobre todo unos 150.000, 200.000 euros al año. Teniendo instalaciones en Meicende, en Pastoriza, en Arteixo, la posibilidad de las propias instalaciones de Larín, en el entorno rural. Oye, que nadie se acuerda del entorno rural. No, el rural no necesita instalaciones. Tienen club, pero no necesita. Suevos, que también pueden necesitar instalaciones. Y entiendo el sentido de la moción. Yo no creo que nos aceptes, pero la moción no, el acuerdo no tiene sentido, no se comprende, ¿no? Nosotros sí que, oye, pues sí que estaríamos de acuerdo, que creo que sería lo lógico, es, primero, hacer un estudio de las necesidades deportivas y de instalaciones deportivas en la parroquia de Oseiro y en todo Arteixo. Y con eso sí que te lo aprobamos, Ana. Porque creo que tiene que ser así. De nada vale. A ver, nosotros no vamos a aprobar esta moción donde diga que la necesidad de la nueva zona deportiva es un campo de fútbol, porque no es verdad. No es verdad. De desenvolver un plan especial. ¿Cómo vamos a desenvolver un plan especial cuando ahora estamos ya tramitando lo que es el plan general? Yo es lo que pone aquí es Pero nosotros no vamos a construir un campo de fútbol, Ana. Claro, no digo que no se pueda hacer, lo que te digo es que nosotros sí que nos podemos comprometer a estudiar las necesidades de instalaciones deportivas en la parroquia de Oseiro y en todo Arteixo. Es que tiene que ser en el ámbito de Arteixo también. Y el debate también puede ser bastante interesante, porque los campos de fútbol, Suevos necesita un campo de fútbol, Suevos. Rañobre no tiene ahora, pero es decir, podíamos hacer una instalación conjunta para todo ese entorno. Cuando se habla de la parroquia de Oseiro, ¿por qué la parroquia de Oseiro no merece la pena estudiar dentro del ámbito de toda la parroquia la posibilidad de una nueva instalación deportiva o una nueva zona deportiva a desarrollar en un futuro? Pero no sabemos a día de hoy en dónde. Porque puede ser en Oseiro, puede ser en Solimar, puede ser en Villarrodrís, o Villarrodrís no tiene demandas de instalación deportiva. Claro, por eso lo digo, es que no, hay otro, tenéis otro turno de intervención, ¿eh? Sí, no, pero lo digo porque esto sí que es importante. No, bueno, porque hay una parte que sí que es importante explicarla a todo el mundo de cómo están las instalaciones y luego también hay, oye, pues nosotros sí que queremos, va a ser difícil porque no creo que lo aceptéis, pero con la planificación de realmente, pues, llegar a un acuerdo que beneficie a todo el mundo. Y lo que está claro es que aquí, antes de comprometernos a hacer nuevas instalaciones, nuevos campos de fútbol, tenemos que hacer un estudio previo de cuáles son las necesidades deportivas en la parroquia de Oseiro y yo creo que se tienen que extrapolar también a todo Arteixo. Porque si no, va a ser un totum revolutum, porque cada uno va a venir por aquí y va a pedir una cosa. Y después no va a haber ni capacidad para construirlas, ni capacidad para planificarlas, ni capacidad para gestionarlas después. Esto es, nosotros podemos quedar bien aquí, delante de todo el mundo, y después no hacer nada. No, nosotros, de verdad, y creo que todos tenemos que estar de acuerdo que el paso más importante, y en eso sí que nos comprometemos y estaríamos dispuestos a votarlo a favor, es de iniciar el estudio para el estudio de necesidades de instalaciones deportivas en la parroquia de Oseiro y en el ámbito de Arteixo, para todo el concello. Yo creo que sería importante. ¿Por qué me extiendo un poco la intervención? De verdad, Raúl, yo te lo dije, y Suso, te lo dije y lo dije mucho tiempo. Sois, en este caso, la oposición que hacéis siempre una posición constructiva y de una coherencia brutal. Porque acertasteis perfectamente en la necesidad que es sobre el contenido de esta moción, que es la planificación de instalaciones deportivas. Y hablando que tenemos en el ámbito deportivo, en otras clubs que no están implicados en el tema del fútbol, 2.027 personas. 2.027 personas que están implicados en otros clubs que no juegan en campos de fútbol. Yo creo que, y lo vuelvo a decir, la necesidad a día de hoy más importante para Arteixo es un nuevo pabellón. Instalaciones deportivas en la zona de Oseiro. Está la instalación deportiva del pabellón de Galán, está también el campo de fútbol que está allí, de fútbol 7, y oye, que se pueden planificar, porque muchas veces enfocamos un campo de fútbol y un pabellón solo al ámbito de clubs cerrados. Es decir, solo puede ir un club, pero ¿y el vecino que quiere ir libremente a practicar una actividad deportiva, dónde va? Y están las pistas multideportes del Seixedo, es decir, que podemos. Por eso yo digo que lo importante es planificar estos tipos de instalaciones. Y luego, me tienes que perdonar, Noé, pero ya es la segunda vez que lo hacéis y no lo vamos a consentir, ¿eh? La segunda vez que lo hacéis, ¿eh? Ya habéis denunciado al Concello por el tema de la venta de la parcela 24, la parcela de los bomberos. El juzgado ha dado de morros en todas las actuaciones que están pidiendo. Es una de las actuaciones más injustas que ha sufrido este Concello, más injustas y sobre todo de una destrucción total sobre un ámbito que queríamos hacer, que es un nuevo parque de bomberos, que está, de verdad, para caer el que está ahora. El que está ahora está para caer, es desastre, es. Construir unas instalaciones también de una parcela de obras por parte del Concello que reúna mejores condiciones, donde todo lo pagaba el Concello, donde la parcela 24 ha quedado completamente acreditada que es de titularidad municipal, que la Diputación no tiene nada, que aún encima la Diputación lleva meses y meses dilatando la firma del nuevo convenio, meses y meses, no nos atienden, no, la secretaria del consorcio no traslada la propuesta, nos dice: "Ya está, ya está, ya está", con lo cual, que me diga usted, nosotros sí que estamos acostumbrados a esta mala fe y mala actuación perversa por parte de Alternativa con esta situación. La permuta, yo creo que también esto es para un debate, ¿eh? Y creo que también es importante y es una línea argumental que todos debemos analizarla y ver las consecuencias que tiene, ¿eh? Nosotros, por supuesto, que poder mantener allí los campos de fútbol era una opción. No es que sea una cuestión y una iniciativa nuestra. Lo que pasa que sí que hay una petición, en este caso, de una empresa privada, Gevaso, lo vamos a decir así, abiertamente, Gevaso, donde hay un riesgo importante de deslocalización aquí en Arteixo. Y es una empresa que tiene 700 trabajadores. 700 trabajadores. Y es una empresa que está repartida en 24 naves por todo el polígono. Y es una empresa que tiene los terrenos de al lado del campo de fútbol, los terrenos de al lado, las naves son de ellos. Y lo que quieren es la posibilidad de poder ampliar sus instalaciones, unificar sus instalaciones, ampliar y contratar nuevos puestos de trabajo y, sobre todo, no poner en riesgo que coja un día, el día menos pensado, y se vayan 700 personas, ¿eh? Nosotros no teníamos, no es tampoco una decisión a día de hoy tomada por nosotros de querer, oye, podía seguir el campo de fútbol, podía seguir, pero sí que tenemos esta situación que deberíamos analizar todos dentro del ámbito laboral. 700 trabajadores, y no es ningún tipo de, vamos a decir así, es que a Gevaso no le compensa estar en la esquina de España cuando su producción la tiene centralizada por Europa. Y tenemos el riesgo de 700 personas que se vayan de aquí de Arteixo. Es un riesgo evidente. Yo, mire, a veces me gustaría saber el posicionamiento de los distintos partidos, incluso de Alternativa, cuando, oye, Estrella Galicia, ¿alguien conoce a Estrella Galicia? Estrella Galicia, ¿verdad? Pues Estrella Galicia se hizo con el campo de fútbol de la Grela. Se hizo con el campo de fútbol de la Grela. ¿Y qué iban a hacer? El Concello iba a hacer otro campo de fútbol cerca del Marineda. No hizo nada. Y es así, está el convenio ahí firmado, ¿eh? Eso es mediante un convenio. Se quitaba el campo de fútbol de la Grela, que lo necesitaba la Estrella para crecer. Claro, la Estrella, como todos nos mola, no parece mala, no son malos. Ahí sí que se puede eliminar campos, siendo Coruña con un déficit brutal de campos de fútbol. Eliminan uno que necesitaban, se quedan con el compromiso de hacer otro que no hacen. Estrella, y lo vuelvo a decir, aquí, y lo digo aquí públicamente, y está la parcela del campo de fútbol de Rañobre, es hace unos años se dio la posibilidad de que Ferrol Atlántica ampliara las instalaciones en Arteixo. Ferrol Atlántica que ampliara. Y toda esta corporación de acuerdo que ampliara, incluso de acuerdo que se quedaran con la parcela del campo de fútbol de Rañobre. Es que si Ferrol Atlántica hace esa propuesta de permuta, de compra, o lo que la entidad legal, los mecanismos legales sean, es que la vamos a aceptar. O lo que dice Alternativa, no, que busquen en Sabón, no hay suelo en Sabón, o que se vayan para otro sitio. Vale, pues si alguien está interesado en desmantelar Ferroatlántica, que lo diga aquí públicamente. Que lo diga aquí públicamente. Oye, mira, si Ferroatlántica presenta un proyecto de futuro, que hay veces que lo presenta y lo traslada aquí, dentro de unas parcelas que, por cierto, nosotros tramitamos la modificación puntual del cambio de las normas del suelo del polígono y no recibimos ninguna alegación por parte de ustedes. Ninguna. Y hubo distintas, ni en la aprobación inicial, ni en la aprobación final, nunca dijeron nada. Y en la modificación de las normas, ese suelo pasaba a ser suelo industrial. Es más, tenemos la petición reiterada e histórica por parte de la Asociación de Empresarios del Polígono de Sabón de la necesidad de que esas parcelas que están en un polígono sean industriales, no sean deportivas. Y no lo hacen por capricho, sino que lo hacen totalmente razonada. ¿Por qué? Porque dentro de lo que es el polígono de Sabón, el Concello tiene sus zonas educativas, deportivas, Y sociales y culturales en el propio polígono. Es que hay un exceso de suelo de equipamiento infrautilizado dentro del ámbito del polígono Sabón. Yo pido esa reflexión. Ahora, que la permuta no es legal, bueno, denúncienos otra vez. Ya harán el ridículo otra vez en el juzgado. Denúncienos. Que pueden poner en riesgo a lo mejor la propuesta de permuta y que a lo mejor Gevaso tome la decisión de coger, arrancar y marcharse, será su responsabilidad. Será su responsabilidad. Y lo digo totalmente en serio y convencido. Que estamos incumpliendo un convenio con la Diputación, eso no se lo cree ni usted, ni está bien informada, ni está bien asesorada en este caso. Cuando se hizo el convenio del polígono de Sabón, se matizó precisamente esas parcelas. Y lo que dice el convenio, claramente, porque además los representantes de la Diputación estaban totalmente de acuerdo en recalificar esas parcelas para suelo industrial, que fuera suelo industrial, y lo único que pone el convenio es que en el momento que se proceda a la venta de esas parcelas, los beneficios generados se reinvertirán en la mejora del polígono de Sabón. Es lo que pone. Aquí no se van a vender, se van a permutar, y se van a permutar por parcelas donde el Concello, tres parcelas, va a darles un carácter público. Público. Y van a ser servicios, espacios y usos públicos. Yo ahí ya lo vuelvo a decir, es que llega un momento... Nadie dijo nada. A mí me parece muy extraña la actitud de Alternativa. Sí que denunció la parcela 24, sí que puede denunciar esta parcela, pero cuando el Ministerio de Fomento pegó el pelotazo vendiendo la parcela que tenía aquí en el Concello, que puso el valor más alto de la historia del polígono de Sabón y la compró Inditex, ahí Alternativa no dijo nada. Fomento del Estado, una parcela del Estado, podía cedernos a nosotros, Nah, ahí no decimos nada. Inditex paga una burrada, ahí no decimos nada, ahí no hay pelotazo, ahí no se lucra Fomento, ahí no... Claro, cuando nosotros queremos y ejercer lo que es la parcela 24, que es nuestro derecho, con unas instalaciones que se están cayendo a cachos, mejorar las instalaciones a los bomberos, mejorar las instalaciones a lo que son nuestros trabajadores, con una licitación, una subasta pública que gana la parcela Inditex y ustedes la llevan al juzgado. Lleven esta, hombre, también si quieren. Yo, de verdad, ya llega un momento que desisto, que, oye, pues si al final, por culpa de la actuación de los grupos de la oposición, no se puede permutar a Gevaso, pues oye, pues si Gevaso se tiene que marchar, pues que se marche. Que se marche. Si Ferroatlántica nos solicita la parcela, con el mismo criterio le vamos a decir, mira, no, queremos una parcela industrial, que es un campo de fútbol, y queremos que siempre sea un campo de fútbol, aunque esté allí arruinado y no lo vaya a hacer. Pero hagan un campo de fútbol también en Rañoble. Si hacemos 7, 8, 9, 10, 11 campos de fútbol y volcamos toda nuestra actividad deportiva a lo que es la gestión de un campo de fútbol, pues yo creo que estamos cometiendo un error. Por eso lo que pedimos es... Sí, tenéis otro turno de intervención, ¿eh? No, más limitado. No, pero sobre todo porque es muy importante en este tema que, oye, hay distintas opiniones. Todo el mundo, no hay una opinión única que vamos a decir, que valga y convenzca a todas las partes. No, claro que hay que hacer en este caso, pues a lo mejor algún tipo de planificación estratégica para mejorar las instalaciones. Pero yo, Ana, lo que te digo, no sé si aceptas lo de, sobre todo porque ahí sí que nos comprometemos y creo que es el camino correcto y además sí que podríamos participar todos los grupos de la corporación en el estudio, la ubicación y el diseño de las futuras instalaciones deportivas, que no tienen que ser, de verdad, es dentro de la parroquia de Oseiro, tiene una amplitud muy, muy importante y a lo mejor no tiene que ser un espacio único, a lo mejor hay que diversificar y a lo mejor programar dos actuaciones en distintas zonas para dar respuesta, en este caso, a las necesidades deportivas. Yo es la propuesta que os hago. Sí. Bueno, vamos a ver. A mí me parece estupendo e moi boa idea a creación dese plan especial de fomento deportivo, do estudio da instalacións deportivas no noso concello. Creo que xa ven tarde, porque isto xa se debería de estar facendo fai anos. Non agora así de repente se me ocurre isto, vou facer un plan especial. Ahora que ven esta moción aquí, acórdaselle isto, non sei. Es que lo propones tú, Ana. Bueno, pero claro. Vamos a ver, Es que lo propones tú. Nosotros sabemos perfectamente. Sí, pero sabemos perfectamente nuestra planificación. Lo que pasa es que tú lo propones, pero nosotros no vamos a hacer un plan. No, si le vamos a dejar tiempo para hablar. No, vamos a ver. O propoñemos porque vemos que non existe. Non existiu en todos estos anos. Pero estamos en redacción dun plan general, Ana. Pero escoita, se o plan general ven agora tamén este ano, de repente, que nos cansamos de pedilo e pedilo, e recórdate que o prometiches o primeiro ano que te presentaches ás eleccións. Déixame falar, por favor, que é o meu turno de palabra, e ti falache canto che digo a gana. Entonces, vamos a ver, vamos a ser sensatos. Este grupo está totalmente de acordo que o empleo en Arteixo é importante e que si unha empresa, porque ten a carón unha parcela onde está situada xa, necesita unha ampliación, eu espero que a faga, que sexa certo que conta, espero que vostede faga por escrito, ben plasmado, ese convenio como fixo con Estrella Galicia, por decir, donde o empleo sea para veciños e veciñas de Arteixo, donde o empleo sea digno. Perdona, Ana. Ahí es muy distinto porque el convenio de Estrella estaba vinculado al Doing Business, que es el tema del desarrollo de suelo industrial en Morás. Aquí no hay Doing Business, aquí es una permuta con la construcción. Bien. Nosotros no podemos imponer, porque sería ilegal, ciertas condiciones a lo que es un tipo de empresa. Estrella tenía la obligación legal porque tiene unas bonificaciones fiscales del IBI, del IAI y del ICIO, que creo que van a suponer cerca de 6-7 millones de euros para el Concello, con lo cual tiene la obligación que cometerlo. Ben, o que quero deixar claro a todos os veciños e veciñas de Arteixo é que este grupo municipal non se opón a que unha empresa crezca e se ten que crecer nunha parcela que hoxe en día é dende fai moitísimos anos, dende un acordo que me dá igual a época que fose, tuvo un acordo cos veciños e veciñas da parroquia do Seiro, para un uso deportivo, sexa fútbol ou sexa outro deporte, para un uso deportivo, creemos que debe dárselle á parroquia de Oseiro un lugar para seguir disfrutando dunha parcela para uso deportivo. Non vou retirar nada dese acordo porque creo que dentro de uso deportivo hai un sentimento da xente da parroquia de Oseiro tamén de ter un campo de fútbol. Igual que houbo noutras parroquias, noutro momento, e vostede non necesitou un plan especial deportivo que xo fíxollelo. O sea, non entendo agora que ven isto porque sexa a parroquia do Seiro. E voulle dicir unha cousa, señor alcalde, e con todo o respeto do mundo. A parroquia do Seiro conta hoxe en día con 4 asociacións veciñais e con unha deportiva. E vostede non tuvo ningún minuto do seu tempo nestes últimos meses a reunirse con eles, explicarlle a situación, explicarlle a situación. Non o tuvo porque iso é o que nos leva manifestado a nós, que de un ano para aquí, usted habíase comprometido fai máis dun ano en falar coa xente, polo menos, da parroquia, das asociacións, do club que existe en Oseiro, da Sociedade Deportiva Oseiro. E nos últimos meses, e xa llo dixen outro día na Xunta de Portavoces, vostede pasou de todo e non se acercou a eles. Non se acercou a eles. E é a súa obligación falar cos veciños e veciñas, a súa e a da Concelleira de Deportes. É a súa obligación falar cos veciños e veciñas e explicarlles a situación. E vostede, igual que nós, e que todos os grupos de oposición, creo, é conocedor dun proxecto que tiña unha das asociacións veciñais de Oseiro e que pode ser o mellor, ou o mellor hai que desarrollalo de outra maneira, pero que tuvo polo menos o traballo de facelo e de presentarlo a todos os partidos políticos que estamos nesta corporación. E vostede mismo reconocía que non é un mal proxecto, que reconoce aquí que a parroquia de Oseiro debe de ter unha instalación deportiva. Debe de ter unha instalación deportiva. A mí o que me choca moitísimo é que vostede dice non vou a crear máis campos de fútbol, non vou a crear máis campos de fútbol. Miren, sin embargo, se contradice cando dice que en Arteixo non hai suficientes co campo de fútbol de erva artificial para que os nenos e nenas de Arteixo entrenen e xoguen nese campo de fútbol. O sea, non hai demanda ou hai demanda? Porque, vamos a ver, Vostede ten que respetar os veciños e veciñas. Vostede o que non pode facer é unha promesa electoral en peche de campaña dicindo que vai crear outro campo de fútbol en Arteixo de erva artificial e que vai manter o campo de fútbol de erva natural. E dicirlle aos veciños de Oseiro que sí, que vai darlles outra instalación deportiva preto da súa parroquia. E logo hoxe, a día de hoxe, que pasou desde maio aquí? Que todo cambiou. Vostede en campaña prometía unha cousa e a día de hoxe xa dice cosas totalmente diferentes. Eso non é coherente e é unha falta de respeto cara aos seus votantes e cara aos seus veciños. É unha falta de respeto. Vostede prometía e agora despromete. Agora dice que hai que facer un plan. Por que non o dixo antes, en maio? Por que non lle dixo a verdade aos veciños? Por que lles mentiu? Eu pregúntome eso, como veciña de Arteixo. Porque eu escoiteino a vostede decir eso. Por que lles mentiu? E o único que pedimos con esta moción é que, se a empresa necesita ampliación, pois que a faga, pero que vostede comprométase hoxe aquí a darlle á parroquia do Seiro unha instalación deportiva na cal se inclúa tamén un campo de fútbol. E, pois non sei si ese estudio se ten que facer, non sei si necesita unha pista de atletismo, que, por certo, o club que había marchou de Arteixo porque non a tiña, non a tiña, tuvo que marchar de aquí. Si necesita unha piscina ou non, eso teño que estudiar e valoralo. Pero o que non pode dicirlle agora os veciños e veciñas de Oseiro, da parroquia de Oseiro, quedanse vostedes sin nada. Acaso non é unha das parroquias máis grandes de Arteixo? Porque eu escoitei no a vostede aquí que falaba así dun campo de fútbol en Rañobre, que si dun campo de fútbol en Suevos, que si dun campo de fútbol, non sei, en Lañas, ao mellor tamén montan un. Non sei, si vostede quere facer un por parroquia. Eu creo que a parroquia do Seiro é bastante grande, bastante numerosa en habitantes, e creo que ten dereito a ter unha boa instalación deportiva. Porque xa existía unha instalación deportiva que non foi a mellor do mundo e que vostedes a abandonaron, a deixaron abandonada. Home, fíjese que foi tan importante que o señor alcalde Pose Miñones foi o que lles construiu, foi o que fixo as obras da tribuna, bueno, etcétera, o campo de erva, etcétera. Pero a vostedes non lles interesou máis. Que pasa? Que xa sabían que esa empresa iba a necesitar esos terrenos? No, Ana, sino Xa o que conocían? jugaba el Pastoriza y en 15 años no jugó ningún vecino de Oseiro, jugaba el Pastoriza y al Pastoriza se le hizo un campo Home, de se o fútbol campo en está Pastoriza. feito unha atrapallada, Empezó a pegarnos un tiro. Si o campo está feito unha atrapallada, pois é xusto que non nadie vai querer xogar ali. No hai equipo de fútbol de Oseiro, non hai equipo de fútbol. ¿Quién va a jugar aquí? 18 anos xogaron os de Pastoriza. A necesidade de reclamación de Pastoriza se fixo un campo de fútbol. Pero si é vostede mismo quen dice moitas veces aquí que hai que descentralizar e que os veciños teñen que. Usted acaba de falar do campo do Larín. Eh? E falamos o outro día en Xunta de Portavoces que había que descentralizar, que ao mellor había que buscar solucións para donde están as instalacións e donde hai parroquias importantes poidan incluso acudir de outros sitios. Pastoriza acudía ao Seiro. Vale, perfecto. Pero que o Seiro como parroquia non é merecedora de ter unha instalación deportiva como é debido. Sí, seguramente un pabellón, non un campo de fútbol, Ana. Es que lo que no necesita Oseiro es un campo de fútbol, porque tenemos suficientes campos de fútbol para los distintos clubes que hay aquí. Lo que necesita la instalación deportiva que necesita Oseiro, lo vuelvo a decir, no es un campo de fútbol. No hay equipo de fútbol en Oseiro. Bueno, usted comprométese, vai se comprometer hoxe aquí en facer un estudio para buscar uns terrenos na parroquia do Seiro para dotalos dunha instalación deportiva e falar e acordar cos veciños as necesidades que teñen. No, nosotros, a ver, Ah, no, espera, claro, espera. vostedes cos veciños non falan. Nosotros nos comprometemos a hacer un estudio de necesidades deportivas de lo que es la parroquia de Oseiro y de todo Arteixo. Un estudio de necesidades deportivas. Eso es lo que sí que nos comprometemos. Pero de lo que es la parcela de Oseiro y de todo Arteixo. Y ese compromiso y ese estudio y lo que salga de ese estudio nos comprometemos a llevarlo a cabo. Y ese estudio se trasladará primero aquí, que yo creo que es el cauce normal, a debatirlo dentro de los grupos de la corporación y después trasladarlo a la opinión de las distintas asociaciones. En eso sí que nos comprometemos, Ana. ¿Sabemos que Oseiro necesita instalaciones deportivas? Sí. ¿Sabemos que hay más zonas, más parroquias que necesitan instalaciones deportivas? Sí. ¿Sabemos que Oseiro no necesita otro campo de fútbol? Sí. ¿Sabemos que Oseiro necesita otra instalación deportiva distinta? Sí. Yo, de verdad, sí que nos comprometemos a realizar un estudio sobre las necesidades de instalaciones deportivas en la parroquia de Oseiro y en el ámbito de Arteixo, trasladarlo aquí y debatirlo. Y es, si lo queréis, nos encargamos la próxima semana y nos ponemos con esa actuación para desarrollarlo, que es un debate muy difícil y muy complejo. Pero yo, si queréis, en este caso, que sea lo que es un aporte en positivo. Depende de vosotros. Porque te refieres ao cambio do acordo? Claro. No, eu non vou a cambiar o acordo. É unha petición veciñal que se me fixo e non vou a cambiar o acordo. Bueno, pues nada. Noé, sí, te toca a ti, Noé. Bueno, decir que nós estamos a favor da construción dunha zona deportiva en Oseiro, se é o que os veciños queren e necesitan. Está claro que nós o que queremos é que se construya pois, nun terreno que haxa un Oseiro ou donde haxa disponibilidade de solo. O que nós non vamos a estar de acordo é ca chantaxe, como dixen anteriormente, de ningunha empresa privada. Ti dis que non vas a permitir por segunda vez, por terceira ou non sei que, eu non vou a permitir que ti digas cousas pois que eu non fago. Nós non destruímos nada, senón que nós velamos pola legalidade, simplemente. Nós estamos a favor de que se melloren as instalacións, tanto dos bombeiros, como dos campos de fútbol, como do que faga falta e mellore a vida e calidade dos veciños de Arteixo, pero sempre cumplindo a legalidade. Pois xa se verá. Xa se verá se se cumple a legalidade. E outra cousa che vou a dicir. Perdona, esto... Pido perdón por lo que voy a decir, ¿eh? Pido perdón por lo que voy a decir. Pero, no, pido perdón, perdón. Y reconozco que voy a pedir perdón por lo que voy a decir. Esto es como lo de Pedro Sánchez. Como nos han denunciado, claro, yo voy a pedir también 5 días de reflexión. Nos ha denunciado Alternativa dos Veciños ou a Diputación da Coruña. Alternativa ou a Diputación da Coruña, Carlos. Alternativa. Alternativa foi a que denunciou. Entonces, por que estás tan enfadado coa Diputación? Enfádate con Alternativa. Porque ti sempre dis que che denunciou a Diputación. Sí, la Diputación. Hoxe é Alternativa. Falta tanto el respeto al Ayuntamiento de Arteixo cuando por instigado por Alternativa y por Gelo, que fue así, es en 2 días hace una demanda judicial contra el Concello de Arteixo por la parcela 24, donde pone que tenemos y cometemos groseras ilegalidades. Y cuando llega al juzgado y dice que la Diputación, que es una aberración lo que están pidiendo porque la parcela es del Concello. A nosa labor como oposición é bailar xa agua a ti para que estes contento, entonces eu veño aquí a reírme dos de... Non sei. A reírme dos veciños de Arteixo, simplemente. Y hay muchas aportaciones que haces tú, que nosotros estamos de acuerdo, pero creo que aquí es una equivocación. Vale, pues, es una equivocación porque al final pones en riesgo la continuidad de una empresa que tiene 700 puestos de trabajo aquí en Arteixo, por una permuta que está perfectamente admitida y legal en lo que es la tramitación y que Mira, Carlos, eu respeto sempre os teus turnos de palabra. Pídoche, por favor, que respete os meus. Non vas a meter na miña conciencia que si pasa algo o día X, eses postos de traballo queden na miña conciencia, porque eu a miña conciencia teño moi tranquila e non van a depender eses postos de traballo nin da miña persoa nin da Alternativa dos Veciños. Nada máis, gracias. Sí, bueno, primeiro exixir que se cumplan os puntos os turnos de palabra e que non se ande interrumpindo constantemente, máxime cando na función do seu turno de palabra se estendeu notablemente. Entonces, insisto en que hai que respetar cando alguén fala, que acabe, e ao final se fala, e respetando tamén os tempos, porque non podemos estar aquí media hora escoitando é que aquelo xa non funciona, porque pasou de cero, non sei o tempo que se pasou, pero foi abundante, non? Con respecto ao que nos ocupa, é unha pena, nós imos votar a favor, é unha pena que de aquí non salga a redacción dese plan de planificación e de fomento deportivo. Eu insto aquí que na próxima xunta, que nos sale de aquí, deste punto, a que na próxima xunta de voceiros se fale deste tema e se leva adiante cara ao futuro a creación dese plan de fomento, no que se estudie todas as... Non solamente un estudio das necesidades, senón un plan. Ese plan, lóxicamente, nos seus primeiros puntos, se falará dun estudio das necesidades, se estudiará e se quedará plasmado, pero que non acabe aí, que en función dele se leve a cabo unha política de fomento de todos os deportes, non só de fútbol, porque estamos falando de fútbol, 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 e hai outros deportes, hai outra xente que xoga outros deportes, que lle gusta outros deportes, non? E que non os poden practicar precisamente porque non existen instalacións. Entonces, polo menos, xa que esta moción non vai a salir adelante, que sí que salga o compromiso que na próxima xunta de voceiros se vai a falar dese plan que tan necesario é. Non vou a decir, non me interrumpas, déxame acabar. Ese plan necesario, no seu turno de palabra pode contestar a que si ese compromiso se adquire e na próxima punto de voceiros, xunta de voceiros, pois se fala de levar a cabo ese plan e sabemos como ali como artellalo, non? Logo falar de que ese modelo, porque cando falamos antes de rugby, do equipo de rugby de Zalaeta, que ten o nome dun barrio coruñés, pero ahora se chama Zalaeta-Arteixo, non? Entonces pode ser un modelo moi interesante, captar clubes de outros concellos nos que non teñan. Perdona, esa me deixarás acabar ou vais a volver a intervir? Porque isto xa pasa de castaño oscuro, eh? Bueno, captar outros clubes que están en outros concellos que ao final acabas de admitir que de todas as súas fichas a mitade son de xente de Arteixo. Por qué? Porque como ahora entrenan en Arteixo, a xente de Arteixo, entonces é unha maneira de fomentar a práctica do rugby en Arteixo, cando en principio pode ser que non houbera, ou non houbera fichas ou houbera poucas fichas. Que o rugby, desgraciadamente, non é un deporte con moitas fichas, pero de eso se trata, de fomentalo. Como tamén o atletismo, tamén pode ser, tamén se pode estudiar a posibilidade. Ahora non se chama pista coberta, se chama short track, no? Pista corta. Hai unha en Ourense que acaba de ser inaugurada con grande éxito, porque en Galicia solo existe esa pista. Había unha que estaba en Riazor, pero, bueno, polas condicionantes de aquela pista que de onde se usa non se pode utilizar, ou se utiliza solo de cando en vez, non? Estuve en outro día no Campeonato de Galicia de menores de 12 anos, non? Que se realizou ali. Pois sería unha oportunidade para que en Arteixo se fomentara o atletismo e acudira xente de toda Galicia e do resto do Estado a practicar esa modalidade, non? Eso se trata de fomentar o deporte, non? Entonces, falemos de outros deportes, a parte do fútbol, e creemos ese plan estratégico, bueno, ese plan estratégico, no, perdón, estaba acordándome do de antes, no? Ese plan de fomento do deporte no que se estudie as necesidades e que se vaya máis alá estudiando, bueno, o fomento de todo tipo de actividade deportiva e logo, en función dele, de que se crean esas necesidades, se planifique a instalación de deporte, de instalacións deportivas e que non se faga o show electoralmente, ora toca, ora non toca, o que sexa, con sentidiño, non? O nosa intervención ten que ser en sentido positivo e aproveitemos esta moción para que se leve a cabo a redacción dese plan. Gracias. Una cosa que se me quedou aquí en el tintero. Vamos a ver, me refiro a que ti fuche ti quen falache de os campos de fútbol de Agrela, que se lle pasaron a unha empresa que se chama Estrella Galicia, que todos conocemos, e que había un convenio entre eles e o Concello de A Coruña. E decías que o Concello da Coruña non cumpriu con ese convenio creando un novo campo de fútbol para A Coruña. Bueno, eso non é verdade. Acaban de estrenalo en Eirís, financiado por Estrella Galicia. Eu pregúntome aquí, Mira, a empresa ca cal vas a permutar as parcelas de Oseiro Yo me comprometo, se compromete como Estrella Galicia, a poñer en vez de algún hacerlo en tipo de Oseiro, fondo para crear unha vamos- instalación deportiva na parroquia do Oseiro, xa que gracias a esa permuta que vai conceder o Arteixo, o Concello de Arteixo. Vaise beneficiar de ter unhas mellores instalacións, pero a esta empresa tamén hai que dicirlle que é a cambio de que os veciños de Oseiro perdan unha instalación deportiva que tiñan para o uso deles. Entonces, vai adquirir algún tipo de compromiso esa empresa? Es decir, tenemos que decir a Gevaso Porque eu vexo que para que coja las parcelas, que haga otro campo de fútbol. Entonces, y a Inditex, cuando coge la parcela de Fomento, ¿qué le pedimos? Ah, a Inditex no le pedimos nada. Qué cinismo. Mira, Inditex non ocupou ningunha parcela deportiva que está en uso para os veciños. Que no es parcela deportiva, que es parcela industrial. Está catalogada en las normas como industrial. Pero estaba cedida como unha parcela deportiva. Es una parcela industrial. Estaba cedida como unha parcela deportiva. No digas ti o que digas. Es una parcela E hai un documento que o recolle. Quiere decir eso que cualquier empresa que se implante en nuestro concello le tenemos que exigir, amenazar, extorsionar de que nos tienen que hacer otra cosa. No, no, mire, non é unha extorsión, é un acordo. Ustedes voten lo Non que se vai pola vida extorsionando a nada. Voten lo que quieran. Se vai pola vida facendo acordos. Mira, vostede puxo o exemplo aquí dos campos de fútbol da Grela e eu estoulle dicindo que os campos de fútbol da Grela se lles cederon a unha empresa para a súa ampliación porque era importante e se chegou a un acordo. Mentira. Es una mentira. El convenio que se firmó y fue así redactado, lo que se ponía era el campo de la Grela y que querían que estuviera también en la Grela. Y se estaba estudiando los terrenos en la zona de Marineda, que iba a haber allí una permuta de unos terrenos para hacer un campo de fútbol. E a mellor a día de hoxe como había intereses por aí, al final Ai, son intereses. Lo que tuvo que hacer Coruña non é un plan de viabilidade de ver onde son máis importantes telos. No, cando é a Coruña son intereses. No. En fin. No, es la hipocresía que tenéis vosotros, porque si es Inditex, vale, y si es Estrella, no. Lo que es alucinante es que se cambia A Estrella un campo cumple nuevo, ca súa palabra. No comprometió su palabra, quien no cumplió fue el ayuntamiento. O ayuntamiento tamén. Es que, Dios mío, es como si yo ahora le digo A ver, o tema é claro. Oseiro, non o Marineda nin a Coruña. Bueno, pero foi el que non trouxo a colación, como trae sempre. Pero es como si ahora nosotros, en vez de hacer un campo de fútbol en una parroquia de Oseiro, comprometemos a hacer, pues, yo puedo comprometer, decirle a la empresa que me arregle, me incende dos. Sí, yo si quiere me parece bien. Oiga, le podemos decir a Gevaso que nos ayude para arreglar Meicende 2. ¿Qué es lo que hizo Estrella Galicia? Que al final, en vez de hacer un campo de nuevo, que necesitaba, porque en Coruña no hay campos de fútbol, uno nuevo, lo que se dedicaron fue a arreglar y parchear el de Irís, que ya existía. Es que esa es la realidad. No se ganaron instalaciones deportivas nuevas en Coruña. Está en su turno de intervención, Puri. Puedes intervenir tú si quieres. Bueno, buenos días a todos. Como me decides, como veciña do Oseiro, sí, a miña voz é o que é. Pero como me decides que como veciña non aporto como concejala, tampouco, pois vou dar un pouco a miña opinión. Como veciña do Oseiro, levamos 18 anos que non hai unha actividade en Oseiro, no campo. Nin os veciños, nin nadie nos acordamos de que había un campo en Oseiro. Desde o 2006, a Sociedade Deportiva, eles mismos por escrito, xa o dixo o alcalde, pediron o cese da actividade por falta de xente e de nenos. Para que o campo non quedara desierto, o Pastoriza cediuse as instalacións hasta que se fixeron as novas instalacións en Pastoriza, porque os veciños poden o dicir, os veciños do Oseiro, baixar po campo de fútbol do Oseiro, eso é inviable. Sin aceras, un peligro constante pa meternos alí. Entonces, o Pastoriza marchou pa Pastoriza, ca nova instalación que lle fixemos. O ayuntamiento, para non ter un mantenimiento nese campo, un gasto que hai alí que é tremendo, que non hai actividade, deixouse ir o Rubi. A razón de deixarse ir o Rubi, o club pediron os veteranos xogar alí, que non xogaban, que xogaban aquí no campo de Arteixo. E a instalación do Oseiro non foi usada desde o 2006 pola xente do Oseiro. Agora, como se supo que había a permuta esta, ca famosa fábrica de Gevaso ou empresa, parece que nos revolucionamos. Temos un campo alí que nin se usa. Nin se usa. Entonces, eu como concejala de deportes, como veciña, fastídiame que ese campo leva toda a vida aí. Pero tuvo os seus anos de uso, como saben os veciños. Que non mantía os veciños do Oseiro. Non se metiu o ayuntamiento por medio. Ese papel do que fala usted, Ana, pois sí, posiblemente eu tamén o teño oído de que algo existiu, sabes? E posiblemente na fecha que diste no 72, pois tamén. Porque foi cando levaron os terrenos, porque meu pai foi un dos implicados. En Oseiro sempre se escoitou eso. Problema, onde está ese papel que eu tamén o reclamei varias veces? Porque se existiu un papel, quen entregou ao ayuntamiento eses campos para que se fixera a grada e os vestuarios e todo? Eses campos non tiñan nada. Era todo madeira que puñían os veciños. Unha vez que se entregou, deixouse de usar no 2006, que pretendedes? Ter un campo con un gasto sin uso? Porque temos un campo ahora mismo co Rubi ali, para darlle un pouco de uso, porque senón quedarían arruinados totalmente. E outra cosa que tamén, por unha parte, oféndeme que o digas polo alcalde, porque eu tamén me sinto implicada. Co alcalde en eleccións que promete e que di, sí, porque nós, desde deporte, somos moi conocedores das necesidades que temos cas instalacións deportivas. E con todos os clubs, Ana, nós non nos dedicamos, mira, nós non nos dedicamos a ir solamente en eleccións, ir a falar cos clubs. Porque é o que vos dedicades, cando é tema de eleccións, vades club por club, porque son consciente de todo eso. E parece que se vos olvida toda a necesidade que temos neste concello. Non é fútbol solo, e traballamos pos veciños e nenos de Arteixo. E non podemos ter un campo natural en Arteixo donde un equipo xogue un partido cada 15 días. Cando temos 400 e 500 nenos aquí en Arteixo que necesitan o campo aí. E non vamos ter un artículo de lujo aí e os nenos sin campo de fútbol. Entonces, desde deporte somos moi conocedores e como veciña do Oseiro son moi conocedora. E nunca se di que non se vai a facer unha instalación. A parroquia do Oseiro colle Rañobre e Villarrodrís. Que a instalación pode ir en Villarrodrís ou pode ir polos montes que hai por Rañobre, que pertenece á parroquia do Oseiro. É a parroquia toda do Oseiro. Entonces, a parroquia do Oseiro non é onde está o campo Oseiro. Podemos facer unha instalación, pero pode coincidir en Villarrodrís, pode coincidir no Froxel, pode coincidir en Rañobre. A ver, é unha parroquia moi grande. E desde deportes e desde o ayuntamiento temos que ver que necesidade temos, donde se vai construir. Porque non ten que ser en Oseiro onde temos o campo de fútbol. Na parroquia do Oseiro pode ser, pero a parroquia do Oseiro pode ser en Villarrodrís ou pode ser en Rañobre. Entonces, desde deportes, somos conocedores de todo a necesidade que temos, de toda a falta de instalacións. Non é só o fútbol. Gracias. Claro, por eso reiteramos, es que el acuerdo dices, instar ao goberno local a comprometerse públicamente antes de levar a cabo a permuta das actuais parcelas dos campos de fútbol do Oseiro cunha empresa privada a que na maior brevidade posible o Concello fárase con solo na parroquia do Oseiro para desenvolver un plan especial. No vamos a hacer un plan especial tramitando un plan general. No lo vamos a hacer. Lo que sí que nos comprometemos es hacer este estudio de necesidades de instalaciones deportivas en Oseiro y en el ámbito de Arteixo, pero en un ámbito grande. Y como dice Puri, a lo mejor de ese estudio después sale que la ubicación puede ser Froxel, Villarrodrís, Solimar o puede ser Rañobre. Pero eso es lo que sí que nos podemos comprometer. No vamos a poder apoyar esta moción porque no vamos a hacer un plan especial en tramitación al plan general. Es lo que es, y creo que es la línea que trazaba en ese sentido Raúl, de decir: "Oye, vamos a planificar y hay que estudiar las necesidades". ¿De qué vale? Lo más importante es ese estudio de planificación que un poco vea qué tipo de instalación y qué ubicación tiene que tener. Yo, si no queréis modificarla, pues oye, pues ya sabíamos que tampoco lo ibais a hacer, que en eso no teníamos ningún tipo de duda. Lo vuelvo a decir. Porque a veces, cuando tú me dices es cuatro asociaciones, ¿no? Cuatro asociaciones. A mí no se puso en contacto conmigo ninguna. Pero digo yo que... Pero vamos a ver. Yo trabajo para... Nuestro trabajo y nuestra actuación es para 35.000 habitantes. 13 parroquias y muchísimas asociaciones de vecinos, y en el momento que a nosotros nos requieren, nosotros vamos allí. Yo no sé si, Pepe, ¿me pedisteis una reunión por este tema? Yo creo que a mí nadie me pidió reunión. Atiendo a las asociaciones de Villarrodrís, Rañobre, compaginamos Puri, cada concejal que tiene un... Oiga, ¿qué problema hay? Si quieren tener algún tipo de cuestión, pídanos una reunión que nosotros los atendemos aquí en el Concello sin ningún problema. Pero como vamos todas a las ver, asociaciones. La permuta te la piden a ti, o la negocias tú con la empresa. La permuta Y la tú piden al sabes que hay unos Ayuntamiento de campos Arteixo, allí. pero Y no creo juega que nadie tu obligación, Martín, una vez es que el los debate, ¿no, tienes, Martín? tu obligación Pero es vamos a llamar ver. a los vecinos de Oseiro para decirles: vamos, tenemos esto en proyecto, una permuta, esto es necesario, mantener los puestos, etcétera, etcétera. Dar la explicación que nos has Pero, dado Ana, nosotros aquí. pero, Se la Ana, tenías que haber dado a ellos y no lo hiciste. Por eso viene esta moción aquí. Pero, Y te Ana, lo dije el otro día en Junta de Portavoces. Mira, en cuanto a lo que dice Puri, hombre, si tienes previsto las necesidades deportivas que hai en Arteixo, supongo que las conocerías antes de mayo, antes de las elecciones municipales. ¿O han cambiado desde las elecciones municipales ahora? ¿Han cambiado tanto? Creo que son las mismas, Puri, ¿eh? Y en cierre de campaña, ustedes en la plaza del balneario prometieron campo de hierba en Arteixo y un campo nuevo en Arteixo y prometieron en la parroquia do Oseiro mantener una instalación deportiva. ¿Pero qué me están diciendo? Y eso de que no nos comunicamos, ¿usted qué sabe cuánto nos comunicamos este grupo y este partido con los vecinos de Arteixo? ¿Qué sabe usted? ¿O viene usted con nosotros a las reuniones? ¿Qué sabe usted? Y si no hay acceso al campo de fútbol por falta de aceras, es su responsabilidad haberlas hecho en todos estos años. Era responsabilidad de la Diputación, que el polígono está transferido en el 2015. Oh, Y que no ¿usted hicieron- desde cuándo lleva aquí? y no hicieron ¿Desde cuándo nada. lleva aquí Y usted? no hicieron nada desde entonces. ¿Desde cuándo Pero, lleva Dios usted mío, aquí? si tenemos que hacer nosotros todas las aceras y todas las sendas de la Diputación es para pegarnos un tiro. Dígame usted, El polígono lleva transferido desde el año 65 hasta el 9 2015 años lo con que hay. 6 millones de euros. Si a usted no le parecieron suficientes, se lo dije ya el otro día, si a usted no le parecieron suficientes los 6 millones de euros que la Diputación le dio cuando transferió el polígono de Sabón, firmado ese convenio por usted y por su compañero Diego Calvo, ¿eh?, del Partido Popular, presidente de la Diputación, en aquel momento, le hubiera dicho usted a Diego Calvo: dame 12 y no 6, porque 6 son insuficientes. Pero que estamos de broma aquí. Hombre, no, ya está bien. Bueno, falo no tono que me apetece. Vale. Xa está ben. Yo continúo. Mira. No, pero vamos a enlazar alguna cosa. Fenomenal. Lo que teníamos que hacer es no recibir el polígono de Sabón y que siguiera en la misma situación degradada, que no tenía ni un solo metro de aceras, ni un solo metro de aceras, que no tenía agua potable, que no tenía iluminación y que la Diputación no invertía. Es que es más, a la Diputación le daba asco el polígono porque decía siempre que como los impuestos los ganaba... Joder, vamos a entrar en debate. Sí. No, porque, no, y es así. Y los técnicos de la Diputación, el interventor, el secretario, a todos les daba asco el polígono de la Diputación de Sabón porque decían que los ingresos los tenía el Concello. Y por eso no invertían en él. Y hasta el 2015 ese polígono no tuvo ni una sola metro de acera en todo el polígono. Y que nosotros desde el 2015 hasta el 2024 llevamos desarrollando actuaciones en ese polígono en colaboración con la Xunta, Concello y Diputación y gastado más de 14 millones de euros. Y eso sí que es una planificación y es una gestión. Y todo el mundo puede ver lo que era el polígono antes y lo que es el polígono ahora. Si me dice: oiga, es que la Diputación ni hizo la travesía do Oseiro, ni la condicionó en la vida. La travesía do Oseiro, la principal carretera de entrada a la propia parroquia, nunca hizo ni una mínima actuación. Travesía do Oseiro, también era competencia nuestra, tenemos que ser nosotros los que hagamos también la travesía do Oseiro, todos. Llega un momento que, oiga, me puede decir, lo que decimos aquí, oiga, es que vecinos de Oseiro que jugaran en el campo de fútbol no hay. Nosotros nos reunimos con el Zalaeta y le explicamos la situación del Zalaeta y con el veteranos de Oseiro. Es con los dos clubes que están allí. Yo sí me tengo que reunir vecino por vecino, para hacer cualquier actuación, es que nos vamos a pegar un tiro. Porque es dentro de lo que es la estructura y la planificación nuestra, pues oye, yo creo que, claro, pero oye, De verdad, el que quiera, la asociación que quiera pedir una reunión con nosotros, que la pida, que nosotros la atendemos aquí y le daremos las explicaciones. A ver, mira, Ana, es... Todos los locales tienen su regulación y su tiempo. Bueno, vale. Mira, lo que vosotros queráis. En ese sentido, lo que vosotros queráis es lo que vosotros decidáis. Nosotros, nuestra planificación está clara y sabemos lo que tenemos que hacer. Lo vuelvo a decir. Las necesidades del Concello de Arteixo no es la construcción de un nuevo campo de fútbol en Oseiro. Es que no lo es. Es que no lo es. Cuando nosotros hablamos, mira, yo si quiere cojo su programa electoral de los últimos 4 años, donde se presentó de candidato Martín, el 15, el 19, y si quiere le digo todas las cuestiones y proyectos que ustedes planteaban y traemos también los nuestros. Y le puedo decir que yo la primera vez que me presenté, lo digo así abiertamente y lo puede decir, lo puede ver la gente, es anunciamos la construcción de la piscina de Meicende, la primera vez, el 2011. Sí, 2011, sí, plan general, 2011. Y creo que la piscina de Meicende se inauguró en el 2023, 12 años. Creo que el campo de fútbol también lo presentamos y lo pedimos en la primera vez que nos presentamos, en el 2011, y se inauguró en el 2019, creo que es. Y sabemos cuál es nuestra planificación. Y si hay una cosa que nos respaldan los vecinos de Oseiro, porque les recuerdo que quitamos cerca del 56% del voto de los vecinos de la parroquia de Oseiro, nos votaron los vecinos de Oseiro. Y creo que las actuaciones que se han hecho en la parroquia de Oseiro, en Solimar, en Villarrodrís, en el centro de Arteixo, que tienen una plaza y un centro social que antes no existía, hechos por nosotros. Creo que eso es lo que nos da a nosotros el respaldo. Que ahora, pues oiga, porque se va a permutar una parcela de un campo de fútbol que no tenía uso, pues se monta un revuelo. Nosotros lo aceptamos y en ese sentido, pues oye, pues haremos todas las actuaciones de comunicación que nos deseen. Que la planificación de Arteixo pasa por estudiar nuevas instalaciones deportivas, sí, pero no tiene por qué ceñirse a la construcción de un campo de fútbol. Es que no se va a hacer. Es que lo vuelvo a decir. Y después vamos a tener una pregunta sobre el campo de fútbol del Arteixo. Es que el coste del mantenimiento del campo de fútbol del Arteixo está en 325.000 euros al año. Coste de mantenimiento de 325.000. Y cuando nosotros, por supuesto, que hablamos de una situación y vamos a decir, y una actuación necesaria, y una actuación, pero también tenemos que ser conscientes de la realidad que tenemos y el espacio que tenemos. Y a lo mejor, en vez de hacer un tercer campo de fútbol, lo que sería importante es hacer un pabellón. A lo mejor sería un pabellón. Oye, y a lo mejor 321.000 euros a un club privado. El Arteixo, 321.000 euros anuales a un club. Para que jueguen 500 niños en un campo de fútbol y que jueguen 22 profesionales, es cada 15 días en el campo de césped natural. Yo, ¿qué? Sí, hombre, pero como después hay una pregunta, estamos en el debate y, oiga, lo vuelvo a reiterar, la parcela es una parcela industrial. El proyecto de la asociación, mire, es que donde hablamos de la ubicación fuimos nosotros. El proyecto de la asociación de las instalaciones deportivas, quien abrió de la ubicación fuimos nosotros. Ahora, si tenemos que hacer un nuevo campo de pistas de atletismo, un nuevo estadio de atletismo, nueva piscina, nuevas pádel, nuevo pabellón, estamos hablando de cerca de 20 millones de euros. Pues no sé si hay alguien, lo pueden prometer ustedes también en la campaña electoral, que también lo hacen, ¿eh? Pueden prometer 20 millones de euros para una nueva zona deportiva en la zona de Solimar. Sí, es que nadie lo va a creer. Nadie lo va a creer en ese sentido. Y es, Raúl, mire, con todos los respetos, y lo digo, y el Zalaeta ya es un club que está aquí en Arteixo. ¿El Zalaeta de dónde viene? ¿El Zalaeta de dónde viene? El Zalaeta viene de Coruña porque no tenían instalaciones en Coruña. Entonces, si no tener instalaciones en Coruña conlleva a venir aquí a nosotros y que tengamos que hacer nosotros instalaciones para todos los clubs nuevos que se vengan, ver, yo creo que es un falando dun modelo, estou falando do fomento do deporte. Sí, e unha das ferramentas que podemos ter é atraer a clubes, aínda que se sean de fora, para que, antes se recoñeceu, de 60 e pico licencias que ten o Zalaeta, 30 e pico son do Arteixo. Porque somos menos. Eso é unha forma de fomentar o deporte. Pero cando traes un club de Coruña para aquí, después te piden una instalación propia. Nosotros lo que decimos es, habrá que compartir las instalaciones que tenemos. Pero si esa instalación a utilizan Xente que ten licencia de Arteixo, Sí, nenos que son y de lo Arteixo, sabemos y nosotros los apoyamos. Habremos ganado algo, digo. Raúl, lo sabemos y nosotros lo apoyamos. Nosotros No entiendo esa lo que no consideración. creemos es que porque esté el Club de Zalaeta que tengamos que hacer un nuevo campo para el Club de Zalaeta. Porque vamos, por eso te digo, la planificación nuestra, pero por eso lo decimos, hombre, que la planificación nuestra E o pasa fútbol por los gaélico campos de fútbol de tamén. Vicente, por el Pastoriza, pasa por los campos de fútbol del Arteixo, pasa por el Larín, por el Frián y pasa por hacer una nueva instalación que es un nuevo pabellón. No pasa por hacer tres nuevos campos de fútbol. Ya sé que ustedes se arriman ahora al viento que les conviene, pero ya verá cómo en los próximos meses esta situación se le va a devolver. Bueno, que sí, hombre, Martín, el programa electoral, te lo digo, estamos empezando. Nosotros tenemos que actuar. Luego no digas que el debate, bueno, hacemos el debate que queramos. Bueno, pero esto es así, ¿eh? Esto es la trinchera, Martín, esto no es el Parlamento. Trinchera, trinchera. Aquí se es, Martín, aquí se habla de Oseiro. Aquí se habla de los vecinos, aquí se habla de las situaciones. Aquí no se habla de la alta política que hablabais vosotros en el Parlamento, Martín. Esto lo vuelvo a decir. Aquí hay que venir, aquí hay que venir. No, en la Diputación hablamos, por supuesto, en la Diputación hablamos porque nos afecta a nosotros también con las distintas actuaciones. Yo es que tengo mucha paciencia, he cogido mucho temple, así que puedo estar aquí horas y horas, sin ningún problema, y no me voy a alterar, ¿eh? Sí, el circo, el bar, lo que quiera usted, pero este es el Concello de Arteixo, y aquí se debaten. Sí, ya sé que era serio hasta que llegó usted. ¿Qué le vamos a hacer? ¡Qué casualidad! Martín, te lo vuelvo a decir. No teníamos muchas esperanzas, pero, joder, es que ya el primer día ya. Que sí, hombre. Bien. Por el tema. Noelia, lo vuelvo a decir. Es el segundo. Vais a volver a cometer el mismo error. El mismo error, porque no hay ningún tipo de base legal para ir en contra del procedimiento del Concello de Arteixo. Ningún tipo de base legal. Ninguno, porque la permuta está perfectamente articulada administrativamente y está perfectamente autorizada. Oye, ¿qué queréis denunciar? Denunciar, es una cuestión vuestra. A mí lo que me extraña es cuando, por ejemplo, a lo mejor en Oleiros se hace una recalificación de 800.000 metros cuadrados para hacer la urbanización del Pazo de Jaz, para hacer, en este caso, una urbanización de chalés de lujo para los ricos y un club de golf para los ricos. Y, por cierto, en el Pazo de Jaz, en la urbanización del Pazo de Jaz, había anteriormente un campo de fútbol allí, que ni se repuso, ni se hizo una nueva instalación. Y, por cierto, las instalaciones de campos de fútbol de Oleiros son tres veces menos que las nuestras. Pero, Martín, hombre, de lo verdad, es que vamos Carlos, si vamos tes dudas sobre Oleiros, pois denuncia No, Oleiros. no. Porque eu No, creo que ¿sabes lo que cumple pasa? a legalidade por completo. Y creo que E si nosotros non, también. que se demostre. Pero é que eu non che dixen, No, é no. que eres ti o que No. tira balóns fora sobre. No, Noelia, te lo vuelvo a decir. El daño que No. se hizo al Concello de Arteixo con la parcela 24 por culpa de la Diputación y por la denuncia, en este caso, de Alternativa, ha sido gravísima. Si tes a razón, Gravísima. a xusticia vai cha dar. Ya lo sé. Ni Oye, máis ni menos. yo lo que digo es que ponemos en riesgo, en este caso, la diferencia es que en Oleiros, urbanización de 800.000 metros cuadrados, 600 chalés, campo de golf para los ricos, y en Arteixo la posibilidad de una permuta para que una empresa que tiene 700 trabajadores, 700 trabajadores, no se marche de aquí de Arteixo. Estas son las políticas que hacemos. Viva el Che Guevara, viva el E viva comunismo Alternativa, sí. y viva en este caso, pues oye, pues E a legalidade. el Partido Popular, que se está preocupando de no perder los puestos de trabajo, que no va a dejar colgado a nadie, ni en Oseiro, ni en ningún sitio, y que, oye, que estamos en un debate que hay que sacar rendimiento político, sáquenlo. Nosotros lo tenemos claro, sáquenlos. E ti tamén, Es el primer culpándonos a nós dos postos de traballo, porque non sería a nosa culpa. No, yo No, creo que non sería a si nosa la culpa. permuta está Que se perfectamente vayan ao reconocida. polígono de Morás, que teñen ali parcelas. Pero, Dios bastantes. mío, tienen sus Centralizada, mobilidade e todo ali. tiene sus Por que non van ali? instalaciones al lado. Es que Ai, tiene sus- claro, ten es que que ser ali a capricho. Es que estas parcelas Teñen son que ser industriales, esas, por Noelia, antojo. son industriales. Vale, moi ben. Estas E parcelas as son do polígono de industriales. Morás non son industriales. Pero O tiene solo una non é parcela máis al lado. barato. No, es No, igual, é es máis igual, caro. es Vale, igual. bueno, pois xa está. El suelo es Acabou igual. o rollo. En Morás, los valores de Morás y Sabón tienen que estar igualados. El suelo de Morás y Sabón tiene que ser igual. ¿Qué pasa? Gevaso tiene las naves de al lado del campo de fútbol, ese campo de fútbol, nosotros nunca vamos a condicionar ese campo de fútbol porque es un suelo industrial. Es un suelo industrial. Y que el objetivo es que allí haya industria. Y lo mismo que Rañobre, si Ferroatlántica nos pide poder ampliar sus instalaciones para el campo de fútbol, es que lo vamos a hacer, porque es un suelo industrial. Y si Rañobre, Suevos, Oseiro necesitan otro campo de fútbol, pues se podrá hacer en un terreno, vamos a decir, que no tenga esa clasificación industrial. Es que estamos yendo en contra y perjudicándonos a nosotros mismos. Nadie rechaza nada. Bueno, este debate fue largo, ¿eh? Bueno, vamos a votar. Sí. Ay, pues quedan. Ah, bueno, pues cogéis, levantáis, nosotros seguimos. Lo vuelvo a decir. Yo no me levanto a las 5 horas. No, no me levanto a las 5 horas. Llévelo al juzgado, venga. Llévelo al juzgado. Llévelo al juzgado. Llévelo al juzgado. Vale. Amenazar con el juzgado, siempre estamos igual, ¿eh? Ah. Pero porque Arteixo, por desgracia, muchas veces tiene que conseguir las cosas y las está consiguiendo, es a base de sudor, lágrimas y sangre. Pues sí, estaremos así, actuaremos y defenderemos los intereses de nuestro concello siempre, siempre. Ana, ¿quieres entonces? No modificas el acuerdo, ¿no? Vale, pues procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor de la moción? ¿Abstenciones? ¿En contra? Bueno, vamos a hacer un pequeño receso, 5 minutos, ¿vale? Continuamos el pleno. Diego. No, pero que se vayan incorporando, ¿eh? Punto séptimo do orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista pedindo declaración de zonas tensionadas de vivenda en Galicia. Gracias. A min o que pediría así é, creo que facer referencia unha vez máis, é que o cumplimento estricto do RON en canto aos tempos, en canto ao orden do debate, incluso tamén en canto á terminación do pleno que ten que durar 5 horas. O digo porque isto deberíamos telo todos como referencia, dá tempo a debatir todos sin problema de ningún tipo. Ben, esta non é... Te paro el tiempo, es nada, procederemos a modificar el RON y pondremos en el organismo, en el RON, fai o favor de respetar, pero fai o favor de respetar o meu turno de debate, sin ponerle limitación horaria. Pero díxeme, respete un poquinho que é o alcalde, vostede é a persoa máis importante deste concello, señor alcalde. Marque tamén esa, marque tamén esa. Sí, eu considero a persoa unha das persoas máis importantes deste concello. Debe marcar tamén o respeto e a consideración que ten que ter o alcalde polos veciños. Entón, por favor, déixeme debatir, eu non estou meténdome con naide. Estou pedindo que se cumpla o reglamento e agora déixeme argumentar. Solo pido eso. Pido, por favor, que deixe de entrar nesa trinchera, que non quero entrar, só quero falar de política. Nesta iniciativa, o Grupo Socialista quere seguir incidindo nun tema que nos preocupa profundamente, que é o tema da vivenda, e o tema da vivenda e o acceso á vivenda en Arteixo. Sabemos e temos, recollemos o guante que decía a voceira do Partido Popular no sentido de que a competencia en vivenda non é municipal, é unha competencia autonómica. Sabemos, eso o sabemos todo, pero é certo que se poden levar a cabo moitas iniciativas a nivel municipal para colaborar nesa competencia autonómica para favorecer, sobre todo, a que aqueles veciños que necesitan pois teñan acceso a unha vivenda a uns precios asequibles. Vivir de espaldas a realidade e non entender que hai un problema grave e importante con respecto a aquelas persoas que queren alugar en Arteixo é, como digo, vivir de costas á realidade. Te podo dicir eu que últimamente para conseguir un aluguer de piso en Arteixo, non o vai atopar un facilmente, existe moi pouquiño mercado, e o mercado, ao ser tan escaso, está a uns precios completamente inasequibles para unha familia. Todos sabemos, me decía outro día unha dona dunha inmobiliaria, como sacan unha vivenda determinada en Arteixo para unha familia, dura un día no mercado e se pagan 700, 800 euros de aluguer. Ninguna cousa de luxo, ni nada parecido. Ademais, incluso os promotores inmobiliarios algún se está dedicando ao aluguer, porque é un bon mercado ahora mismo no noso concello. Se lle sumamos empresas importantes no noso concello que desarrollan a súa actividade, polo tanto traen unhas empresas subcontratadas que alquilan precisamente pisos para darlle aos seus traballadores, isto convirte Arteixo nunha zona complicada para poder ter un aluguer, e a venta todos sabemos tamén que é moi complexa porque hai moi pouca vivenda nova en Arteixo e pouca vivenda que se rehabilita. Eso tamén o sabemos todos. Nós incidimos en varias ocasións pedindo un plan municipal de vivenda, pedindo unha oficina de vivenda, pedindo que se faga un censo de vivendas baleiras en Arteixo, pedindo que se faga un censo de xente que se apunte que teña necesidade de vivenda, se podrían aplicar axudas a seguros, se poden facer multitude de iniciativas aparte da promoción propia de vivenda protexida. Había uns datos que no seu día nos sacamos a luz, que son datos do INE, non son datos que nos inventemos, é un dato do Instituto Nacional de Estadística que falaba no seu día no 2011 de 3.918 vivendas baleiras en Arteixo. E todos os que vivimos neste concello dende fai moitos anos sabemos que existen moitísimas vivendas baleiras en Arteixo. O sabemos todos. É xente que non necesita ou non quere alugar e, polo tanto, as vivendas que hai no noso concello pois están, en moitos casos, baleiras e sen uso, e se poderían aplicar fórmulas precisamente para fomentar que esa xente que ahora mismo non lle resulta rentable ou non o ve preciso pois alugar, buscar a fórmula de que esas vivendas saísen ao mercado. E tamén sabíamos que a Sareb ten 23 vivendas e 8 solos en Arteixo fai un ano, e, por tanto, tamén se podería buscar fórmulas para conseguir esas vivendas, que non son a solución a nada, pero, bueno, podría ser tamén un acomodo. Neste caso, o que nós pedimos é que precisamente pois se leva a cabo unha cousa tan simple, que ademais non complica, nin implica en absolutamente nada máis o Concello de Arteixo, que pedirlle á Xunta de Galicia que faga un estudio onde se analice pois o precio de compra ou aluguer de vivendas dos últimos 5 anos e a cota de hipoteca, e tamén se esos gastos de aluguer superan o 30% dos ingresos ou rendas medias dos fogares, e que contemple ademais outros indicadores e variables necesarias que diagnostiquen a falla de oferta insuficiente de vivenda para a cidadanía tanto en zonas urbanas como rurais. O froito de ese estudio lanza que Arteixo cumpre co que declara como zona tensionada a lei do 24 de maio do 2023, pois que se declara este concello como zona de mercado tensionado e desa forma se aplique o índice de precios de referencia que prevé a lei do 24 de maio polo dereito á vivenda. E xa sabemos todos que aí se poderían aplicar medidas non só boas para marcar un precio de referencia para que a xente non pague unhas subidas e uns alugueres demasiado elevados, senón tamén incluso cuestións que son boas para os propios propietarios, non? Porque os arrendatarios que baixan o 5% as rendas con respecto ao contrato anterior teñen bonificacións fiscais do entorno do 90%, incluso as deduccións do 70% se aluga por primeira vez a mozos de 18 a 35 anos en zonas tensionadas, e se no inmoble realizan obras de rehabilitación ou mellora, a bonificación é do 60%. Incluso os propietarios que asinan un contrato de polo menos 10 anos poderán librarse da conxelación dos precios nas zonas tensionadas e poderán incrementar o alugueiro ata un 10% a cambio de ampliar a duración do contrato. É dicir, eu creo que podría ser positivo tanto para os dereitos daqueles que queren acceder á vivenda nun precio razoable, como tamén para os propietarios que pois, poden sacar esas vivendas ao mercado e, polo tanto, favorecer tamén a súa economía, a economía do noso concello. Eu creo que non é pedir nada extraño, non é pedir nada anormal, non é implicar a naide en ningún aspecto máis importante do que é. Ademais, é pedirlle á Xunta de Galicia que, como decía a voceira do Partido Popular, a competente en materia de vivenda, que faga ese traballo que creo que sería oportuno para os problemas que ten Arteixo. Porque, volvo a repetir, un dos grandes problemas ahora mismo que existe no noso concello é o precio da vivenda. Se non o queremos ver, ou estamos de espaldas, ou non nos interesa velo. Pero todos sabemos que en Arteixo alugar unha vivenda é inaccesible. E se me poñerá o caso un ático en Meicende, non sei donde, que o deixan por 200 euros. Pode existir casos de vivendas a un precio moi, moi, moi reducido, pero tamén lle podo decir que en Vicente un apartamento dunha habitación a 500 euros tamén o hai, porque, bueno, teño ahora mismo referencia deste tipo de cuestións. En Villarrodís, en Pastoriza, en todos os sitios. Evidentemente, non hai zonas que están máis tensionadas que outras, pero ahora mismo o mercado inmobiliario en Arteixo é un mercado bastante inaccesible e o precio da vivenda de nova construcción, que prácticamente non hai, pero hai algunha, tamén están os precios que son demasiado elevados. Por tanto, eu só pediría eso, que nos impliquemos, que pillamos a Xunta que faga esta labor e que tamén fagamos políticas a nivel municipal para poder fomentar pois que esa vivenda saia a relucir e que os nosos fillos, a xente nova que chega a Arteixo a traballar pois teña un acceso pois a vivenda razoable e que este concello siga medrando dun xeito pois eu creo constante e productivo, que incluso non existirá algo que ver tamén a paralización do crecemento que ten o noso concello nos últimos anos, quizás é por esa falla de acceso á vivenda, cando tiñamos un porcentaxe de crecemento moitísimo máis elevado nos derradeiros anos. Non máis, moitas gracias. O Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños votará a favor desta moción. Tal e como se recolle na exposición de motivos, a Constitución española recoñece no seu artigo 47 que todos os españois teñen dereito a gozar dunha vivenda digna e adecuada e atribúe aos poderes públicos a obrigación de promover as condicións necesarias e establecer as normas pertinentes para facer efectivo este dereito. E tamén é un dereito humano recoñecido polo dereito internacional. Pero, desgraciadamente, como tantas outras cousas, isto non é unha realidade para moitas persoas e para moitas familias. A vivenda converteuse nun artigo de luxo, onde en moitos pobos e cidades só está ao alcance daqueles e daquelas que teñen un alto poder adquisitivo. Mesmo aqueles mozos e mozas que teñen que abandonar a vivenda familiar para sair estudar fora teñen graves problemas para poder conseguir un piso ou unha vivenda en modalidade de alugueiro. É prioritario loitar contra a especulación que se produce no mercado do alugueiro, utilizando as administracións todos os mecanismos legais dos que se dispoñen. É por isto que estamos a favor do acordo que propón esta moción presentada polo Partido Socialista. Gracias. Sí, bo día de novo. A verdade é que pouco máis hai que comentar as palabras que tanto dixo Martín como a Noelia, e o punto de acordo é instar ao Goberno da Xunta que redacte un estudo. Nós creemos que a Xunta xa debe ter ou debería ter ese estudo feito e entón, bueno, pois estamos de acordo prácticamente con todo o que se dixo. Simplemente a vivenda en Arteixo existe un problema con ela e é cuestión de salir ao mercado para darse conta de todas as casuísticas que se dan, pero realmente non hai un aluguer se se quere acceder a él e a verdade é que a compraventa tamén está bueno, pois está, digamos, cunha problemática tamén tremenda, non? Entendemos que o que se di aquí na moción é perfectamente factible, pedirlle á Xunta que redacte un estudo e despois todas os pormenores que se din a continuación pois dependerán un pouco do que diga ese estudo, non? Pero ese estudo tense que facer, xa digo, se non está feito xa, e a Xunta debería telo feito, porque é quen ten as competencias en vivenda, e poñer en coñecemento dos concellos todo o que conleva a vivenda pois, nese propio concello e no propio país, non? Digo que a moción a imos a votar a favor porque creemos que é indispensable para iniciar todo o que se ten que facer. de cara a, bueno, pois a solucionar o problema da vivenda no noso concello. Nada máis. Pois ben, en canto á vivenda, en este caso, pois o Partido Socialista, como sempre, utilizando pois a demagoxia. Non vimos de aprobar fai un momentiño o Plan de Acción Local, o Aura, donde realmente temos un análisis DAFO, donde se contempla todo o tema de vivenda, e vostedes se absteñen. Entón, que queren traeros aquí a aprobar actuacións de vivenda cando fai un momento estamos nese proceso de estudo, de valoración e de poder aportar e se absteñen? É que é a súa liña de traballo, como sempre. Realmente, a presentación desta moción na que os socialistas pois pretenden presentarse como os únicos valedores do dereito constitucional pois á vivenda, pois resulta case tan ridícula como a promesa incumprida do presidente Pedro Sánchez de que ia repartir entre as comunidades autónomas sobre 50.000 vivendas do Sareb para ampliar o mercado inmobiliario. O incumprimento da promesa é algo lóxico, pois se temos presente como se foi reducindo a cifra de vivendas realmente disponibles, é dicir que a evidencia da mentira do presidente socialista pois redunda en que é unha total evidencia, posto que 14.000 están ocupadas de forma irregular, 15.000 directamente non existen porque son vivendas que os promotores privados teñen que construir en parcelas cedidas pola Sareb, son as incluídas no programa Viena, 21.000 vivendas están á venta, pero só 9.000 están en condicións de ser habilitadas e as 12.000 restantes precisan obras de reparación e adaptación. Esas son as cifras que as que vostedes barallan e queren abanderarse de todas as políticas de vivenda. E por si fora pouco, hai que ter presente que o Goberno de España non traslada información real dos pisos dos que dispoñen, canto menos en Galicia, e que aínda por riba unha porcentaxe altísima das vivendas da Sareb nin sequera dispoñen da licencia de primeira ocupación. É pretencioso defender con tanto énfasis que a vivenda pois, é un pilar fundamental do estado de benestar e presentar como garantes ao PSOE cando o Goberno de España a través da Sareb anunciou a posta en marcha do proxecto Viena, que é unha iniciativa que facilitará a colaboración público-privada para promover a construcción de vivendas destinadas ao alugueiro accesible, que suporía a dotación de 15.000 vivendas en todo o Estado. 3.500 nunha primeira fase e deixa fora a Galicia. Ese é o plan de vivenda que propón o Partido Socialista para a nosa comunidade autónoma e concretamente para o Concello de Arteixo. Non parece esta a mellor maneira para presentarse como garante de nada, sobre todo tendo presente que o goberno galego leva anos reclamando a Sareb a cesión das vivendas coas que conta no noso territorio para dedicalas ao alugueiro. E en este caso, no pleno do mes de febreiro, que tamén trouxeron aquí outra moción relacionada con isto, xa lle comentamos os datos de vivenda que están disponibles, as negociacións que facemos a nivel municipal ca Sareb, as ocupacións que temos de usuarios coas vivendas do Sareb, porque vostede estaba a mencionar que vivir de espaldas á realidade. Quen vive de espaldas á realidade é o Partido Socialista. Cando menos saca unha lei que non ten en conta todos os axentes, que vou a seguir avanzando para ver en que momento e en que punto está esta lei. Que increíble. Non é que sea complicada, que decía Martín, non é complicada, é que engana. Non é complicada, é enganosa. É enganar os veciños. Entonces non parece esta mellor maneira, como dicía. Entón, tratar de sacar peito dunha lei estatal de vivenda que o Goberno Central pois tramitou sen ter en conta a opinión da Xunta é contra a quen, ademais, o Goberno galego, xunto con doutras 5 comunidades autónomas, presentou un recurso ao Tribunal Constitucional ao considerar que a normativa estatal invade competencias exclusivas na materia e, cando menos, pois audaz. Entón, son realmente atrevidos traeros esta lei aquí de apoio cando está en estas circunstancias, a hora de poder aplicala. A Xunta insistiu sempre que esta lei xera confusión, unha normativa de inseguridade xurídica, ataca directamente o dereito á propiedade, prima aos ocupas xunto aos propietarios, que o falamos tamén aquí, dándolle acceso preferente ao parque público de vivendas e aposta por un modelo intervencionista do mercado do alugueiro que xa se demostrou ineficaz noutros países. O propietario, se ten unha vivenda, terá a liberdade de poder decidir por canto a quere mercar. Habrá que ver outro tipo de alternativas para mellorar o acceso á vivenda. E tamén de sobra coñecida a intención da Xunta de non declarar zonas tensionadas de oficio. Vimos miles de noticias durante estes meses de que realmente non se vai a declarar zona tensionada de oficio. Pero si os concellos o solicitan donde vostedes gobernan, que a día de hoxe, donde vostedes están a gobernar, ninguén solicitou estas zonas tensionadas, porque isto non é un problema só de Arteixo, sino que é de toda a comunidade, se non falamos xa a nivel estatal de como está o acceso á vivenda. Entón, o que si hai que facer é presentar unha documentación que é exixida por lei. En este caso, hai intencións de vivenda, como traen hoxe aquí, utilizan a demagoxia, o papel soporta todo, pero en realidade non presenta ningún proxecto específico para poder actuar. Porque aquí Arteixo, en donde actuamos? Declaramos a zona tensionada todo o municipio de Arteixo? Declaramos Larín, declaramos Rañobre, Meicende. Que propoñen vostedes aquí realmente? Porque nós non temos a competencia, pero temos que propoñerlle a Xunta de Galicia. Que lle propoñemos? Que zona lle propoñemos? Entón, sacar peito dunha lei de vivenda tan cuestionada é un erro que terá que asumir vostedes, o Partido Socialista, ante os veciños de Arteixo, en este caso, pero pretenden facelo manipulando os datos e directamente pois nos parece un insulto. Así, en materia de precios de alugueiro, incidir que en Galicia a taxa de esforzo no terceiro trimestre do 2022 situábase nun 26,8% dos ingresos, é dicir, está por debaixo do 30% que vostedes argumentaban que estábamos a superar. A día de hoxe, os datos que se manexan, non estamos a superar ese índice do 30% que vostedes mencionan. É máis, os datos do Sistema Estatal de Referencia do Precio de Alugueiro da Vivenda, do Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana, recentemente confirma que ningún concello galego, non só Arteixo, supera esa taxa do 30%, que é o que recolle a lei. En calquer caso, hai que salientar que o goberno galego está reforzando as medidas para paliar os efectos da suba dos prezos e está a fomentar a posta no mercado dos inmobles dispoñibles co desenvolvemento de diferentes programas. En primeiro lugar, hai que poñer en valor a Xunta ten previsto reforzar durante esta legislatura o actual parque público de vivendas, duplicando o número de vivendas públicas disponibles ata chegar ás 8.000, que o comentábamos no anterior pleno, e desenvolver solo residencial suficiente pois para poñer a disposición 20.000 vivendas protegidas máis de promoción pública. E salientar tamén, por exemplo, o paquete de axudas e incentivos para facilitar a adquisición de inmobles en concellos de menos de 10.000 habitantes destinados a menores de 36 anos, en centros históricos e tamén para a compra de vivenda protexida. As achegas para mellor a eficiencia enerxética, que tamén a contemplábamos no noso plan, tanto a vivendas construídas como en proxectos ou edificacións, porque nese estudio sae tamén que as vivendas teñen máis de 50 anos. Necesitamos actuar sobre estas vivendas. E o programa de movilización de vivenda baleira tamén para os alugueiros. Polo tanto, non me vou a estender, o noso voto vai a ser en contra. Sí, é unha auténtica lástima que o Partido Popular de Arteixo non lle preocupe o tema da vivenda e se escude detrás de cuestións do Estado, da Xunta e demais familia, e logo, ademais, utiliza unha fórmula que eu creo que non é axeitada. Eu creo que o acordo é claro. Nós instamos a Xunta que fagan eles o estudio precisamente para saber se aquí hai zonas tensionadas ou non hai zonas tensionadas. Nin vostede nin eu é o que lle ten que dicir a Xunta. A Xunta é que ten que facer ese estudio porque a administración competente, evidentemente, pois eles analizarán que zonas están tensionadas ou cales non están tensionadas. Por lo tanto, o único que pide esta moción é precisamente porque fomos, mire, fíxense que fomos rebaixando o nivel de peticións en canto a vivenda, porque empezábamos con plans municipais de vivenda, actuacións concretas, ahora xa estamos falando de única e exclusivamente que se analice por parte do goberno galego si Arteixo cumpre ou non con ser unha zona tensionada e vostedes non queren votar nin isto a favor. Eso é o curioso. E todo lanzando pedras contra o suposto goberno do Estado, que tan malo é, porque pon encima da mesa un dos grandes problemas que ten este país, que é o tema da vivenda, que, por certo, vostedes deberían de ser máis precisos cando vostedes dicen, claro, a liberdade de alugar e de vender polo precio que queira cada veciño. Está claro, vostedes de que lado están, fai moito tempo que está claro, e vostedes, de feito, cando gobernan, fixeron o que fixeron, o señor Aznar convertiu en todo o solo urbanizable, liberou o solo e fixemos unha burbuja inmobiliaria que acabou ca crisis económica máis importante da historia. Eso é a realidade. Eso é unha realidade por parte do que sucedeu neste país, que vostedes nunca fixeron política de vivenda, absolutamente ningunha. Actuar pode ser máis acertado ou menos acertado, pero actuar hoxe en día para intentar regular un mercado que está fora de sí en certos lugares, eu creo que, para min, é actuar precisamente nos problemas da xente que necesita do apoio da administración. E se vostede cree que un rapaz en Arteixo que empeza a traballar e ten un salario pequeno, imagínese, un salario mínimo, para empezar a súa vida, dígame vostede en Arteixo que atopa ese rapaz para poder alugar. Dígamo, pero preséntemo aquí. Deme vostede aquí datos concretos, teléfonos concretos de xente que lle aluga unha vivenda a un precio razoable. Dígamo, porque podo dicirlle que esta temporada igual sei bastante como está o mercado, está inaccesible, completamente inaccesible. Entón, se non vamos nós nin a facer absolutamente nada, nin marcarlle tampouco deberes á Administración Autonómica que ten as competencias para que faga algo, é dicir que todo está fenomenal e que a Xunta, por certo, unha Xunta que dende o ano 2013 ao ano 2022 construiu 300 vivendas de protección. 300. 300. Logo promete 50.000, eso sí, pero construiu 300. Evidentemente, xa sabemos todos o que lle preocupa ao goberno galego a vivenda e todas as historias. Volvo a repetir, eu, se o grupo de goberno do Partido Popular en Arteixo non quere tomar medidas, nós vamos seguir incidindo nesta problemática, porque vostedes o fan figurar tamén nese plan estratégico. Vostede o decía, está no aura que hai un problema ca vivenda. O aprobaron vostedes, que hai un problema ca vivenda. Vostedes non queren nin tan sequera analizar nin tomar ningún tipo de medidas as que nós lles propoñemos, que non son cousas tan raras. Mira se está tensionado, mira se podemos fomentar o uso de vivenda baleira, ese tipo de cuestións. Por que non se queren implicar nalgún aspecto de ser un concello, pois, en ese sentido, pois, modelo para fomentar o uso da vivenda, cando, vou repetir, os datos do INE falan de que en 2021 en Arteixo había 3.900 vivendas baleiras? 3.900. Son datos do INE, non son meus, é o Instituto Nacional de Estadística. O concello despois de Ribeira, nese tamaño, con máis vivenda baleira de toda Galicia. Entonces, eu, bueno, repetir, non estamos falando de cousas tan raras e simplemente sacamos un tema que eu creo que nos debía preocupar a toda a corporación, que é que a vivenda non está accesible, que hai moi pouca vivenda nova, que está a un precio desaforado e que o aluguer non é accesible para calqueira familia. E eso o sabemos todos. Nosotros, e vostedes tamén, que están na rúa e tamén sufren nas súas carnes e nas carnes da xente que teñen ao seu redor, o que significa hoxe en día alugar un piso en Arteixo, un apartamento. Piso, un apartamento. Unha casa xa non me quero referir a elo, e polo tanto eu creo que facer políticas para que en Arteixo pois a vivenda sexa accesible para todos, eu creo que non é nada raro. E vou repetir, buscar si hai fórmulas de que se aplique a lei nese sentido, se Arteixo está en zona tensionada, que igual non está, pois eu creo que non era nada anormal e simplemente era unha fórmula de intentar pois saber e ter datos certos con respecto pois a saber se Arteixo pois pode estar tensionado e a partir de aquí eu creo que aplicar medidas que vou repetir que son un dos grandes problemas que ten ahora mesmo este Concello. Non máis e moitas gracias. Bueno, como xa dixen na primeira intervención, nós sí que estamos a favor de que a Xunta redacte ese estudo onde se analice o precio de compra e de alugueiro neste caso, que se analice a disponibilidade de vivenda que temos no noso Concello, e si eles o creen convinte, pois que declaren o Concello como unha zona tensionada. Creemos que é unha problemática existente no noso Concello, en moitos máis tamén, como dixeches ti, Inés, evidentemente, pero neste caso a nos impórtanos o noso. Sin máis, o noso voto vai ser favorable. Gracias. Sí. A verdade é que esta moción só fala de que a Xunta faga un estudo. Eu non lle vexo o maior problema. Os datos do prezo da vivenda neste primeiro trimestre son moi alarmantes. Que suba un 3,6% o prezo da vivenda é terrible e tremendo. E que se sitúe, estou falando a nivel galego, eh? E o metro cadrado sitúase nos 1.322 euros. Son moito, eh? E todos sabemos que Arteixo non é un concello do rural donde non se mova a poboación, nin todos sabemos que Arteixo é un dos concellos punteiros donde se move socioeconómicamente o tema, non? E, por tanto, a vivenda aquí ten moito. que solucionar e que falar, non? Estou completamente de acordo co que comentaron os compañeiros do PSOE e tamén Noelia da Alternativa e xa indico que o noso voto vai ser favorable á moción. Ben, pois outra medida estrela, Martín, é o ingreso mínimo vital, efectivamente. Que problema tiñamos que ter os aquí en Arteixo da vivenda co ingreso mínimo vital que vostedes puseron en marcha? Realmente, se os usuarios, se os nosos veciños teñen eses ingresos, poderíanse permitir o pago dunha vivenda. De que estamos a falar? Aquí o que estamos é a desfacer absolutamente todo, a poñer as persoas dependentes ante o sistema, que é o que queren facer vostedes. E isto hai que cambialo, non nos veñan aquí a enganar. É que solamente estamos a solicitar un estudio á Xunta. Pero vostede sabe que a Xunta realmente hai que crear unha mesa sectorial? Vostede sabe que temos que ter e avaliar documentos e estudios técnicos? Vostedes saben os deberes e a carga que nos vai a supoñer o Concello de Arteixo para realmente declarar eso? É que estou a enganar. O dixen xa na outra moción. Vostedes aquí están a enganar. Claro, un estudio, veña, vamos a aprobar un estudio, pero que nos implica como Concello solicitar ese estudo? Si realmente me dixera que era medida estrela declarar unha zona tensionada que íbamos a evitar o problema da vivenda, votaríamos a favor, agora mesmo. Agora mesmo, porque eu penso que aquí estamos todos de acordo que hai un problema de vivenda. Son a primeira, e vostede o dicía, o vivimos aquí nos departamentos, na rúa e cos veciños. O estamos a vivir e o estamos a sufrir con eles e estamos intentando meter medidas de algunha maneira que xa mencionei tamén no anterior pleno para favorecer que teñan un acceso á vivenda. Pero non é competencia municipal. Na medida en que podamos, se un veciño non pode acceder á vivenda, nos lle damos unha cuantía económica para que poida acceder. Pero non veña aquí con que declarar unha zona tensionada que non sabe cal, vostede di cal, pois que nos vai a solucionar. O contrario, en este caso complicaría, xa que moitos propietarios preferirían vender as súas vivendas, destinalas a alquiler turístico, alquiler por habitacións e incluso mantelas vacías, que é o que está pasando agora, como se están facendo para, de algunha maneira, evitar ocupacións de vivenda e outro tipo de situacións. E ademais que está a fomentar a economía sumerxida que estamos vivindo cada día. E este é o camiño que vostedes queren seguir. E temos que ir máis aló, non temos que ser cortoplacistas. E non implica deberes para o Concello evaluar en profundidade, elaborar un plan específico que propoñan en medidas e adaptar o desarrollo. Por iso lles digo que hai que ser serios. Acabamos de traer antes un plan no que se recollen esas medidas e iremos dando paso a paso e medidas seguras e rigurosas para darlle credibilidade aos nosos veciños de Arteixo e seguridade xurídica, que é do que se trata. A construción da vivenda social, en este caso dotacional, implícanos ademais que teñamos unha planificación do que vostede trae aquí, unha planificación de 20 anos e temos que ter ademais un parque de vivendas. Un parque de vivendas cunha planificación de 20 anos. Isto é tremendo. Equivalente a un 20% dos fogares que temos no Concello de Arteixo. Esta equivalencia desas vivendas. Teríamos que reservar un 30 e un 40% do suelo da vivenda pública para levar a cabo isto que vostede propón aquí. Indicadores que se terían en conta para fixar un precio de renta en vivenda que pertencen a grandes propietarios, que eso xa o mencionaron, que terían que ser 5 ou máis nesa mesma zona tensionada ou terían que ter por o menos 10 vivendas ou, en último caso, que non estiveran alquilados nos últimos 5 anos. Entonces non está dirixido a toda a poboación. Non veña a vender aquí unha medida que nos vai a solucionar a vivenda cando realmente está moi restrictiva, moito ademais, porque en este caso tendría uns efectos mínimos aquí en Galicia. Non se aplicaría a todos os alquileres da comunidade autónoma. O 95% dos dueños son personas físicas, non son bancos, nin son outras organizacións como poden ser os fondos buitre, que si pasa o mellor en outras comunidades autónomas. Galicia ten menos do 4% son grandes propietarios. Menos do 4%, mirade do que estamos a falar. Menos do 35% son pensionistas, cunha idade media de 62 anos e parte deses ingresos desas persoas pensionistas dependen destes ingresos de alquiler e dos seus inmobles. Vamos a marcarnos o precio que teñen que adquirir. A Xunta decidiu recurrir, repito, ante o Tribunal Constitucional a Lei Estatal de Dereito de Vivenda cunha incertidumbre e unhas inseguridades xurídicas. Os axentes inmobiliarios estiman que a oferta da vivenda caeu un 45% nestes últimos anos e está a seguir a pasar con este goberno estatal. Polo tanto, vamos a apoiar isto, cando é todo caótico, é todo un desastre, é todo unha inseguridade xurídica. Frente ás medidas impostas, despois establecer estímulos, o que temos que facer é establecer estímulos e incentivos que aporten seguridade ao propietario. En este caso, solo Cataluña, o independentismo, en este caso os que se están manifestando sorprendentemente a acollerse a esta medida. Solo Cataluña, vamos a seguir entón a eles a Cataluña. Como lle digo, ten 5 recursos de inconstitucionalidade e, entre outras cuestións, a vulneración de dereitos de propiedade, o control do precio do alquiler, os criterios de identificación de zonas tensionadas. Que criterios nos plantean vostedes aquí? A invasión das competencias. O sector inmobiliario o rechaza completamente esta situación. Cando vostede di que non mira, que non miramos atrás, que non miran son vostedes, sin ningún tipo de tal. E o índice de precios do goberno é dun 32% máis baixo co resto do mercado, que contribuye á falta de vivenda en alquiler. E podería seguir, quero dicir que o fracaso nos países europeos está á vista, temos experiencias que fracasaron a nivel europeo con estas medidas. Polo tanto, que necesitamos? Un pacto de Estado, equilibrar a oferta e a demanda, pero non facer o que vostedes queiran e facer dependentes a toda a maioría. Simplificar os temas administrativos, as axudas ás xóvenes e a seguridade xurídica e a loita contra a ocupación. Remato. Bueno, que el problema de la vivienda es un problema grave, gravísimo, no solo en Arteixo, sino yo creo que en toda el área metropolitana y en la mayor parte de Galicia, lo sabemos todos. Que lo que está planteando en este caso el Partido Socialista es demagogia, demagogia pura y dura, que en otros momentos, vamos a decir, electorales que ellos hicieron bandera en contra de la sanidad y la educación, ahora en esta legislatura les va a tocar la bandera contra la vivienda. Lo sabemos, ¿eh? Que aquí el efecto práctico de esta moción en el Concello de Arteixo repercutiría en algo positivo. No, no hay grandes propietarios. No, no se puede aplicar. Creo que hay un propietario. Es todo lo que está pidiendo usted en esta moción, todo lo que podrán ir diciendo demagogia a los vecinos, menos mal que aquí los vecinos no son tontos, ¿eh? Es decirle, mire, pues nosotros vamos a pedir zona tensionada, vamos a perjudicar al 99% de los arrendadores y vamos a beneficiar a un propietario que tiene más viviendas. Después no tiene absolutamente ningún efecto práctico. Ahora sí, la demagogia. Nosotros sí somos el Partido Socialista y defendemos el acceso a la vivienda. Es lo que dice la promesa. Creo que, no sé en qué momento fue, Pedro Sánchez prometió 200.000 viviendas. Joder, yo prometo un campo de fútbol, usted 200.000 viviendas. Yo creo que ya en comparación, ya ustedes lo bordan. Si me dice que esta moción incluso la traen de una manera más planificada y con una cierta coherencia en el sentido, dice, no, pedimos que se estudie lo que es la declaración de zona tensionada en el entorno del área. Oiga, yo creo que Culleredo... Joder, yo no le interrumpí, Martín, de verdad, es que no estamos en el bar. No estamos en el bar, ¿eh? No interrumpa, hombre. Culleredo declaró zona tensionada. Ay, creo que hay un problema en Culleredo de vivienda. Creo que en Culleredo los alquileres están también a 700 euros. Creo que sí. Oye, creo que Cambre está ante una situación también de vivienda bastante jorobada. Oye, hasta Carral, que a lo mejor quizá sea uno de los concellos que en un futuro tenga una cierta posibilidad, porque reactivar el parque de viviendas que tienen vacío, pues puede ser importante, porque a lo mejor mete 400 viviendas en el mercado y mucha gente que antes pensaba que Carral estaba alejadísimo, ahora lo ve como una posible alternativa. No vamos a hablar de Oleiros. En Oleiros, bueno, si declaran zona tensionada, matan al alcalde. En Oleiros no hay zona tensionada. Allí el alcalde, pues si aquí está a 700, allí a 1400. Allí nadie protesta. Y creo que allí hay grupos de inversión que tienen más de 10 pisos de alquiler. En la zona tensionada en Oleiros sí que funcionaría. Aquí no. Pero allí en Oleiros sí. Pero ¿para qué la vamos a declarar? Vamos a actuar aquí. Hoy nos toca la moción de la vivienda. Seguramente, ¿cuándo la metieron? ¿En enero? En febrero. Febrero, marzo. Yo creo que las mociones de la vivienda van a venir todos los meses. Ahora, Aquí la gente, los vecinos no le va a colar, no le va a colar. Porque aquí los vecinos de Arteixo, saben cuál es el verdadero problema que hay a la hora de alquilar viviendas. Y ese problema que generaron ustedes con la magnífica ley de vivienda. ¿Y qué quiere decir eso? Que 3.900 viviendas vacías. 3.900 viviendas vacías en Arteixo. ¿De verdad que no le hace reflexionar por qué hay 3.900 viviendas vacías en Arteixo? ¿No le hace reflexionar al Partido Socialista? ¿Sabe por qué no se alquilan viviendas aquí? Porque la mayor parte de los propietarios, como dijo Inés, que son de más de 62 años y con uno o dos pisos, porque tienen miedo de alquilar. Porque tienen miedo, la mayoría de los propietarios de Arteixo tienen miedo de alquilar. Porque tienen miedo que en el momento que alquilen la vivienda les dejen de pagar el alquiler y que no haya nadie o capacidad de poder desocupar esa vivienda. Y esa es la realidad. Y eso es lo que hay que decirle a los vecinos de Arteixo. Y eso es lo que saben los vecinos de Arteixo. Dice usted, sí, no, la posibilidad de hacer un beneficio, una bonificación fiscal, le bajamos un 25% con un alquiler a 10 años. Si a los 2 meses te dejan de pagar el alquiler y tardas 10 años en desalojarlo. Y, dependiendo de las circunstancias que tienes, que no hay. Hombre, yo creo que ustedes deberían hacérselo mirar, ¿eh? Deberían hacérselo mirar. Deberían ustedes analizar lo que están haciendo, porque en Arteixo 3.900 viviendas no es que los vecinos de Arteixo no lo necesiten o no tengan rentabilidad, no, es que los vecinos de Arteixo tienen miedo al alquiler, tienen absolutamente miedo de tener un alquiler y un contrato y que inmediatamente le dejen de pagar. Y lo que tenía que hacer, en este caso, el gobierno, Pedro Sánchez, es hacer una ley de la vivienda que protegiera también al propietario. Y que a lo mejor esa ley regulara que yo si alquilo, pues el Estado me va a respaldar y me va a pagar un seguro de alquiler. Oye, y cuando se vaya ese inquilino, que a lo mejor se va, no me paga el alquiler y me destroza la vivienda, también me va a pagar un seguro de reparación de la vivienda. Pero no, lo que queda guay es decir que, oye, pues hay un problema de alquiler en Arteixo y nosotros queremos estar en el mercado tensionado y regulado, que en el caso de Arteixo afecta a un propietario. Lo bordan ustedes. De verdad que es que lo bordan, ¿eh? La Xunta, oye, la Xunta ha prometido 4.000 viviendas en el periodo 24-28. Pedro Sánchez prometió 200.000 viviendas. Hay que esperar estos 5 días, a ver si continúa con la promesa, está reflexionando. Hombre, yo creo que en ese sentido no está acertado. En el momento que hubiera un planteamiento sobre el área metropolitana, sobre los distintos ayuntamientos que lo componen, zona tensionada en Culleredo, Carballo no pidió área tensionada y tiene el mismo problema de alquiler que nosotros. Carballo, no pidió área tensionada. Tiene el mismo problema, que están con una situación crítica de alquiler que tampoco tienen en viviendas. Es que no lo tienen. Lo que dice usted, esta temporada está viviendo esta situación, que un rapaz de Arteixo, un rapaz de Culleredo, un rapaz de Coruña, un rapaz de Oleiros tienen los mismos problemas para alquilar, porque es una situación que se generaliza en toda España, en el ámbito de España. Vamos a venir nosotros aquí a hacer un estudio de zona tensionada que no va a repercutir. Hombre, no actúen con la demagogia y sobre todo no engañen a los vecinos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿En contra? Punto oitavo do orde do día. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego para promover o autoconsumo eléctrico no Concello de Arteixo. Bueno, primeiro comentar que no Drive non se colgou esta moción. Non sei se o resto da corporación, polo menos cando eu a baixei, non estaba, non? Bueno, o asunto é que toda a corporación dispón desta moción, non? Non hai problema en ese sentido. Entonces procedo a leela. No te voy a interrumpir. Déjame, es una moción tan amplia y tan densa que a nosotros nos resulta muy difícil votarla. Entonces, si quieres debatirla, pero sí que te pediría si la puedes retirar para traer en el próximo pleno. Porque me parece bien el debate, porque abarcas unos temas también muy importantes, pero es imposible que nosotros aprobemos todos los puntos. Esto requeriría un debate más amplio, junta de portavoces. No sé, para o próximo pleno. Martín, que no es el bar, hombre, de verdad, que me estoy refiriendo a Raúl, no me estoy refiriendo a ti, que no eres la estrella, de verdad, que aquí hay más compañeros. A ver, podemos falar. Sí, Raúl, tú y yo podemos hablar. Sí. Para o mes que ven xa temos dúas mocións. Eu creo que esta moción, ademais, é unha moción, digamos, que xa levamos no anterior mandato e non entendo a dificultade de poder tomar. O sea, tempo hubo, como tempo tuvemos en ese caso. Yo después te explico cuál es los motivos, ¿vale? Bueno, unha posible ferramenta de que podemos dispoñer a veciñanza e empresas para paliar a súa abusiva factura eléctrica e o autoconsumo. Ese pasar dun modelo centralizado, que son as grandes empresas eléctricas que producen e reparten, a un modelo distribuído, no? Que cada un poda producir aquilo que consume. No? Entendemos como autoconsumo fotovoltaico a produción individual de electricidade para o propio consumo a través de paneis solares fotovoltaicos. Esta práctica pode ser levada a cabo por persoas, empresas e centros públicos a través de sistemas illados ou conectados, podendo verter a rede, neste último caso, os excesos de electricidade, artellándose un mecanismo de compensación diferida. Corresponde á Administración, normeadamente local, a todas, pero neste caso a que nos ocupa é a nosa, o fomento desta práctica, cara a favorecer os seus veciños e veciñas e incrementar o uso de enerxías renovables. Esta actuación pode basearse sobre catro alicerces: implantación de enerxías renovables en instalacións municipais, bonificacións fiscais, que é no que se centraliza esta moción de hoxe, nos impostos locais con facilidades nas tramitacións, subvencións e políticas informativas. A implantación destes elementos nos edificios municipais é importante en sí mesma, mas cobra especial sentido polo seu carácter de servir de exemplo e estímulo. Ademais de supoñer un aforro considerable, a suministración eléctrica debe de servir de guía e exemplo para particulares e empresas. Así mesmo, o Concello debe promocionar a súa instalación entre a súa veciñanza e o tecido industrial e económico, vivendas, empresas, mediante ferramentas como bonificación e impostos que estean relacionados coa súa instalación, posta en marcha e mantenimiento, como son o IBI, ICIO e AE. Na actualidade en Arteixo só é o IBI, de un xeito moi pouco significativo, e ademais un tempo temporal, creo que son 3 anos, moi curto. Decía, ademais debe axudarse na compra mediante subvencións. Resulta importante, do mesmo xeito, axilizar os procesos administrativos que se teñen que realizar no proceso. Non menos importante é unha política de concienciación de persoas e empresas sobre a importancia da transición enerxética para afrontar a emerxencia climática provocada polo coñecemento local. Neste eido debe incluirse toda a información sobre as axudas e a súa tramitación, así como as vantaxes da implantación e o seu efecto positivo nos pretos de todos e todas. A aprobación dun plan municipal de fomento do autoconsumo voltaico, definido de xeito acaído co seu correspondente orzamento, resulta fundamental en todo este procedimento. A posible existencia de fondos europeos para estes fins dentro do plan de recuperación Next Generation EU pode facilitar a súa implantación e posta en marcha. Por outra banda, a crise climática é unha realidade que require acción inmediata e decidida por parte das autoridades locais e administracións no seu conxunto. O autoconsumo eléctrico é unha ferramenta eficaz para reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro e diminuir a dependencia de fontes de enerxía non renovables. Así mesmo, a utilización de enerxías renovables autóctonas, tan abundantes na nosa terra, curiosamente o sol tamén, pero o vento e a auga, non?, reducirá considerablemente a dependencia enerxética exterior e todos aqueles acontecementos que se van producindo, como foi a guerra de Ucrania, etc. En definitiva, o autoconsumo eléctrico permite aos cidadáns producir a súa propia enerxía limpa, reducindo a súa factura enerxética e contribuindo á sostenibilidade do medio ambiente. A promoción do autoconsumo eléctrico en Arteixo pode estimular a economía local, xerando emprego e fomentando a innovación tecnolóxica no ámbito de enerxías renovables. Non debemos esquecer o fomento de iniciativas cooperativistas para a produción enerxética, que deben ser apoiadas polo propio Concello, tal e como se fai como existente en actualidade, de Equiluz, non? Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Son bastantes, e repito que están centralizados en o fomento e E o estímulo para que a xente poña, así como as outras mocións que levamos nos días, estaban máis en outra vía, en estas están centradas na parte económica. Primeiro, redacción e aprobación do Plan Municipal de Fomento do Consumo Fotovoltaico para promover o autoconsumo eléctrico en Arteixo, que inclúe incentivos económicos e facilitación de trámites administrativos para os cidadáns e empresas que deseen instalar sistemas de autoconsumo. Isto creo que a canción de vontade, se se quere ou non se quere, non hai moito aquí que pensar, non? Realizar campañas de concienciación e información sobre os beneficios do autoconsumo eléctrico dirixidas tanto á cidadanía como ao sector empresarial, utilizando diferentes medios de comunicación como redes sociais, prensa local, cartelería, entre outros. Aquí tampouco hai moito que pensar, non?, para tomar unha decisión de se sí ou si non. 3. Organizar sesións informativas e obradoiros prácticos sobre a instalación e mantemento de sistemas de autoconsumo eléctrico en colaboración con expertos no ámbito das enerxías renovables e asociacións locais, que hai aquí que pensar para tomar unha decisión. Se está ou non se está. 4. Promover a participación en eventos comunitarios, feiras e exposicións relacionadas co autoconsumo eléctrico, onde se poden mostrar casos de éxitos e demostracións prácticas de funcionamento de enerxías renovables, igual que no casos anteriores. 5. Instalar paneles solares fotovoltaicos en estudios e instalacións municipais como exemplo de compromiso con a transición eléctrica e a loita contra a crise climática. É que isto xa se aprobaba en outra moción e estaba o Partido Popular de acordo. Entonces, que pasa que ahora non? Que hai que pensarlo. 6. Establecer exencións fiscais ou reducción nas tarifas municipais significativas para os cidadáns e empresas que están en sistemas de autoconsumo eléctrico. Penso tamén que non hai moito que pensar. Séptimo, crear un fondo de subvencións para o financiamento parcial da instalación de sistemas de autoconsumo, especialmente para aqueles con menos recursos económicos. Aquí, igual, hai que esperar o ano que ven aos orzamentos para crear unha partida orzamentaria, bueno, pero se pode adquirir o compromiso de que nos seguintes orzamentos se establezca esa partida orzamentaria a este efecto, ¿no? Que isto igual non ten que ser obligatoriamente a aplicación neste curso económico, ¿no? Octavo, colaborar con outras entidades e institucións para promover a formación e capacitación, instalación e mantemento de sistemas de autoconsumo eléctrico. Tampouco hai moito que pensar e darlle o coco aquí para dicir que sí ou que non. E noveno e último, apoiar firmemente todas as iniciativas cooperativistas para a produción de enerxía eléctrica que beneficien a toda a veciñanza que non pode instalar nas súas vivendas estes elementos. Xa se está apoiando a unha iniciativa que hai, aquí é o que se di, que se salen outras, evidentemente non se vai a primar unha sobre outra, non? Senón que se faciliten todos. E estes son os puntos de acordo. Gracias. O noso Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños vai a votar a favor desta moción, xa que estamos a favor do autoconsumo fotovoltaico para promover o autoconsumo eléctrico. Debemos ter en conta que existen diversas liñas de axuda para desenvolver estes proxectos dende o Fondo Europeo de Desarrollo. Existen liñas de axuda tanto para administracións públicas como para empresas e particulares. É verdade que as administracións deben presentar os proxectos cando os prazos das convocatorias estén abertos, interesándose por ter proxectos elaborados para que se poidan presentar en tempo e forma cando se abren estas convocatorias. No referente ás axudas para empresas e particulares, si é verdade que dende as administracións se deben facer publicidade, informar e mesmo axudar na tramitación das mesmas. En moitas ocasións, estas axudas non son tramitadas por falta de coñecemento e información. En canto ás administracións locais, en moitas ocasións non se tramitan estas subvencións. Nun concello como Arteixo, onde contamos cos suficientes recursos técnicos, deberíamos presentar proxectos para todas aquelas subvencións que fosen de interese e beneficiosas para o noso municipio e a nosa veciñanza. Por todo isto, votaremos, como xa dixen anteriormente, a favor, xa que estamos de acordo con promover o autoconsumo eléctrico. Gracias. Sí, tamén anunciar que o noso grupo vai a votar a favor desta iniciativa do BNG, que ben é certo que ten moitos puntos de acordo, pero ben é certo que tamén se pode visualizar con certa rapidez para saber máis ou menos o que un pode, porque ao final unha moción non deixa de ser un acordo dun marco de referencia para logo poder realizalo. Nese sentido, creo que dá tempo suficiente, non é moi comprensible que fai un par de horas se dixera que 6 días era suficiente para analizar un plan de acción local sobre o marco estratégico e que agora unha iniciativa destas non sexamos capaces de poder analizala e sacar pois aquelas cuestións que creemos que poden pois mellorarse. O sea, algún tema que o grupo de goberno cree que non se pode realizar, pois se supone que o pode decir. En xeral, eu creo que elaborar plans precisamente de eficiencia enerxética ou de fomento do autoconsumo creo que é axeitado e ademais se pode estar perdendo pois fondos millonarios tamén europeos con relación a este tema. Solo falar, por exemplo, de unhas iniciativas que nese sentido pois levou a cabo o Concello de Ares, que eu creo que dun xeito moi acertado pois foi a presentar moitos plans de eficiencia enerxética, chega a ter un montante, creo que de millón e medio de euros en proxectos precisamente de eficiencia enerxética, que cuestións que fala aquí de autoconsumo, de instalación de paneles solares, de renovación de tal, o sea, creo que un concello tan pequeno como Ares, que ten un orzamento que significa o 10% máis ou menos do que ten o Concello de Arteixo, debe ter 7 millóns e medio de euros de presuposto máis ou menos, ou rondar por aí, creo que nos dá unha certa enfoque do que se podría facer en concellos como o noso para poder implementar pois un plan de eficiencia enerxética de fomento do autoconsumo que sería moi axeitado. Por lo tanto, nos votaremos a favor. Como decimos, a ver, siempre estamos, no tiene nada que ver lo que es el desarrollo de un plan de acción local y una agenda urbana que llevamos 2 años haciéndola, no tiene nada que ver, en la que se dio participación a todos los grupos y a todas las entidades con presentar una moción que nosotros podemos, sí, ya voy a eso, pero presentar una moción que después va a tener implicaciones directas en el Concello. Es que lo que no queremos, sobre todo a vosotros, Raúl, es aprobarla por aprobar. ¿Entiendes? De nada vale aprobar una moción y después no hacer nada. Es la redacción y la aprobación del plan municipal de fomento ya está dentro de una de las actuaciones de la agenda urbana. Es que ya está, eso ya sí que lo tenemos programado y actuado sin ningún tipo de problema. Las campañas de coordinación sin problema, organizar sesiones informativas sin problema, promover la participación de eventos comunitarios sin problema, instalar paneles fotovoltaicos en edificios, eso ya está también dentro de la actuación por parte de la Concejalía de Obras y dentro del plan de acción, ¿no? Establecer exenciones fiscales, ya estamos trabajando en ello, incluso ya lo hay para lo que son los paneles fotovoltaicos. Claro, crear un fondo de subvención, es que eso ya no lo podemos decidir así tan alegremente ahora. ¿Eh? Aunque xa dicen que neste orzamento non se podrá aprobar, pero No, sí pero, un pero compromiso este orzamento para no sabemos si lo vamos a poder aprobar en el 25. No sabemos si lo vamos a poder aprobar en el 26. Es que eso requiere un estudio. Y dices, crear un fondo de subvención para el funcionamiento parcial de instalaciones del sistema de consumo, especialmente para aquellos con menos recursos económicos. Es una contradicción. Yo creo que probablemente la gente que tenga menos recursos económicos no va a hacer este tipo de instalaciones. Es que ese es un problema. Ya sé que no es A ver, excluyente, pero por lo igual menos non chega oye, a, claro, a poder invertir, pero con esa axuda sí. Pero ¿qué axuda? E lle va a supoñer un beneficio ¿Hasta qué tipo de futuro. ayuda llegas? ¿Qué tipo de recursos? ¿Qué es pocos recursos? Porque probablemente la gente que tenga pocos recursos, pues este tipo de cuestiones o acceder a ellas, pues le va a ser una cierta dificultad, ¿no? Yo por eso, no sé si podemos aceptar, dejar en esta, si nos las permites votar por puntos, te aprobamos todas menos el punto 7 porque está bien planteado, pero yo prefiero que esto se estudie más en detalle por todos los servicios económicos del Concello. O que podemos facer é cambiar a redacción do punto 7, en vez de crear un fondo de convención, estudiar a creación dun fondo de subvención. De acuerdo. Entonces estamos de acuerdo, ¿eh? Sí. Vale. Sí, porque estamos de acordo en que é un tema que hai que estudialo, evidentemente, porque os cartos non choven do ceo, son cartos de todos, e dos veciños, e entre os veciños temos que responder do seu gasto, non? Entonces hai que, evidentemente, ten que levar un estudio económico detrás, entonces que se estudie, non hai problema, claro. Pero eso es todo. No, logo interveño despois con outras cosas. No, iba a decir que. Que me dá un pouco de repelús unha cosa que acaba de decir o alcalde, é dicir, que se vamos a aprobar esta moción por aprobala e logo, porque é que se aprobamos o mandato pasado, entonces a que se aprobou ano pasado foi así, ale, para que estén caladiños e contentos, non? Sí, pero eso non é nada. Por ahora non hubo ningún avance en ese sentido. E sí que hubo compromiso de crear unos. A cooperativa foi unha iniciativa externa que estou de acordo en que se apoie, non? O decir, faltaría máis que non apoyáramos, pero que o Concello tamén ten que facer cousas, o Concello ten que instalar paneles solares nos edificios municipais, o Concello ten que instalar puntos de recarga eléctrica. Sí, que é complicado, pero si non se fai nada é máis complicado aínda, porque entonces sí que non se van a instalar nunca. É dicir, estamos ante un problema, que hai que utilizar vehículos eléctricos, pero evidentemente non hai puntos de recarga. Se non poñemos todos da nosa parte, é dicir, dicindo que a culpa é de outros, bueno, polo menos a iniciativa ten que estar da nosa parte e crear eses puntos de acceso. Logo, as iniciativas, por exemplo, esa rebaixa do 50% de IBI durante 3 anos é pouca. Eso non creo que ninguén tome a decisión de instalalos en base a que vai a ter esa rebaixa no IBI. O sea, ten que ser un pouco máis. E logo información, no? Como facelo, os trámites, todos os puntos legais que hai que cumplir, o sea, todos os condicionantes legais, perdón, que hai que cumplir, e logo as posibilidades que dá tamén a Administración, a propia Facenda, no? Na declaración do IRPF para desgravar posteriormente. O sea, hasta estaríamos de acordo en crear unha oficina de asesoramento para isto, porque é importantísimo cara ao futuro que estamos indo, que estamos a inverso, darlle a importancia que ten a todas estas cosas, no? E ao campo climático. Entonces, no que este na nosa man, na man do Concello, me refiero na man de todos os grupos políticos, hai que poñer todo o que este na nosa man. Non botarlle culpa aos outros, decir, mira, nós facemos o que temos que facer. Se logo temos trabas, con respecto a outras administracións, bueno, pues intentaremos solucionalas, pero polo menos que na nosa vontade este, porque aí está o noso futuro, e o futuro dos nosos fillos, e digo máis, e sobre todo dos nosos netos, no? Para que os que xa somos un pouco máis maiores, que xa os temos, no, a mí me ten polo menos altamente preocupado, no? O mundo que se van a encontrar, no? Cando che, en todos os sentidos, laboral, pero sobre todo climático, no? Tamén. No? E nada máis, agradecer o voto positivo de ahora todos os partidos con esa modificación e listo. E a traballar en elo. A ver, rebaixar o 50% do IBI durante 3 anos se parece pouca axuda? Eu creo que efectivamente a mellor habría que poñer, e non miramos a renta, eh? Non miramos a renta. Agora, É que igual habería que mirala. Claro, eu creo que hai que mirala e te podo asegurar que o 90% non vai querer acceder a estas axudas. Non, porque a realidade, generalmente se están instalando este tipo de paneles fotovoltaicos en viviendas unifamiliais e a maior parte desa xente ten unha renta moi elevada. Sí, pero porque quizáis non hai outro tipo de axudas. Terían que instalarse e fomentar a súa instalación en edificios de varios pisos, ¿no? Pero edificios, ou vou decir, xa trasladamos aquí a opinión varias veces, nunha comunidade de veciños que poda haber aí abaixo, 14 veciños que moitas veces teñen dificultade para poñerse de acordo para instalar un ascensor, imagínate o que é a xestión do que é a instalación de paneles fotovoltaicos na súa cubierta. Eso ten a súa Pero é dificultade. que eso é a nosa función, incentivar que se instalen. Non? Sí. Se nos vamos a decir, non o facemos porque como non se vai a No, poñer de home, acordo, Raúl, nós o que somos como nos realistas. ascensores, No. tampouco. Os ascensores sí que é unha actuación de éxito por parte deste Concello, que non había antes ningunha axuda, e se está traballando de maneira moi intensiva nese sentido para que podan acceder, pero ten a súa dificultade. Ten a súa dificultade. Pasar do 0 a 100 non é fácil, non é fácil. O volvo a decir, en este caso, a posibilidade do Concello de rebaixa do 50% do IBI, o 50% durante 3 anos. Eu creo que, oi, pois é unha rebaixa moi importante. Se rebaixamos 100 durante toda a vida, pois chegará un momento que aquí non pague nadie. Porque ao final eu digo, bueno, pois mira, se me instalo dúas placas solares ou tres ou catro placas solares que me costan 3.000, 4.000 euros e se me rebaixan durante 10 anos o 100% do IBI, pois sí que é un grande aforro. Este tipo de subvencións teñen que ser comedidas, acotadas, e sí que meter un criterio de renta como hai en outro tipo de subvencións. E saberedes que como haxa un criterio de renta, o 90% da xente non vai acceder a estas subvencións. E que subvencionar todo nesta vida é un error. É un error. É un error. É un error que estamos convertindo a este país nun país completamente subsidiado. É un error, non é un error. Eu creo que é unha equivocación estratégica que vai a penalizar. Porque, de verdade, oe, a xente que... É como vamos a financiar o 50% da compra dos coches eléctricos. Como creemos que os coches eléctricos son o futuro, pois que todo o mundo compre coches eléctricos. O vai financiar, como pasa en todo, non que financian o Estado, nin a Xunta, nin a Diputación. Ao final, toda a carga é para os concellos. Nada, pois vamos a empezar a comprar coches eléctricos a todo o mundo. Se me permites, é un tema que no futuro non pode prevalecer. Do que se trata é de fomentar no momento que haxa un parque de coches eléctricos que considere que pase ese Rubicón, entonces xa non é necesario esa. Si ti fomentas e creas esa necesidade de ter coches eléctricos en todo o mundo ten, entonces xa non son necesarias esas subvencións. Estamos no primeiro paso. É como, eu sempre poño o exemplo dos fases. Antes ninguén compraba un fax porque non tiñas a que mandarlle un fax, non? Entonces non había, ninguén compraba faxes. Hasta que chegou un momento que había o suficiente xente que tiña unha máquina de fax para que ti tiñas a necesidade, bueno, e foi un boom, todo o mundo tiña un fax hasta na súa casa, non? Entón, aquí igual, ti tes como administración que impulsar ese inicio que é dificultoso. Entón, como unha cosa difícil non a facemos, a administración a que ten que facer. E no momento que xa lle demos o pulo e xa vai para adiante, entonces estou de acordo en que non temos que ser unha sociedade subvencionada, non? No, mira, falar do vehículo eléctrico neste país é un chiste. É unha broma, unha coña. É unha cousa irreal, é unha cousa ficticia que están engañando todo o mundo. Nadie pode ter, ou a maior parte da poboación non pode acceder a un vehículo eléctrico porque non ten onde cargalo. Podemos ir todos co buenismo, a creencia do cambio climático, de intentar... Pero a realidade do país é a que é. Eu estou nunha postura máis realista aquí. Se ao final todas as iniciativas de mellora de eficiencia enerxética, onte estivemos un debate sobre construcción sostible. Si ten que ser sempre a iniciativa pública quen faga que todas estas cuestións sean as que vayan adiante e que Pero que é a súa función, a da administración, non? Pero imagínate Vamos a seguir dependendo do petróleo ruso, do gas ruso, toda a vida, contaminando. Raúl, non depende do Concello de Arteixo. É que non depende do que este na súa man. Claro, pero é o que che digo, nós, que sí que está na nosa senda urbana, que está no noso plan de acción, que levamos tempo falando e falando destos temas, queremos ter unha posición realista. Eu o que creo que moitas veces este tipo de políticas de subvencionar todo son contraproductivas. Contraproductivas. E creo que ao final non favorecen realmente a necesidade que se me dis, isto é unha cuestión persoal, non? Unha cuestión de opinión. Se me dices favorecer o autoconsumo eléctrico antes de facer o cambio de envolvente enerxética nas fachadas, eu vou sempre ir por a envolvente das fachadas. Sempre. E a nosa máxima prioridade é que os veciños de Arteixo, con un parque de vivenda moi antigo, que moitas casas non teñen aislante, e que sí que hai unha gran cantidad, en este caso, de fondos NEX vinculados ao que son as envolventes, se os veciños de Arteixo poden cambiar a fachada da súa casa, reducen o consumo un 50%. Presento unha moción no seguinte pleno, en ese sentido, nos votaremos que sí. Sí, pero eso non é o objetivo. Tamén, oi, o que dicimos tamén, que o comentaba tamén antes Inés, co tema da vivienda, se ao final, pois bueno, pois se ten que facer cargo o Concello do 100% de todos os procedimentos, de todas as gestións, de todo, pois xa non vamos a pedir a eliminación da Diputación, vamos a pedir a eliminación do Estado. Es a ser totalmente independientes e autónomos. Temos que gestionarnos todo no mundo. Hai que facer a gestión, eu que sei, non sei, hasta do petróleo ruso que veña, cando veña aquí a Repsol, decir que. Non temos capacidade os concellos, ou polo menos, e nós que xa somos un concello de certa entidade, para poder abordar todos os... Sí que temos as prioridades. A mí me dis, prioridade, a envolvente dos edificios, as fachadas, sí, porque o vexo máis factible. É máis fácil que se poñan de acordo os veciños para cambiar a fachada e poñer aislante na fachada que para colocar 10 ou 12 placas solares no tellado. Mira, xa tedes dúas mocións para o seguinte pleno. Primeira moción, desaparición das diputacións, e segunda moción, envolvente das fachadas. Facemos o traballo. A desaparición do Estado. É que ao final vamos a facer, non sei, o que dis ti, pois teremos que ser nós os que fagamos todo. E a que te referías con envolvente? A facer as casas pasivas? No. Eso es otro debate complejo, que es el tema de la construcción sostenible. Tú le vas a pedir a un promotor que no te va a construir en Arteixo, porque el coste es elevado, que introduzca dentro de su construcción una construcción sostenible, que se vaya como passive house o cosas que todavía encarece más. Es que eso es un tema complicadísimo. No, en envolvente, las líneas de subvención que hay ahora por parte de los fondos NEXT, que se abren a tanto estatal como a nivel autonómico, de renovación de fachada, SATE, sistema SATE, y cambiar las ventanas. Y eso garantiza que los vecinos en el momento tengan el 50% de ahorro en la tarifa eléctrica, porque es que les mejora las condiciones de vida. Bueno, o SATE forma parte das casas pasivas. No, para mí no. Para mí no. Para mí el SATE, no, el polistireno no forma parte de las casas pasivas, ¿eh? No, eso te lo puedo asegurar. No, que venden a pasividade con No, porque la Passive House son, pues no nos es el tema de casas 100% eficientes energéticas. No, yo cuando hablo de sostenibilidad, pues voy a lo mejor a unos sistemas de lana mineral, otro tipo de aislante que no sean a lo mejor con una producción tan industrial. Pero eso es un criterio, ¿vale? No. Entonces, Raúl, en el punto séptimo cambiamos crear, estudiar la creación de un fondo, ¿vale? Vale. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Punto noveno. Moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á precariedade laboral e por un traballo digno. Ben, esta moción presentámola porque creemos que é imprescindible para os momentos actuais. Bueno, vou pasar a ler a exposición de motivos. Hai 2 anos da aprobación da última reforma laboral, Decreto Lei 32/2021 do 18 de decembro, coa que nace unha nova reforma coa gravidade de non derrogar as anteriores, especialmente a de Raxoi de 2012, que tantos recortes e danos ven causando aos dereitos da clase traballadora. Desde a súa entrada en vigor, confírmase mes a mes que o que estivo anunciando a CIGA e o BNG que sucedería no momento da aprobación. Novas modalidades de contratación polas que se multiplica a precariedade, cambiando a forma, pero non o fondo, mudando as estatísticas, pero non a realidade. Imponse a xeneralización da contratación a tempo parcial e a fixa discontinua, que pasa a substituir os contratos temporais, que se ven sensiblemente reducidos. Ao mesmo tempo, permítese o abuso e uso fraudulento dos períodos de proba con modalidade de contratación que de xeito que os contratos se rescinden por non superar o período de proba, sen ningún tipo de indemnización, operando para todos os efectos como un despedimento libre. Por último, refórzase o papel das ETTs e das axencias privadas de colocación para levar adiante toda esta reforma en prexuizo dos servizos públicos de emprego. Unha reforma laboral á que se suma o fomento dos ERTES permanentes, a continuidade das desigualdades de xénero e a extensión dos baixos salarios, mentres a patronal dispón de máis mecanismos legais para empeorar as nosas condicións laborais e salariais. Así, deste xeito, as empresas transfiren ao sector público os custos sociais de toda esta realidade de precariedade xeralizada, ao tempo que se dificulta o acceso á duración e ás contías das prestacións por desemprego. O resultado é unha clase traballadora empobrecida, xa que se instaura por lei. a inestabilidade e a inseguridade laboral e se institucionaliza a pobreza laboral. Ter traballo xa non permite os ingresos necesarios para vivir dignamente e poder acceder a dereitos básicos como alimentación e vivenda. Son especialmente exemplo desta realidade a mocidade e as mulleres, convertidas en man de obra barata, parecendo non ter fin a fenda salarial. A acción dos gobernos e da política laboral debe superar o centralismo español, a submisión aos principios neoliberais e que o economicismo dite a regulación e a aplicación dos dereitos sociais. A importancia na protección dos dereitos da clase traballadora ten relación directa con poder facer fronte con xustiza social aos efectos no cambio do tecido productivo e no mundo do traballo, sobre todo en Galiza, ante a descarbonización e o forte impacto da implantación das novas tecnoloxías na economía, en que se intensifica o proceso de valorización do capital, mentres que se desvaloriza o traballo, acelerando a concentración da riqueza en menos persoas, en territorios máis lonxe de Galiza, ao tempo que vai a máis o risco da exclusión social e dun elevado estrutural desemprego. Son urxentes medidas para rematar coa precariedade, o abuso da contratación a tempo parcial e coa temporalidade en todos os sectores de actividade, tanto do ámbito privado como nas diferentes administracións e empresas públicas. Por último, no pleno do Congreso dos Diputados do pasado 10 de xaneiro, un dos tres decretos sometidos á votación non saíu adiante e fixo que non se aprobase a prioridade aplicativa dos convenios colectivos autonómicos. Cómpre xa facer realidade un piar básico co marco galego de relacións laborais e poder exercer o dereito de decidir a negociar en Galiza os nosos convenios colectivos, as nosas condicións de traballo de forma directa e democrática, con solucións xustas á nosa realidade laboral, social, industrial, económica e demográfica. Por estes motivos, o BNG propón ao Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Primeiro, reclamar ao Goberno galego a urxente aprobación dun plan galego de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno e servizos públicos na nosa terra. Segundo, demandar do Goberno español a derrogación da reforma laboral de 2012 e aprobar un cambio radical na reforma do 2021 para a creación de desemprego digno e con dereitos e aprobación dunha nova legislación laboral e social que restitúa os dereitos perdidos e favoreza novos dereitos. 3. Instar ao Goberno galego e español a aprobación dos cambios legislativos necesarios para favorecer a repartición do traballo, reducir a xornada laboral semanal ás 35 horas para avanzar na aplicación da xornada de 4 días, 32 horas á semana, xa que os avances tecnolóxicos e os cambios na organización do traballo permiten facelo para xerar máis riqueza social. E cuarto, instar ao Goberno español a aprobación inmediata dun novo decreto para a recuperación da prevalencia aplicativa dos convenios colectivos e acordos dos marcos autonómicos de acordo á modificación dos apartados 3 e 4 do artigo 84 que contemplaba o apartado 2 do artigo 1 do decreto 7/2023 de 19 de decembro. Así mesmo, reclamar ao Goberno galego e español un acordo para completar as transferencias a Galiza das competencias pendentes para poder exercer todas as funcións en materia de legislación e xestión do traballo e emprego, formación e recoñecemento de prestacións, transferencia íntegra da formación para o emprego. Alternativa dos Veciños votará a favor desta moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego. Máis que nada, e como non pode ser doutro xeito, defendemos os dereitos da clase traballadora e do traballo digno e de calidade. É verdade que este tipo de mocións deberíanse tratar e debater no Congreso dos Deputados ou no Parlamento Galego. Repito, unha vez máis, por desgracia, pouco imos arranxar neste pleno este tema. Eu aínda espero que se tramiten as mocións que se aproban neste pleno e que afectan directamente ao noso municipio e si se poderían levar a cabo sen ningún problema. Pero tamén cabe destacar que nos defendemos e compartimos neste caso con vós os dereitos dos traballadores e das traballadoras e, por suposto, o traballo digno. Igualmente, o noso grupo votará a favor da moción, xa que compartimos a exposición de motivos e os acordos que se citan na mesma. Gracias. Vamos a ver. Vou anunciar que o noso voto vai ser favorable a esta moción, porque evidentemente o seu título dice clarísimamente "Stop precariedade laboral por un traballo digno". Dende logo este grupo municipal e o Partido Socialista traballará sempre porque isto se acade para todos os traballadoras e traballadores. Sin embargo, vou a facer unha serie de alegatos tanto á exposición de motivos, que non concordo con todas as cousas, e tamén algún dos puntos de acordo, non? No 2019 firmáronse 22,5 millóns de contratos, dos cales o 91% deles eran temporales e afectaban a 20,4 millóns de traballadores. E o 9% foron indefinidos en esa época, non? E afectaban a 2,1 millón de traballadores. No ano 2023, despois da reforma laboral, firmáronse 14,3 millóns de contratos, no cal 57% foron temporales, afectando a 8,1 millóns de traballadores, e 43%, fijadevos a diferencia dun 9 a un 43%, foron indefinidos. No ano 2019, os contratos indefinidos supoñían un 8% da contratación que se firmaba, mentras que no 2023 xa supón unha 28%, é dicir, máis dun aumento do 20%. Isto conocíamolo moi ben as traballadoras e traballadores de grandes empresas que sufrimos durante anos contratos temporales, contratos por tempo determinado, contratos abusivos por circunstancias da produción e, sobre todo, o contrato abusivo que conseguiu este goberno eliminar, que era o chamado contrato por obra. O contrato fala na exposición de motivos, fala de que se reducen os contratos temporais. Non, se reduce o contrato eventual temporal porque se establece unha duración máxima de 6 meses con unha prórroga solo en casos determinados. E, ademais, con esta reforma laboral que se levou a cabo, este contrato, para poder facelo, as empresas deben xustificar por escrito as causas da contratación temporal, sexa por aumento de tarefas, por exceso de pedidos, etc. Non? Antes, estes contratos temporales usábanse sin xustificación ningunha e se renovaban hasta o seu límite máximo, que era moi superior aos 6 meses, incluso ao ano. E tamén se utilizaban a contratación do mesmo traballador con este contrato e logo pasaban a contratos por circunstancias da produción e logo te cambiaban a contratos por obra, permanecendo na empresa anos e anos sin lograr ser nunca indefinido. Coa reforma laboral, nós, os traballadores que sufríamos este tema, por fin puidemos pasar a un contrato indefinido. Moitos de nós, pois, despois de 4, 5, 6, 7, 8, 9, incluso 10 anos de abuso de contratación por parte das empresas, porque o sistema que había, e co que sí estou totalmente de acordo, e ca mala reforma laboral do 2012 de Mariano Rajoy, deixaba que as empresas abusasen de a contratación dos traballadores. O contrato que nombra aquí tamén, o aumento do contrato, do fijo discontinuo, que antiguamente prácticamente non se usaba, e que neste momento chega a un aumento dun 15%, pois este contrato é o que pasa a cubrir aqueles chamados contratos por obra, como dicía antes, os de circunstancias da produción. Por qué? Porque evidentemente que as empresas sí que necesitan ter un contrato con ese tempo determinado e poida deixar o traballador poida irse durante un período determinado que fijan como máximo 3 meses, porque teñen unha produción durante un tempo determinado moi alta e ao mellor despois teñen unha produción moi baixa, que é o que se chama a campaña baixa, non? A diferencia cos outros contratos é que neste contrato débese fijar a duración estimada da actividade, que non se extingue, que o traballador sigue sendo traballador da empresa, simplemente se interrumpe. Se estipula no contrato, se estipula na reforma, se estipula a forma e o orden de chamamento e debe de quedar reflexado tamén nos convenios para a incorporación de novo dos traballadores á empresa. A empresa está obrigada a conservar ese dereito do traballador á incorporación por o orden que lle corresponde. Aínda que o traballador, por causas de forza maior que poida demostrar ou por unha incapacidade temporal, non poida acudir a ese chamamento nese ano, sigue mantendo o dereito de ir na próxima campaña, na campaña seguinte, sigue mantendo o seu dereito, sigue sendo traballador da empresa. Cando o traballador queda en período de inactividade, ten dereito á prestación por desempleo e contabilizará como tal. Contabilizará como tal. Se usa isto en postos estables, é dicir, se usa en actividades como, por exemplo, para que se entenda como turismo, traballadores que forman parte dunha plantilla, por exemplo, nun hotel na Costa do Sol, pero que durante o inverno ten que baixar ese número de traballadores porque xa non teñen venda, non? E esa é a diferencia a gran diferencia co contrato por obra, un contrato totalmente discriminatorio que lograron anular, era que sigue sendo traballador da empresa, siguen guardando os teus dereitos, incluso o dereito á antigüedade, cando co outro contrato perdías completamente os teus dereitos. Despois fala tamén aquí dos períodos de prueba, algo que non entendo moi ben, porque os períodos de prueba están establecidos no Estatuto dos Traballadores, no artículo 14, e dicen que os técnicos titulados teñen un período de prueba máximo de 6 meses, e os non titulados de 3 meses, e os traballadores non cualificados teñen un período de prueba de 15 días. Isto non dá lugar a ter ningún tipo de indemnización cando finaliza. Se a empresa non está contenta durante o período de prueba, evidentemente, o traballador ten que marchar. En canto tamén fala de un tema das ETTs, en perxuicio dos servicios públicos de emprego. Hombre, calquer traballador que estuvo no paro sabe que desde o Servicio Público de Emprego non suelen chamarte moito para traballar, non? E si as ETTs o que están facendo, eu non estou de acordo con elas para nada, pero o que se está facendo é que as empresas utilizan este sistema e moitos destes traballadores quedan como traballadores indefinidos. Pasan un par de anos dentro dunha empresa e quedan como traballadores indefinidos. Co tema da desigualdade de xénero, hombre, cabe recordar que este goberno aprobou o terceiro plan estratégico para a igualdade entre homes e mulleres e o Real Decreto 901/2020 do 13/10 que regula os plans de igualdade entre homes e mulleres para acabar ca desigualdade tanto salarial como de calidad no traballo e de ascenso aos postos. Tamén co tema da prestación de desempleo, tampouco entendí moi ben na moción, cal é a dificultade ao acceso, que dice que hai unha dificultade maior agora, o acceso ao desempleo. Eu, así de memoria, sei que se traballas un ano tes 4 meses de paro, se traballas máis, tes máis tempo. O que se recuperou este goberno é que a partir dos 180 días que cobras o 70% da túa base de cotización, se acabou o tempo. No, como falades tanto. Perfecto, bueno. Acabo neste punto se me deixades. Si pasas a cobrar despois o 60%. Este goberno foi o que recuperou ese 10% que rebaixou o goberno de Rajoy, que puxo os 6 meses seguintes o 50%. Bueno, teño despois outro turno de intervención contigo. Intento ser breve, simplemente que falaban mención á lei de Raxoi, a reforma laboral do 2012, pois que realmente o obxectivo pois era a creación de emprego, non? Había unha rixidez do mercado laboral Que era a destrucción do emprego e tamén unha taxa de paro disparada en aquel momento, non? Entón, o que permitiu foi esa flexibilidade e a seguridade do noso mercado laboral, alternativas para que a última opción fose o despedimento e medidas como ERTE, que en este caso o Goberno Central pois tamén utilizou nos momentos da pandemia, non? A reforma do 21, prohibir os contratos de obra e servicio, como xa falades, que non me quero estender de maneira minuciosa en isto, pois obliga as empresas a contratos fixos para as actividades temporais, o que realmente conleva a unha precariedade, sin duda algunha. Polo tanto, xerar as condicións precisas para manter o emprego, xerar novo emprego, pois é o que fai o PP, e iso é o que non se consigue simplemente con cambiar o nome dos tipos de contratos laborais dos que están a falar vostedes aquí. A reducción da xornada laboral mediante a estrela, que foi a estrela en este caso de Sumar, que foi o que é un requisito imprescindible en aquel momento pois, para que prosperara o pacto de goberno de Pedro Sánchez, pois en este caso o BNG, si realmente fora importante, pois en aquel momento se podería sumar a ese pacto, que non o fixeron, e en cambio agora deberon de reflexionar e o van traendo a nivel municipal e rescatando así nos plenos municipais este tipo de medidas, non? O Partido Popular, sin dúbida, abogamos por a xornada laboral flexible e o banco de horas, favorecer o que é a conciliación, mellorar a calidade de vida dos traballadores, pero sen esquecer o consenso, que a veces nos esquecemos e hai que mirar todos as partes, non? E que é tan necesario e que son as que xeran realmente pois emprego. Poderíame estender un montón nas medidas que a Xunta de Galicia está levando a cabo, pero non vou a mencionar en exceso, simplemente dicir, en este caso podo mencionar que basearse na xeración do emprego inclusivo, igualitario e solitario, que é importante comentalo, o igual que forman parte máis de 7.000 entidades e empresas, tendo en conta tan só o ano pasado é que naceron 173 novas iniciativas, vale? O que se pretende é visibilizar toda esa economía social e tamén falamos pois de orzamentos importantes, houve un incremento de máis dun 3%, falamos de un orzamento de 1,7 millóns de euros destinados á rede de Eusumo, que para o fomento do cooperativismo e da economía social, e así podería mencionar o programa Es Factory, que é de cara ao emprendemento, o programa Es Transforma, que é para a recuperación de negocios, potenciar os apoios á contratación, que en este caso o programa Galicia Emprega ten un orzamento máis de 17,5 millóns de euros, que estamos favorecendo a máis de 2.100 personas e, como digo, poderíame extender moito máis. Queremos favorecer o traballo a nivel de autónomos, do pequeno emprendemento que se lle pon difícil realmente as condicións en este momento laboral, e dicir que efectivamente esta moción está moi ben, pero non temos competencia a nivel municipal, simplemente dicir que nós seguimos a traballar pois para que o emprego e a formación nesas políticas nas que podemos ter certa competencia a nivel municipal, como pode ser a ferramenta da Bolsa Municipal de Emprego, que pon en contacto as empresas cos demandantes de emprego, axudas á contratación de persoas desempregadas de Arteixo a través do programa 2 de axudas ao fomento de emprego, priorizando con maiores cuantías as contratacións de longa duración. Axudas á contratación de empresas no termo municipal de Arteixo e tamén formación de persoas desempregadas para mellorar a súa ocupabilidade a través dos cursos das AFDs, os programas integrados, os obradores de emprego que están tendo moi bons resultados, e ese é o que sí que podemos poñer en valor aquí, que é o que nos preocupa aquí en Arteixo, que é o traballo que estamos a facer, e en este caso temos que decir e podemos reflexar que a taxa de desemprego municipal, que en este caso está aí o concejal de emprego e pode de algunha maneira manifestar o bo traballo e a boa labor que se está a facer, porque pasou de 3.469 desempregados no mes de xaneiro do 2012 a 1.650 parados en marzo do 2024. Por tanto, estáse reducindo ese tipo que se está a facer unha boa labor. Gracias. No, vou ser breve tamén, porque eu creo que está todo dito. E a intención de voto? favor. A ver, eu entendo que, bueno, todos entendemos pois que é unha situación, todos entendemos que é unha situación complicada, difícil, pero que, como ben di o título da moción, pois podemos poñerlle stop tanto á precariedade laboral e mirar de que todas as persoas, porque se ben esta moción pode xeralizar un pouco, aquí hai moitos e moitas traballadoras de Arteixo e moitos e moitas traballadoras do noso país. Por tanto, bueno, agradecer simplemente o voto favorable e nada máis. Sí, simplemente recordar que a reforma laboral e o traballo deste goberno pois fixo que se recuperase o subsidio para os maiores de 52 anos que o habían recortado co goberno de Rajoy, fixo que se pasase o subsidio por desempleo de 480 a 660 euros, fixo a derogación do artículo 52 do Estatuto dos Traballadores, algo tan lesivo nesa reforma de Rajoy do 2012 que permitía despedir a traballadores con baixa por enfermedad xustificada polos médicos. Permitía despedilos e foi a primeira cousa que fixo este goberno. Tamén esta reforma laboral, pois, con respecto ao que manifestan os compañeros do BNG, que falan dos convenios colectivos de empresa, hai que recordarlles que os convenios colectivos de empresa, é certo, estou de acordo con eles, e que debe de modificarse, pero o que se conseguiu foi que frente ao convenio sectorial, o convenio sectorial faille respetar o convenio de empresa os salarios, cousa que antes non sucedía. É certo que non que lle dá prioridade de modelos de contratación e de outro tipo de cousas, que eso hai que modificalo. Pero algo que fixo tamén de moi importante este goberno con esta reforma foi volver a atraer a ultraactividade dos convenios, que non sei se vostedes entenden o que é, pero é que cando un convenio non caduca e non somos capaces de negociar coa patronal, pois a situación dos traballadores iba empeorando cada día, quedando con salarios ínfimos. E a ultraactividade deixa que o convenio anterior siga en vigor durante o tempo da mediación por outros órganos de administración. Algo importantísimo que fixo este goberno foi a subida do salario mínimo, en máis dun 45% da subida, e que reconoce a señora ministra que ten que seguir subindo, e así debe de ser, porque é certo, como dice os compañeros do BNG, que os salarios non chegan para vivir dignamente. E, bueno, no punto que vostedes falan, creo que é o punto 3, da reducción de xornada, eu estou totalmente de acordo con ela, pero é lamentable ver como cando se empeza a falar dunha reducción de xornada de 40 horas e 38 horas e media, a dereita pega o grito no cielo e ponse do lado dos empresarios que non queren para nada que se reduzca a xornada dos traballadores. Entonces, bueno, casi ler ese punto, non é que este en contra dele, que quede claro, pero casi parece unha falacia, non? Cando aquí falades de 35 horas, de 32 horas, cando a realidade que vivimos os traballadores ahora mismo é que se está falando de 38 horas e media ou de 37 horas e media, están pegando gritos no cielo tanto os empresarios, a patronal, como a dereita que os apoia. E increíble, a pobreza dos traballadores, claro que sí, que con rentas como salario mínimo de 700 euros era, pois, terrible. Me fai gracia, e eu digo polo punto que falaron antes, polo tema da vivenda, me fai gracia que se poña sempre aquí en vilo o ingreso mínimo vital, como se fora unha cousa do Partido Socialista ou de Pedro Sánchez. Vostedes o traen sempre aquí, o nombran sempre aquí. Mire, países como Alemania, Reino Unido, Francia, Bélgica, Suiza, Austria, Finlandia, Suecia, Dinamarca, Noruega, teñen ingreso mínimo vital ou renta mínima vital. E non só eles, tamén Australia, Nova Zelanda, Estados Unidos. Non é un invento do goberno socialista que está agora no goberno de España. Non é un invento. Menos mal que chegou ese goberno socialista para poñer ese ingreso mínimo vital para as persoas máis vulnerables. E outra cosa que me fixo gracia aquí, que escoitei co tema da moción da vivenda. É lamentable escoitar o señor alcalde de Arteixo decir, acusar as persoas, veciños e veciñas de Arteixo, que alquilan aquí ou persoas que veñen a alquilar vivenda no noso concello, tratalas de morosas e de que teñen intención de ocupar as vivendas. Mire, perdone, a maioría de xente que alquila nin é morosa, nin se dedica á ocupación de vivendas. Así que un respeto polos veciños e as veciñas. Teñen moitas dificultades para alquilar porque, primeiro, os alquileres son abusivos e no importe. As condicións para alquilar son abusivas, que se lle requiren non sei cantas nóminas, un depósito de diñeiro e casi máis que para unha hipoteca. Eso é a realidade. Parece que non viven na realidade que vive o resto dos ciudadanos, os ciudadanos da pé. Pouco, non teño máis que nada que dicir. Extraordinario, Ana. Extraordinaria la intervención. Yo lo que he dicho, no acusé a ninguna persona que quiera alquilar aquí. Lo que he dicho es que la mayor parte de los vecinos de Arteixo que tienen viviendas desocupadas, viviendas que no están en el mercado, tienen miedo de alquilar. Tienen miedo de alquilar. Fue lo que dije. Además, eso lo dije, lo diré y lo repetiré siempre. Que imagínate que de 100 alquileres, pues a lo mejor hay 2, 3, 4 o 5 que después no pagan. Pero la gente no sabe quién le va a tocar. Y no sabe quién le va a alquilar y quién le va a pagar o no. Y ustedes hablan del ingreso mínimo vital. Hombre, debería dar vergüenza que ustedes hablaran del ingreso mínimo vital, porque todos los países que ha dicho son países normales. Sí, España, el ingreso mínimo vital ni lo tramitan ustedes, que al final toda la carga del trabajo pasa a ser por parte municipal. Este país es un país de pandereta, es un país de broma, de chiste, de coña. Cuando usted está diciendo el ingreso mínimo vital, yo soy Pedro Sánchez, venga, ingreso mínimo vital a todo el mundo. Ala, pero después que el trabajo lo hagan los otros. Y vivienda gratuita a todo el mundo. Ahora, después que tensionemos en los concellos el alquiler de la vivienda. Sí, ¿para qué vamos a cambiarla? Es que entramos en unos debates. Ahora, lo que sí que sabemos es la vivienda. No me va a convencer a mí. Hable con la gente que tiene vivienda libre, vacante, desocupada, y dígale usted, hágale un contrato usted a alguien a 10 años. A lo mejor va a llevar una mala respuesta. Por el miedo a que después le ocupe. Porque a lo mejor cuando alquile la vivienda y a los 3 meses le dejen de pagar, va a ir a hablar con usted, o le va a pagar usted el alquiler, o se lo va a pagar Pedro Sánchez. Ah, de eso no vale. Y decir, de todas mis palabras, decir que yo le estoy llamando morosos a la gente que viene a alquilar, de verdad, es que yo no, dije que la gente, los vecinos de Arteixo que tienen viviendas vacías, tienen miedo de alquilar porque después no le paguen los alquileres o se la ocupen. Es que lo puedo decir. Que sí, hombre, mira, para ti, Ana, lo que quieras. Si estás feliz así, tú misma, ¿eh? De verdad, como es un debate tan amplio, tú háblalo en la calle, habla con propietarios y gente que quiere alquilar. Oye, y luego que me diga alquileres abusivos, conducciones abusivas, es que son tan perdona, lo que voy a decir. Son tan inútiles, el gobierno socialista, son tan inútiles que aún encima no regulan una ley. Porque usted. Joder, Dios mío, Martín, de verdad, es que no estamos en el bar, que no, esto no es el fútbol, ¿eh? Estoy en mi periodo de intervención y me referí bien a lo que es el gobierno socialista. Sí, porque están ustedes diciendo alquileres abusivos, condiciones abusivas. ¿Qué están diciendo? Que se están incumpliendo la ley. Pues reformen la ley, que son tan inútiles que no son capaces de hacerlo. El gobierno socialista. No hablo de aquí de los compañeros de Arteixo. Que sí, hombre, que sí, no faltamos el respeto a nadie, vale. Que sí, que estamos en el bar, no te preocupes, Miguel. No. Votamos, efectivamente. ¿Y eso que es voto a favor? Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Punto décimo da orde do día. Moción do Grupo Municipal Alternativa dos Veciños relativa ao consumo e venda de drogas ilícitas. Sí. Bueno, paso a ler. O consumo e venda de drogas ilícitas está a causarlle graves prexuicios á veciñanza e ao municipio de Arteixo. Os efectos das drogas ilícitas, a delincuencia e a violencia son sumamente prexudiciais para as comunidades locais a nivel microsocial, xa que os membros desas comunidades teñen que vivir no medio de mercados de drogas ilícitas onde sempre están presentes a delincuencia e a violencia, e a ameaza da delincuencia e a violencia. Na actualidade, o noso municipio está a ser vítima de moitos actos vandálicos, roubos e mesmo nalgunhas ocasións están a darse situacións de delincuencia e violencia, frecuentemente por motivos relacionados co consumo e venda de drogas. Lamentablemente, vivimos nunha sociedade onde cada día é máis frecuente o consumo de drogas ilícitas en idades máis temperás. E a esta grave problemática temos que engadir outra non menos preocupante, xa que esta situación en comunidades locais provoca delincuencia, violencia e inseguridade, tanto por parte dos vendedores como de consumidores, que en gran parte son persoas que en situacións económicas precarias buscan a maneira máis fácil de poder conseguir diñeiro para poder comprar e consumir. Veciños e veciñas dos diferentes núcleos de poboación do noso municipio sofren as nefastas consecuencias destas situacións e viven o seu día a día rodeados de medo e inseguridade. Tamén cabe destacar as situacións que se viven nas proximidades dos colexios, onde os principais implicados son mozos e mozas, na súa gran maioría menores de idade, que son tentados polos vendedores de drogas nun entorno que debería estar totalmente protexido e libre dunhas sustancias prohibidas que logo terminan por arruinarlles a vida a moitos deses mozos e mozas. Nun municipio como Arteixo, onde xa contamos con máis de 34.000 habitantes, deberíamos contar no ano 2024 con suficientes efectivos e medios para garantir a seguridade cidadá a todos os niveis, pero desgraciadamente, tal e como se pode comprobar a diario nas rúas, no Concello de Arteixo temos grandes carencias no referente á xestión da seguridade cidadá, tanto nos medios municipais como nos que son competencia de outras administracións. Por todo anteriormente exposto e argumentado, o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños solicita: primeiro, reforzar o control e a vixilancia principalmente naquelas zonas nas que xa se ten constancia de que son puntos de venda de droga. Segundo, reforzar a seguridade cidadá, ampliando e actualizando, se fose necesario, os convenios cos corpos e forzas de seguridade dependentes de outras administracións. Terceiro, mellorar a coordinación e a organización no corpo da policía local, que se cumpran tales funcións como poden ser as de patrullar, tanto a pé como en coche, xa que isto é moi importante para que os vendedores de droga perciban que existe vixilancia nas rúas do noso municipio. Cuarto, traballar en coordinación cos centros educativos e coas entidades deportivas e veciñais do municipio para desenvolver charlas e campañas preventivas contra o uso das drogas. Quinto, crear campañas publicitarias de concienciación sobre o gran problema que supoñen as drogas para a sociedade no seu conxunto, e especialmente para os mozos e mozas. Sexto, crear problemas de prevención para pais de adolescentes en risco. E sétimo, crear talleres para familias e responsables de persoas con problemas de consumo de drogas para que poidan saber como actuar e como desenvolverse ante estas situacións. Moitas gracias. Sí, bueno, consideramos que evidentemente estamos diante dun problema e moi gordo, non? Porén, nos sete acordos consideramos que falta un punto fundamental, que é o de reclamar ao verdadeiro órgano competente a solución deste problema, non? Está moi ben que a policía local se organice, se coordine con outras forzas, etc., que este presente nas rúas como elemento disuasorio. Está moi ben as campañas de información, bueno, son imprescindibles, non? Son un comentario así o máis. Están moi ben as campañas de información, os programas de prevención e todo o demais, pero debemos de demandar que quen ten que actuar, que actúe, polo que propoñemos un punto antes do punto 3, o que levaría ao punto 3, que diría instar as forzas e corpos de seguridade do Estado competentes na materia a que poñan os medios humanos e materiais precisos para actuar contundentemente sobre o problema de venda e consumo de drogas erradicando o mesmo, non? E para rematar, bueno, vamos a votar que si se admita non, pero vamos, consideramos que é un punto que completaría a moción e que sería interesante e polo que comentamos antes que estaríais dispuestos a aceptar, non? E logo poñer un punto de decir un pequeno comentario. Dentro das actuacións hai outras que poden parecer Máis directas, pero, por exemplo, o que antes comentamos e tanto que nos levou tanto tempo no pleno, fomentar a práctica do deporte é fundamental tamén para intentar erradicar, porque se a nosa rapazada a introducimos no mundo do deporte e non só por eles mismos en a actuación deportiva que evitas as drogas e o fumar e esas cousas, sino que o ambiente no que se van a desenvolver as súas compañías van a ser en un entorno saudable porque comparten os mesmos objetivos, estaremos adiantando en moito, non todo, non? Porque tamén hai que actuar en este sentido, pero sí que estaremos poñendo un gran de area e non pequeno na solución destes problemas. E nada máis, insistir que imos votar favorablemente. Gracias. Ben, entendemos que a moción é pertinente, que temos un problema importante co consumo e coa venda de drogas no noso concello, en moitas partes do noso concello, algunhas moi significativamente, e, polo tanto, todo aquilo que signifique levar a cabo iniciativas para reforzar todo o que é o control a vixilancia, tanto dende o punto de vista da Policía Local como tamén dos corpos e forzas de seguridade do Estado, que as dúas complementan a seguridade cidadá, non só unha delas, eso por lei. Pois creo que é oportuno. Logo todo o que ten que ver tamén coa coordinación e cos centros educativos. Aquí en Arteixo fai moitos anos había algo que se chamaba Escola de Pais, que funcionou moi ben durante moitos anos. Escola de Pais. O poñía en marcha os colexios en colaboración co Concello, e se formaba tamén os pais en saber como actuar nestas situacións de certas actuacións dos nenos, de como se comportaban, bueno, estas cosas, un pouco axudarlle os pais tamén a aquilo que non nacemos aprendidos, que é como educar os nosos fillos, non? Que a veces non sabemos se podemos contar coa experiencia de moita xente que se dedica a materia de formación e tamén pois, de pedagogía, e, por tanto, todo o que pon aquí con relación a eso nos parece moi oportuno e o Concello podría facer unha labor boa. E logo tamén incluso algo que sí que non se fai referencia, pero que creo que tamén hai que colaborar, que xa se fai, pero creo que, a ver, está ben que todos fagamos un esforzo por visualizar todo o que a delincuencia que supón o consumo das drogas, a delincuencia que trae consigo, non? A venta, o tráfico e todo eso, pero tamén un pouco visualizar o problema da droga en sí entre nós, non? Porque todos temos familiares, amigos ou xente que pois cae nese mundo da adicción ás drogas, que é moi fastidiado, e polo tanto tamén vemos que como hai que implementar cuestións para axudarlle a esa xente, xoven e non tan xove, a que saia e que teña posibilidades para sair dese mundo tan difícil como é o mundo da droga, non? E, en ese sentido, pois, eu creo que aquí é a maior parte da xente que ten problemas de adicción ás drogas acude, recurre moitas veces creo que a CLAC en Coruña debe ser o centro máis a entidade que ejerce un pouco pois, desa axuda. Sabemos que é un organismo dependente do Sergas, non? Que ten a súa maior parte de funcionamento basado no órgano do Sergas, pero ten tamén pois, certos convenios de colaboración, algún deles, por exemplo, baseado co Concello da Coruña, que dá unha cantidade moi importante para que podan logo realizar as súas actividades. Ali teñen un centro de día no cual se dedican pois os terapeutas, ocupacionais, psiquiatras, psicólogos, a facer atención directa ao centro de día da xente con problemas de drogodependencia, non? Tamén lles dan os tratamentos, tamén van ali a mexar cando fan os análisis oportunos de tal e cual. Tamén actúa incluso contra outro tipo de adiccións, tamén o xogo, certas outro tipo de cuestións. Va, teñen un funcionamento moi interesante, actúan e traballan con moitísima xente en Arteixo, me consta que así se fai, e por tanto tamén se podría avanzar non só en Arteixo, sino no resto dos concellos da área metropolitana que utilizamos ese servicio dos Sergas e esa entidade tan importante, porque é unha asociación que ao final vive tamén das axudas das propias administracións, de como colaborar máis e mellor para que teñan un maior número de servicios, de que podan abrir igual polas tardes que non abren. Eles tamén teñen unha comunidade terapéutica que está no Concello de Culleredo, pero que casi linda con Arteixo, a comunidade terapéutica Julio Portela, no cual hai ata 15 persoas en proceso de terapia, ahora de 3 meses, antes as facían de 6 meses para abandonar tamén o uso das drogas. Bueno, entendedes, eu estou bastante informado, colaboro moito con eles, sei que fan unha labor moi boa, e creemos que, eu creo que tamén era unha das cuestións boas de mellorar todo o que é o servicio de Dende o punto de vista tamén a atención a eses membros das nosas familias, dos nosos amigos que se meten neste mundo tan oscuro que é o mundo da drogadicción, que é un mundo moi complicado, e como podemos colaborar tamén dentro do resto das administracións para que este funcionamento pois sexa moitísimo mellor e teñan máis capacidade para poder levar a cabo, porque, vou repetir, hai poucas plazas, por exemplo, nestas comunidades terapéuticas, cando alguén ten que ingresar de urxencia nun hospital para intentar abandonar as drogas, porque nunha comunidade terapéutica para ingresar tes que estar limpio, tes que dar análisis limpios de non estar consumindo drogas, e moita desta xente o que acude primeiro é ao Sergas para facer unha especie de internamento nun psiquiátrico. Os ingresan directamente en psiquiatría nos hospitais para poder estar pois un tempo determinado sin consumo para poder logo facer unha comunidade terapéutica, e hai moi pouquiñas plazas, o Sergas establece moi pouquiñas plazas para este tipo de cuestións. Por lo tanto, eu creo que tamén é moi importante falar desto porque é parte da solución, non? Se non hai tantos, se se actúa tamén contra axudando a aqueles que consumen drogas, tamén vai haber menos mercado e, por tanto, menos delincuencia. Por tanto, añadir este tipo de cuestións, estamos completamente de acordo coa iniciativa en todos os ámbitos e creemos que se debe traballar en todos os ámbitos para intentar pois actuar o máximo posible sobre entroncar a lacra que é a droga, que vai ser moi difícil facer que deixe de existir. A droga vai estar, a droga vai existir, e se non se vende nun lado se vai a vender noutro, pero hai que intentar pois reducir o máximo posible que aqueles rapaces que poidan caer neste ámbito pois teñan a maior información posible para que non o fagan. Nada máis, moitas gracias. Bueno, buenos días a todos. Con respecto a este punto que dice Noelia, yo en primer lugar le daría la razón a Raúl. Yo pondría el primer punto que le pediría al gobierno de España, al gobierno de Pedro Sánchez, que ampliara la plantilla de la Guardia Civil, de la Policía Nacional y que nos dejara ampliar también la plantilla de policías locales para poder tener más seguridad. Porque la seguridad, no sé si lo sabrán ustedes, pero depende del gobierno de España y del señor Marlaska. Entonces ya por ahí ya empezamos a pedir eso. Si en primer punto ponemos eso de pedir al gobierno de España para que amplíen las plantillas de la Guardia Civil y de la Policía Nacional y de la Policía Local, pues sería perfecto con todo lo que estás diciendo. Después, como sabes, ha venido al Pleno del mes de febrero un convenio entre la Guardia Civil y la Policía Local para todos estos temas. Convenio que se firmó con el Ministerio del Interior y ya desde el mes de enero ya estamos haciendo estas campañas que estás pidiéndonos tú aquí. Efectivamente, ya estamos haciendo campañas de especial, de control de vigilancia, sobre todo en esos puntos más conflictivos, que de los cuales de momento estamos sacando buenos resultados, que también es muy importante, ¿no? Entonces, has visto, o te lo habrán dicho también, que este viernes pasado hemos hecho en conjunto, hemos hecho un control, conjuntamente la Guardia Civil y nosotros, también fue a partir, me parece que en el turno de noche, a partir de las 10 de la noche, hemos hecho varios controles nocturnos por culpa de este tema. Vigilaron los coches y más a las personas que los llevaban por si iban drogas, consumo de drogas, y al mismo tiempo ya hacíamos controles de alcoholemia, ¿eh?, y se comprobaban si tenían seguros, si tenían ITV, etcétera, etcétera. Esto ya lo está haciendo la policía local y ahora mismo está empezando a colaborar con nosotros bastante bien la Guardia Civil. Ahora también te puedo decir, el 17 de abril salió una nota de prensa en La Voz de Galicia por el tema de las policías locales. Yo tengo que poner una lanza muy a favor de la policía local de Arteixo, porque yo creo que lo has leído. En Oleiros, de 41 plazas, se están trabajando 20. En Cambre, de 22, se están trabajando 7. En Culleredo, de 24, están trabajando 16. En Betanzos, de 19, está bastante bien, que están trabajando 15. En Bergondo, de 5, 1. En Carral, de 5, 4, también está muy bien. Pero en Arteixo, de 34, están trabajando los 34. Aquí también en la nota de prensa decía que era un problema de las policías locales porque cambiaban, pedían destinos y tal. Yo creo que aquí la policía local de Arteixo lo está haciendo muy, bajo mi punto de vista, vuelvo a repetir, como concejal de Seguridad Ciudadana, que lo está haciendo muy bien, con mucha profesionalidad y que creo que como son buenos profesionales, ninguno se quiere ir y encima tenemos a todos trabajando, están en activo los todos. Con relación a lo que me decís de los centros educativos, esto ya lo puede contar, lo va a contar ahora mismo la concejala de Educación, Pero que es en el tema policial, le puedo decir que se hacen conferencias en los institutos y FP, se hacen conferencias sobre el tema este de las drogas. Se hacen temas de drogas, se hace tema de acoso escolar y se hacen temas de redes sociales. Y después, de seguridad vial, también se están dando charlas en infantil, primaria y secundaria. Y vuelvo a decir que con el resto de los centros educativos mejor está Inés, mejor preparada que yo. Yo creo que en mi parte creo que ya te he contestado bastante bien. Muchas gracias. Nada, no extenderme, precisamente lo que dice mi compañero, que realmente hay una coordinación, debe de haber una coordinación por parte de los departamentos para poder intervenir cada uno dentro de sus competencias y en este caso, pues, los cursos de formación que comentan a nivel de intervención individual, a nivel de intervención familiar, y además esa perspectiva transversal que no, lo que priorizamos en todo caso, que hablabais ya una vez que está establecido todo el tema de consumos, pero nos queremos enfocar en lo que es la prevención, que es en los que estamos enfocados, que es la gran necesidad, ¿no?, que a veces nos olvidamos, esa coordinación con deportes, esos espacios deportivos que comentaba Raúl, los espacios naturales, los clubes deportivos, en educación, pues, de alguna manera reforzar todos los trabajos con todos los centros educativos, los campamentos de verano, el refuerzo educativo de toda la población en cuanto a cultura, también todas las actividades que se llevan a cabo con las bebetecas, los servicios de atención temprana que hemos puesto, a nivel de juventud. Realmente se trata de tener una cartera amplia desde los más pequeñitos para que estén ocupados y para de alguna manera sacarlos de la calle y dar soporte a las familias en donde podamos también educarlos y reeducarlos. Además, una de las medidas que aplicamos ya en el año 2017 precisamente era para que todos estos niños y niñas más vulnerables o familias pudieran acceder de manera bonificada. Se había modificado ya la ordenanza número 34, reguladora de precio público, para que pudieran acceder a cualquier tipo de servicio y de esta manera facilitar todo este tipo de prevenciones, ¿no? Llevamos más de 100 informes de exención para poder participar en este tipo de actividades, desde los más pequeñitos hasta los más adolescentes, y esto siempre con un trabajo muy minucioso de coordinación, con un trabajo individualizado, porque aquí no nos podemos olvidar que realmente tenemos un tema de protección de datos y de ser muy cautos con este tipo de situaciones, ¿no?, de menores en situaciones de riesgo, esa coordinación con el centro de menores, los informes que mandamos continuamente, todas las actividades grupales que ofrecemos como el Arteixogo, que realmente es para prevenir este tipo de situaciones de riesgo que tenemos tanto aquí en Arteixo como en la zona norte, en Meicende, que se trata precisamente para intervenir en este tipo de situaciones, no solo en los menores, sino también a nivel familiar y poder llegar al quid de la cuestión, y hay también ese trabajo coordinado tanto con la policía como con la Guardia Civil, y también la coordinación con esas ejecuciones de las medidas judiciales que nos llegan también para menores en procesos de reeducación, que ahí lo que hacemos en este caso es dar continuidad a todos los niños y niñas para cumplir un trabajo muy individualizado de voluntariado y demás, pues para seguir guiándoles y evitar, pues, ese recaimiento. También tenemos un programa Diseño tu Futuro, en que ya lo iniciamos en el año 2016, que precisamente llevamos trabajando con más de 150 niños precisamente para en el ocio, en temas de verano, poder trabajar con ellos, y creamos otros grupos de trabajo para refuerzo socioeducativo, teatro inclusivo, precisamente para trabajar con este tipo de población. Y los Concilia, que consideramos que también estamos trabajando con esas familias más vulnerables, damos ese trabajo y recalcar eso. Y no me extiendo más, bueno, y luego el ACLAD, que mencionaba también Martín, trabajamos coordinadamente con todas estas entidades y servicios del SERGA, servicios muy especializados, también con UTACA, que es también con temas de alcohol, no solo con sustancias, sino también a nivel de alcohol, también trabajamos con ellos, y ahí establecemos, pues, canales de colaboración. Y no me extiendo más. Muchas gracias. Bueno, dicir que acollo de forma positiva a añadir á moción tanto o punto que presentaba o Bloque Nacionalista, tanto como o que comentaba Martín do PSOE, e o que decía José María tamén. Eu estou totalmente de acordo que se amplíen os corpos de seguridade que lle compete este tema, porque é algo que está, pois, no día a día, que lle preocupa a cidadanía, que temos un problema á vista no noso municipio. E todo o que sea reforzar, ampliar, mellorar, eu vou estar de acordo. Eu sei que a Policía Local fai un traballo que a veces en certas situacións non ten competencia, que está derivado noutros corpos de seguridade como é a Guardia Civil. Entonces, bueno, eu estou de acordo que se amplíe tanto a Guardia Civil como, se é posible, a Policía Local para poder mellorar pois este aspecto, no? Este tema que é moi importante, creo que todos estamos de acordo, porque Arteixo é moi grande, aínda que temos moita policía local traballando ahora mismo, pois sempre que se poda ampliar sería para mellorar, tanto por un lado como polo outro. E os puntos, se se queren añadir á moción, pola miña parte son ben acollidos, non teño problema. Gracias a todos. Bueno, primeiro dar as gracias por aceptar a chega ao grupo de Alternativa dos Veciños. É moi importante mostrar unha unión de todos os grupos que estamos aquí na corporación diante deste problema, porque é unha mensaxe axeitada. Bueno, non sei o sentido do voto do Partido Popular, entendo que será afirmativo a esta moción, non? E logo tamén queríamos amosar o noso apoio e agradecemento polo seu traballo á Policía Local, non? Para nada a moción é unha crítica delante deles, insisto que apoiamos completamente e mostramos o agradecemento polo seu traballo e que se siga facendo e que se incluso, na medida do posible, que se potencie na vía esta de disuasión, xa que non se pode actuar directamente sobre esos puntos de drogas, sí é importante esa disuasión, de feito está tendo efecto, non? E logo un último comentario, dicir que a Xunta, aínda que non se refira nada á moción, sí que ten bastantes competencias en esta materia, de feito se está discutindo na mesa de competencias, non, entre concellos e xuntas, tanto a prevención como a atención é unha competencia da Xunta, non? Se falou de algúns programas da Xunta, pero recordar que a Xunta ten moito que dicir aquí en este tema, incluso había unos centros de prevención de droga municipais que se está negociando para que pasen a depender da Consellería de Sanidade, non? Como é o lóxico, porque evidentemente non se pode cargar os concellos de toda canta responsabilidade ande solta por aí, non? E calquera problema que surda, pois como somos a administración máis próxima a cidadán, pois apalancamos con el, porque hai outras administracións que se desentenden, non? Entonces hai que exixirlle á Xunta que traballe en este tema, que ten unha labora moi importante que desenvolver. E gracias. Sí, por sumarme ao agradecemento ao traballo que fai os corpos e forzas de seguridade tanto local, a nosa policía local, que sabemos que está na rúa traballando a prol da seguridade dos nosos veciños, e tamén os corpos de seguridade do Estado, que tamén están a facer esa labor nas rúas e tamén pois, facendo pois, un traballo para a seguridade dos nosos veciños. Eu entendo que todo o que sexa incrementar as plantillas de persoal da Guardia Civil, da Policía Nacional, tamén da Policía Local, é positivo. Nos vamos estar sempre a favor deste tipo de cuestións, pero é curioso tamén as cousas hai que poñer. Eu entendo que é fácil sacar a crítica ao goberno actual, pero todos sabemos, aqueles que estudiamos un pouco cal era a situación deste país, de onde veo o problema actual das plantillas da Guardia Civil. José María, todos lo sabemos, a paralización durante a época de Rajoy de tantos anos de non aumentar as plazas e ir deixando que morreran esas plazas, conseguiu, sí, os recortes que hubo, claro, pero están datados e teñen números, conseguiu que se paralizaran a incorporación de novo persoal, que se volveu a recuperar no ano 2019, cachada do novo goberno, pero ollo, cando ti sacas plazas as tens que convocar, teñen que ir a exámenes e logo teñen que ir á academia, esos son anos, eh? E, por lo tanto, é certo que agora se está empezando a recuperar as plantillas que había antes de que gobernara Rajoy, pero esos son números. E, por lo tanto, eu estou de acordo que este goberno ten que facer un esforzo por seguir implementando máis plazas todavía, pero a situación que estamos recollendo nos últimos anos é derivada dos recortes e da paralización que fixo durante moitos anos o goberno de Mariano Rajoy. Non nos olvidemos deso, porque dá a sensación a veces de que este goberno no ano 2019 paralizou algo, e non, o que está é recuperando. Pero para recuperarlo hai que sacar as plazas, hai que sacar os exámenes, hai que ir aos exámenes, hai que logo aprobar os exámenes e logo ir ás academias pertinentes. E esas plazas logo chegan cando lle dan a súa o seu lugar onde teñen que ejercer, ejercen. Por lo tanto, non nos perdamos deso, é que este goberno leva gobernando 5 ou 6 anos, non leva gobernando unha auténtica barbaridade. E polo tanto, volvo a repetir, nesa línea todo o posible, estou de acordo con Raúl. É certo que estas competencias a nivel de asistencia á drogodependencia son do goberno da Xunta de Galicia, pero precisamente eu quero deixar constancia deso, non? Que hai moita labor que está en precario, que as plazas en psiquiatría son insuficientes, moi pouquiñas, que as entidades, tanto a CLAD como a de atención a xente con problemas da bebida, como tamén a Calure, outro tipo do xogo e tal, están moi en precario e o Sergas non dá suficiente para que esas podan ejercer a súa función e ao final teñen que recurrir a convenios cos concellos, en este caso no Concello da Coruña, que mete unha cantidad de cartos moi elevados e, polo tanto, tamén do resto das administracións poderíamos buscar a fórmula, se non é o Sergas que o fai, polo menos que atendamos algo tan importante como é a atención aos nosos fillos, irmáns e amigos que, por desgracia, son os que acaban caendo neste mundo das drogas e necesitan da administración tamén para axudarlle a darlle todo o impulso posible para que salgan e non sigan nese mundo tan oscuro. Non máis, moitas gracias. Bueno, voy a contarle primero a Martín. Me veo muy bien, que yo no lo entiendo, pero si se jubilan 1000 y convocan 100 plazas, entonces se están ampliando la plantilla. Con eso creo que digo todo del Gobierno de España. Efectivamente, tienen que ir a la academia, claro que se tienen que ir a formar a la academia, pero si hay una previsión de que dentro de 2 años por edad se van a jubilar 1000, pues esa previsión ya pueden dejar formarlos este año. Entonces, daría tiempo suficiente a que en el momento de jubilarse la plantilla siguiera al 100%, cosa que no hacen, ni les importa, porque es un tema que no le interesa al Gobierno de España que tengamos seguridad. Cualquier cosa, menos seguridad. Y ya por eso no quiero seguir. En cuanto a Noelia, muchas gracias por poner eso a mayores. Y tanto como Noelia, como Raúl, como Martín en este caso, también el agradecimiento del grupo de gobierno a la policía local por la implicación que tiene en este asunto. Cuando no es competencia de la policía local, ellos son los primeros que están preocupados por los vecinos y también nuestro plan es agradecérselo también a ellos por la labor que están haciendo. Muchas gracias. Bueno, no vamos a alargar el debate, que aquí podíamos estar hablando en profundidad. Sí que es verdad que agradecemos la incorporación de la enmienda o del punto de Raúl. Noé, esta moción quedaba muy coja si no se ponía, porque si hay una cosa que tenemos clara, clarísima, yo creo que todo el mundo, es que la competencia en tráfico de drogas es competencia de la Guardia Civil, ¿eh? La competencia en el tráfico de drogas es competencia de la Guardia Civil. La competencia en seguridad es también de la Guardia Civil. Claro que la policía está para colaborar y tenemos que agradecer, en este caso, a la policía local de Arteixo, que además cuenta con prácticamente todos sus efectivos trabajando, el esfuerzo que está haciendo para mantener, oye, pues en este caso, y muchas veces supliendo las actuaciones de otros cuerpos. Ha mejorado la situación con la Guardia Civil, sí que ha mejorado. La realidad es que efectivamente, estamos en lo de siempre. Oye, que Pedro Sánchez empezó a gobernar en el 18, ¿eh? Sí, junio del 18, junio del 18, y estamos hace 6 años. Y, oye, pues no sé, a lo mejor nosotros también no sabemos planificar, pero 6 años después, pues seguramente habrá una convocatoria de Guardias Civiles este año de 1000 y se jubilarán 2000. Chapó. ¿Cuál es lo que nos preocupa a nosotros? ¿Qué es lo que nos preocupa y que, siento decirlo, pero probablemente va a pasar? Sí que es verdad, efectivamente, a lo mejor los ayuntamientos, algunos ayuntamientos van a poder incrementar las plantillas de policía local y probablemente los ayuntamientos donde incrementen las plantillas de policía local, pues probablemente los efectivos de la Guardia Civil bajen, porque no hay Guardia Civil suficiente para cubrir todos los servicios. Entonces, nosotros sí que vamos a apostar por reforzar a nuestra policía local, sí que tenemos que reconocer que ha mejorado la relación y la interacción entre la policía local y la Guardia Civil y, oye, como todo, sabemos que lo que va a pasar, al final el ayuntamiento va a tener que hacerse cargo de todo. Pues, oye, pues tráfico de drogas, pues hasta el narcotráfico, hombre, hasta debemos comprar alguna de estas lanchas para que también tengamos la competencia sobre eso. No, el Concello tiene sus competencias claras de seguridad. Ojalá pudiéramos ampliar nuestra plantilla y para hacer actuaciones que son necesarias y competentes y que además necesitan los vecinos y no tengamos que al final actuar en casi todo. Lo que se dice, coordinación entre ambos, Policía Local y Guardia Civil, sí, pero yo a mayores de coordinación hablaría de una cosa que se llama compensación, es decir, que sea equilibrado. Carlos, perdona un segundo. Eu no punto 2, a verdade, quería facer referencia o que dixo Raúl, máis ou menos. Creo que non o expliquei da maneira tan amplia como fixo el, pero sí que a miña idea era facer referencia á Guardia Civil, cando me refiero. Pero está mellor. Sí. Vale, pois eu no punto 2 referíame máis ou menos a eso, pero é verdad que está mellor exposto de Raúl e prefiero plasmalo como dixo el. Sí. Sí, se queredes que o repita, o repito. Instar as forzas e corpos de seguridade do Estado competentes a que poñan os medios humanos e materiais precisos para actuar contundentemente sobre o problema da venda e consumo de drogas erradicando o mesmo. ¿Eh? Ah, bueno, pues está grabado. Sí, ¿en qué punto? Decíamos entre el 3 y el 4, ¿no? Yo decía como punto 3. Punto 3, es un punto a mayores. 3, poner un punto 3 que sería este. Vale. Poner un punto a mayores, ¿eh? Mantener los puntos de Noé, todos como tercero. Procedemos entonces. Alguna cuestión con respecto aos cargues de colaboración coas asociacións do noso entorno que se dedican á loita contra... Sí, sin problema. Se estades de acordo, por mí non teño problema. A ver, eu non teño problema. Os cargues de colaboración coas asociacións do noso entorno que se dedican á loita contra a drogadicción. Deixa. Procedemos entonces a la votación de la moción. ¿Votos a favor? Bueno. O punto 11º é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular que ten como obxectivo trasladar á Deputación da Coruña unha proposta de acordo entre o Concello de Arteixo e a Deputación da Coruña para a colaboración na realización de distintas sendas en estradas de titularidade provincial, para que os veciños de Arteixo teñan unhas condicións dignas e de seguridade nesas estradas da competencia da Deputación. Mirar, esto es dentro de los discusiones o enfrentamientos que tenemos con la Diputación por el tema de las vías provinciales. Aquí lo que hacemos es ya una propuesta de acuerdo. Ya no vamos a pedir más, solo lo que pedimos es que en este caso tengan en consideración la propuesta que nosotros les trasladamos. Ya no leo antecedentes que están muy repetidos y, sobre todo, incidir qué es lo que pedimos. Y en esta propuesta de acuerdo, que tiene que ser también con participación y con financiación de ambas partes. Pedimos que la Diputación se haga cargo de la ejecución de la senda peonil de Suevos, la DP, la 503. Lo pedimos porque están ya ellos redactando lo que es el proyecto. Creo que ya debería estar el proyecto, si no para el próximo mes está, y que lo hagan a cargo del plan de sendas 2024, ¿no? Proyecto, tienen que hacer después las expropiaciones, crédito, contratación y ejecutar, ¿no? Y creemos que también es una carretera que necesita de verdad actuar inmediatamente. Y pedimos que la Diputación, a cargo de la Diputación, haga la senda peonil, la de Barrañán, la de Pela 506, la segunda fase, que la primera fase ya está ejecutada por el Concello, hasta la unión con la de Pela 514, que es la carretera de la costa, ¿no? Y para, sobre todo, agilizar esta tramitación, nosotros, dentro del plan estratégico que aprobó la Diputación, en el punto 6.2, proyectos de iniciativa conxunta, nosotros nos comprometemos a asumir el proyecto, a hacer todas las actuaciones, las licitaciones, las ejecuciones, siempre y cuando tengamos el compromiso de la Diputación de la financiación. Y es más, en la reunión mantenida con la presidenta de la Comisión de Vías y Obras, hasta estamos dispuestos a recibir la carretera de titularidad municipal antes de ejecutar las obras. Que esa carretera se traspase al Concello antes de ejecutar las obras, teniendo comprometida la Diputación. La 506. Sí, la 503 no se puede transferir al Concello porque además es la que une Arteixo con Coruña. No pueden, las estructurales, no, la de P, la de Carballo, la de Cayón no se puede transferir, la del 512, la de Uses, no se puede transferir. La 506 sí, porque une Lañas con Barrañán. Entonces estaría completa y pediríamos la transferencia de la carretera para que fuera municipal antes de su reparación, solo con el compromiso que tengamos de financiación en el plan estratégico de estradas y que durante el 2025 nos faciliten esa documentación. Hacemos nosotros el proyecto, hacemos nosotros la ejecución, hacemos todo. Y a cambio, a cargo del Concello, pedimos que nosotros, la de Pela 512, que también es muy importante y urgente actuación, desde Uses, básicamente desde la zona del puente del ferrocarril de Uses hasta la unión con Morás, la unión con el polígono de Morás, nosotros nos encargaríamos de hacer la senda. Muy importante porque además se necesitan unas aceras de manera urgente en el tramo de Uses Rosiñas, que yo creo que es también importante. Y esto sería a cargo del Concello. Y también haríamos a cargo del Concello, de sus fondos, de los vecinos, también lo que es el tramo de la travesía de Arteixo con la avenida Finisterre, de lo que faltaba al Rozas, que es gravísima la situación y la situación que se reproduce allí también, como hay muchísimos niños paradas del bus y muchísimo tráfico, y esto también lo haría el Concello a cargo de sus propios fondos. Y a mayores también solicitaríamos a la Diputación la transferencia para titularidad municipal de las carreteras, la de P, la 501, que es el acceso al santuario de Pastoriza, la 502, que es la avenida de Pastoriza, la 506, que es la de Barrañán, la 512, el tramo de lo que faltaba al Rozas, y el tramo de la 514, que es donde estamos haciendo las zonas de bajas emisiones, ¿no? La curva que comunica la Catusia para la zona de bajas emisiones. Y pediríamos en este caso que la Diputación tuviera en consideración y aprobara esta posibilidad de acuerdo. No tiene malicia, ni mala baba, ni nada. Es que más no podemos hacer. Es que ya es imposible, ya... No, es que pedimos que ellos hagan dos, nosotros dos, a cargo de los fondos de los vecinos y de los impuestos de los vecinos, y pedimos la recepción de 5 carreteras, sin hacer nada más. Es que hasta creo, no sé si será... Bueno, como xa dixen noutras ocasións referente a estas mocións que iban destinadas á Diputación, nós vamos a votar a favor porque consideramos que é unha mellora para o noso municipio, para a nosa veciñanza, non tería lógica que nós fóramos en contra desto. Creemos que é unha petición coherente e o noso voto será favorable. O que sí gustaríame preguntarvos, bueno, preguntarche neste caso a ti, unha cousa da que tuve en constancia onte, que, bueno, mañá hai unha concentración ás portas da Diputación convocada pola Asociación de Veciños de Barrañán. Eu quería preguntar se vos tiñades constancia desa concentración antes de presentar esta moción ou despois, porque, bueno, eu considero que se xa tiñades constancia, púdose haber chegado a un acordo ca asociación, máis que nada, porque eu creo que é unha boa moción presentada, que non vai con mala baba, como dis ti, que creo que a Diputación a vai a ter a ben convocar unha concentración pedindo o que se pide neste acordo é como crear un enfrentamento, en certo modo, o que a Diputación pois, pode reaccionar dunha forma ou doutra. Entonces, a nós gustaríanos saber si vos tiñades constancia desto cando se presentou a moción na Diputación, para facerlle o traslado á Asociación de Veciños e poder pois, cambiar a fecha da concentración. No, nosotros primero, cualquier tipo de entidad vecinal que tenga una situación de inseguridad en carreteras provinciales, nosotros le reiteramos que, oye, la competencia no es nuestra. Ha pasado con la manifestación realizada por, en este caso, los vecinos de Suevos y, en este caso, pues, la manifestación que quiere hacer los vecinos de Barrañán. Nosotros, este escrito dirigido al presidente de la Diputación y a la diputada de Vías y Obras, este escrito con esta propuesta yo creo que hace un mes, más o menos, porque fue posteriormente de la reunión con la presidenta de la comisión. Es decir, no, esta moción está basada en un escrito con estos acuerdos. Y esos acuerdos, yo creo que ese escrito, podría ir abajo y preguntarle el día que se presentó por registro, pero creo que fue prácticamente hace un mes. Porque cuando fue la reunión, fue a la semana siguiente de la reunión con la presidenta de la Comisión de Vías y Obras, ¿no? Entonces, posteriormente, oye, pues nos traslada la Asociación de Vecinos de Barrañán la situación de poder hacer un acto reivindicativo, que, oye, pues es libre, sin ningún problema. Nosotros ya teníamos decidido, y en la Junta de Portavoces se comentó de que se iba a trasladar esta moción. No sé exactamente cuándo autorizaron a la Asociación de Vecinos la autorización de la subdelegación de Gobierno, pero, a ver, para ser sincero, creo que hay como 12 o 14 escritos presentados por nosotros sin ninguna respuesta por parte de la Diputación. Nosotros no esperamos que nos respondan. Nosotros trasladamos el acuerdo y es lo que pedimos el apoyo para, si todos vemos que estamos de acuerdo en esto, y que después, pues el día que quiera, pues responda a la Diputación. Estamos pendientes de un borrador de convenio para trasladar el parque de bomberos a Morás. Estamos de acuerdo, creo que hace 3 meses. Claro. No, pero es lo que me refiero. Hace 3 meses el borrador del convenio, que nos dicen desde el consorcio de bomberos que ya lo mandaron. Bomberos, o el consorcio de bomberos, hizo su trabajo, lo mandó y está en la Diputación hace 3 meses. 3 meses para que den el visto bueno del borrador del convenio, que después hay que traerlo a aprobación a pleno. Y que cuando hablamos con la gente de la Diputación, pues no tenemos respuesta. Todos los escritos, mira, en la moción lo pone, el primer escrito que solicitamos nosotros, la cesión de las carreteras, fue el 28 de abril del 2016. Está sin contestar. Todas las mociones presentadas en estos meses a la Diputación no han contestado ninguna. Entonces, oye, nosotros lo que creemos que es una buena propuesta es si a lo mejor ellos en algún momento se dan cuenta, porque es una propuesta de ir compartiendo actuaciones, es de que ellos se encarguen de una, que aún encima no es que se encarguen de una, sino que el trabajo lo vamos a hacer todos nosotros, pero pidiendo financiación para hacer la de Barrañán. Si no, el escenario es dantesco, porque en los plazos y los tiempos de ejecución de que tiene la Diputación son terribles. Hasta a lo mejor hasta dentro de 2 o 3 años no empiezan con ninguna de las actuaciones. Ninguna, ¿eh? Entonces, yo creo que aquí nosotros nos comprometemos a hacer una parte de las obras y ellos, yo creo que ya aquí ya no tengo esperanzas tampouco que me respondan. A ver, eu creo que é un bo acordo, como dixen, evidentemente eu son defensora das concentracións, solo faltaría un dereito e a Asociación de Veciños de Barrañán pode facer a concentración que considere oportuna, pero sí que é un pouco chocante ahora que se vai enviar un acordo que a min paréceme superatractivo tanto para a Diputación, neste caso creo que sale perdendo o Concello, porque fai máis do que vai recibir, que nos encontremos agora ás portas da Diputación, pois, reivindicando unha cousa que eu creo que a van a aceptar, porque salen ganando, non habría... Non la van a aceptar, non é. Non la van a aceptar. Si vamos con esas perspectivas, creo que xa... Yo Me da mi sensación, mucho me extrañaría, pero creo que no lo van a aceptar. Es la asociación de vecinos era conocedora del escrito de petición que trasladamos nosotros. Lo que pasa que si nadie da respuesta, el tiempo pasa, pasa, pasa y pues, Pero teñen que dar resposta tamén, Carlos, cando unha vez se presente. Hoxe viña a pleno. Esto. No, el escrito este está presentado. Por eso, hai un mes, no, bueno, hace un mes, home, xa, claro. Pero bueno. Pero es lo que te digo, yo no tengo ninguna esperanza. Si no me responden ninguno, no creo que... Me extrañaría que no respondieran este. Bueno, yo me pues extrañaría que, oye, que la Diputación puede actuar en represalia porque, oye, unos vecinos de Barrañán van allí a reclamarle la construcción de una senda. Pues allá la Diputación. A mí ya me da igual. Vale. Es Xurxo o... Ben, eu vou comezar tamén cunha pregunta, porque necesitamos tamén a información que nos pode dar o alcalde. E esta reunión que tivechedes hai un mes con Mónica, coa responsable de Vías e Obras da Diputación, como respirou, non? La reunión, bueno, fuimos inicialmente, es verdad que no hay entendimiento cuando nosotros le decimos que llevamos invertidos más de 3.600.000 euros en sus carreteras, ellos lo cuestionan. Claro, cuando les dices que ellos lo han hecho parte de la senda de Anzobre, 464.000, lo cuestionan. Cuando, oye, le empiezas a hacer pues, el comparativo de las 5 sendas de Oleiros, cerca de 4 millones de euros, de Vimianzo 3 millones de euros, de Culleredo 3 millones de euros, también lo cuestionan. Pues bueno, espera, pero después se continuó lo que es la propia negociación y se llegó a plantearle este acuerdo. Este acuerdo es el que se llegó a plantear, incluso con el jefe de servicio, que era Antonio, y Eduardo, que yo creo que Eduardo es del gabinete de Valentín, pues lo veían factible, ¿no? Entonces, después tuvo que salir un momento la Mónica, volvió a incorporarse a la reunión y ese acuerdo ya, sobre todo en la tramitación de plazos, porque nos daban de plazos 26-27 para iniciar las actuaciones. Ben, y se rompió el acuerdo. De todas maneiras, eu penso que, en principio, si esta moción que trae este posible acordo, vamos a agardar que se plasme realmente este acordo. Bueno, pois, como dixo Noé, eu creo que é bon, daría, digamos, desatascaría, mellor dito, ao mellor, as relacións entre o Concello de Arteixo e a Diputación, se se plasma, vaya. E eu creo que tantas veces repetín eu aquí que a Diputación, para solucionar e desatascar todos estes problemas, o que había que facer era plantexarlles unha mesa, tanto político como técnica, para ver como están todas estas sendas, como están, que necesidade teñen cada unha delas, que pode facer cada unha das administracións e chegar a un acordo. Eu creo que este plan, este acordo pode, bueno, pois ir por ese camiño e benvido sexa, pois, porque o teño repetido aquí nestes plenos, teño repetido en comisións, que o que hai que facer é chegar a acordos con outras administracións cando chocan os intereses moitas veces, e o que hai que facer é sentarse a dialogar, a discutir o que faga falta, pero non levar o carro de combate polos xardíns de Méndez Núñez xa cara á Diputación, porque eso parecía que era o que o alcalde de Arteixo moitas veces se dispoñía a facer cando iba á Diputación, non? Benvidos sexan estos acordos e estos plans, vamos a decir así, e a solución de todos estos problemas. Te hago un pequeño matiz antes de que intervenga también el Partido Socialista. Nosotros el lunes hemos presentado las alegaciones al plan estratégico de sendas. Desastre de plan. Hemos presentado las alegaciones, 108 páginas, no son todas alegaciones, y donde se detalla ficha por ficha la situación de cada carretera de las 14 que tenemos y el estado. Hemos hecho lo que pedíamos que hicieran ellos, su trabajo. No, hemos analizado, oye, el estado actual de cada carretera y que, aún así, es que cuando ves el estado de cada carretera, y aún así estamos dispuestos a proponer esta actuación. Que esta actuación, pues oye, pues nosotros somos humildes, reconocemos, tenemos que bajarnos los pantalones para tener esto, pues lo hacemos. Eu creo que non se trata de baixar os pantalóns, sino de negociar. No, es negociar. Dos sendas que hacen ellos y las demás que las hace el ayuntamiento, más los 3 millones de euros invertidos anteriormente. Hombre, si hay que rebajar, yo, porque además pero es la única como vía. Rebaixar os, es la única vía. Pero ti o plantexas como baixar os pantalóns e eu o plantexo como solucionar os problemas. Ya. Claro, pues yo que solucionar los problemas, yo que te arregle tu casa, no me creas que me parece muy bien solucionar tus problemas. Ahora, para que tu casa no caiga y mate a una persona, que la tengo que hacer, pues la hago. Esto podemos actuar de manera subsidiaria. Es una pena que no haya una modificación de ley que permita actuar de manera subsidiaria ante la situación dramática del estado de seguridad de las carreteras de la Diputación. Ojalá, pues, otra moción más, vamos a ser novedosas, es actuación subsidiaria en las carreteras que no sean competencia del Concello. Es como ir a desbrozar una finca y después pasarle los gastos a los propietarios. Pues eso sería tremendo. Pues podríamos hacerlo, porque además estamos con capacidad, proyectos y capacidad de ejecutar, construir y licitar distintas sendas de la Diputación. Lo que os decía la última vez, 8 kilómetros al año hacen ellos de senda, 8. Martín ou Ana? Ben, non vamos a incidir máis porque temas da Diputación se trouxeron aquí pleno tras pleno e sempre este grupo manifestou que estamos totalmente de acordo en que todas as administracións se deben facer cargo das súas competencias. E nas carreteras tamén, a Diputación e a Xunta de Galicia tamén. Eu estou en contra de que se lle fagan as aceras a outras administracións ou o arreglo das carreteras, pero tamén a Xunta de Galicia. Teño unha dúbida que igual me podedes aclarar, que nese punto que falades da senda peonil de Barrañán, que falades do plan estratégico punto 6.22, que asume o Concello o proxecto, executa, todo eso que acabas de dicir ti ahora, non? E isto é idéntico ao que sucediu na estrada de Roriz, de Armentón. Non ten nada que ver. É parecido, non... No, es la estrada de Roriz ou la senda de Roriz era dentro del plan de sendas normal que tenía la Diputación, donde Pequeno, el anterior diputado, dijo, oye, os vamos a hacer una. ¿Os dais pena? Os vamos a hacer una. Nosotros dijimos, bueno, pues te aportamos el proyecto. Y dijo, pues aportanos el proyecto. ¿El proyecto fixéstelo vos? Sí, lo hicimos nosotros. El proyecto estaba mal y que, bueno, la ejecutó la Diputación y, bueno, pues no hay que rectificar nada, no. En este caso, el plan estratégico de sendas que se aprobó, hay un punto donde permite esa colaboración entre administraciones. Incluso lo quieren potenciar ellos. Básicamente lo que quieren es, te doy la carretera y tú te encargas de arreglarla y te doy el dinero para arreglarla. Nosotros decimos, bueno, pero me das la carretera cuando la tenga arreglada, me la transfieres. No, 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 ahí se queda. Hasta eso estamos dispuestos a hacerlo. Si, imagínate, si ellos dentro del plan estratégico tienen financiación el 1 de enero de 2025, nosotros el 2 de enero del 25 firmamos un convenio de que nos den la carretera y los echamos de Barrañán de por vida. No los queremos para nada allí. Y, eso sí, nos quedamos con la titularidad de la carretera, pero ellos con el compromiso de lo que es la financiación. El proyecto es nuestro, tenemos nosotros el proyecto y nosotros el proyecto lo ejecutamos nosotros. Nosotros. Si la Diputación quiere hacer el proyecto de Barrañán, que lo hagan ellos. Nunca vamos a trasladarle el proyecto a la Diputación por la situación de lo que pasó en Roriz y en Armentón, porque lo que puede pasar es aún encima que les mandemos el proyecto y que digan que es una porquería lo que hicimos. Nosotros tenemos el proyecto, estamos en condiciones ya de pedir, oye, las autorizaciones sectoriales que hagan falta, que básicamente es lo que es la propia Diputación, es iniciar las conversaciones con los propietarios si hay que hacer algún tipo de expropiación y, si tuviéramos el crédito presupuestario, licitar. Es que máis ya non podemos hacer, eh? Ben, es un trabajo que tienen que hacer ellos. Eh? Bueno, nos anunciamos que o noso voto vai ser favorable, evidentemente, como non pode ser de outra maneira, porque é imprescindible que as carreteras sexan de quen sexan, estén ben arregladas. O que sí discrepo co tema de que traen aquí unha moción que non é con mala baba ou levan Home, mala baba algunha hai cando se pon aquí un punto na exposición de motivos, na mentres a Diputación investiu nas súas plantas tal, soamente en 9 anos, cando eso non é certo, e vostedes o saben. Non é certo, pero bueno, non vou a entrar en materia porque xa o fixemos outras veces e xa discutimos aquí outras veces dos datos que vostede facilita o día aquí que ten ou que fixo a Diputación e dos datos reales, porque están ali e os podemos, como lle dixen xa de outra vez, non é que compañeiros de partido nos los poidan facilitar, sino que como concelleira teño dereito a pedir por la lei de transparencia que se me faciliten do órgano da Diputación da Coruña. Polo tanto, bueno, eu discrepo porque os teño, non son certo o que vostede di, pero non vou entrar agora en estes temas, deixémolo así, no noso voto vai ser a favor, e creemos que ojalá se consiga este acordo coa Diputación da Coruña e ojalá se poidan arranxar as carreteras que son da súa competencia e que vostedes, bueno, pues, a través deste acordo están dispostos tamén a poñer por parte do Concello parte do necesario para arreglar, para que así sexa, non? Nada máis. A ver, mira, Ana, yo me conozco las carreteras de la Diputación ahora de memoria. De memoria, sé todas las actuaciones que se hicieron de memoria. No hay nadie que me pueda rebatir de la Diputación que nosotros no hemos actuado en la 501, 506, 507, 510, 511, 513 y 514. Nadie lo puede rebatir. Y que, te digo, en lo que es el plan de sendas, la única ejecución que hizo en estos 9 años la Diputación es el segundo tramo de la senda de Rorís a Anzobre. Eso es irrefutable. No hay ningún dato que yo te esté engañando, diciendo o que sea controvertido. Sí que hizo la Diputación a mayores la extensión de la capa de rodadura desde la DP 507, desde Lañas, que es una actuación complementaria de capa de rodadura. Y puede haber capas de rodaduras en Cayón, que sí que la hubo, es que ya también se lo faltaba, que en 9 años ni hicieran el mantenimiento de las carreteras. Sendas, una en 9 años. Mantenimiento de carreteras, oye, si no los quieren hacer, pues yo... que no es, y luego decir, y esto absolutamente no es con ninguna mala intención, porque es una realidad. Nosotros actuamos en 7 y ellos han actuado en 1. Cuando dices, oye, que tú por transparencia puedes pedirlo, sí, también venía el pleno de pasado, lo de Barrañán, ¿te acuerdas? Lo del Centro Social de Barrañán. Pues no hemos perdido la subvención. No, hombre, secretario, fue usted allí a... Fue el secretario, no es que vayamos los políticos, fue el secretario nuestro interventor y bueno, poco menos un poco reconocieron, no sé si la palabra podía decirse disculpas, bueno, difícil que la Diputación, sí que no encontraban, no entendieron nuestra solicitud, no entendieron tampoco el informe de Luzma y bueno, pues lo que dijeron que sí que no, las palabras es que van a proceder inmediatamente a pagar. Que ya tiene tele, Nos dice, oye, mira, es que tenemos que cerrar el expediente, no vamos a parar. No hemos perdido la subvención de la Diputación. Si lo quieres ir diciendo por ahí, puedes decirlo. Que al final, oye, cuando nos ingresen, pues traeremos aquí, en una moción, lo del cheque. Y lo de las carreteras de la Diputación, te lo aseguro que me las sé de memoria. Pero una a una. Es más, cuando presentamos ahora las alegaciones, esas 108 páginas, incluso me asusta a mí aceptar este acuerdo. Porque hay algunas carreteras que le solicitamos la cesión que no están para recibir. Manda agua. Es que es lo jodido, o encima. Ahora, si no quiere atender o quiere hacer caso a la Diputación, pues yo qué quieres que te diga. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Non hai asuntos de urxencia. Iníciase a parte de control. Dase conta dos decretos 793 até o 1084/2024 do bando da Alcaldía de 19 de abril de 2024 relativo á exposición pública do censo das eleccións ao Parlamento Europeo, así como das actas da Xunta de Goberno Local celebradas os días 21 de marzo e 4 de abril de 2024. A continuación, empezaremos coas mocións, rogos e preguntas. Primeiro, rogo presentado por Alternativa dos Veciños, relativa á dotación de material deportivo e de outros elementos necesarios no Centro Social de Oseiro. Atendendo a petición que nos achegaron usuarios das actividades deportivas municipais que se imparten no Centro Social de Oseiro, rogamos que se dote do correspondiente e suficiente material deportivo que é necesario e imprescindible para a realización das diferentes actividades deportivas municipais que se imparten no Centro Social do Oseiro, por exemplo, esterillas, colchonetas, pelotas de pilates, espellos, dispensadores de papel, etc. Rogo presentado pola Alternativa dos Veciños, relativo a negociar cos propietarios da parcela catastral 1964339NH 4916S para que se fose posible acordar unha cesión para poder arrombala e ser utilizada como aparcadoiro público, atendendo a petición que nos achegaron os veciños e veciñas de Vilarrodís, que moitas veces teñen problemas para poder aparcar, rogamos que, tendo en conta que a citada parcela xa ven sendo utilizada como aparcamento, se poida negociar cos propietarios da mesma para que se fose posible acordar unha cesión deste solo para poder habilitalo e acondicionalo como zona de aparcamento público. Pregunta presentada pola Alternativa dos Veciños sobre a modificación ilegal do solo nunha parcela rústica no Moucho, na parroquia de Pastoriza, que linda coa estrada C552. Segundo informouse en unha sesión plenaria desta corporación, as obras realizadas na parcela catastral citada anteriormente foron realizadas en licencia de obra, e por este motivo que foron paralizadas, coincidindo ademais co derrumbe do muro construído de xeito ilegal sobre a mesma. E, por tanto, procedeuse a abrir un expediente urbanístico sancionador onde se obrigaba aos propietarios a devolver a parcela ao seu estado inicial nun prazo determinado. Preguntamos en que situación se atopa o expediente en cuestión. Rogo presentado polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. É dominio público o debate existente na actualidade sobre o cambio de céspede no campo de fútbol de Ponte dos Brozos, pasándose do natural ao céspede artificial. Existen posturas encontradas e, sendo importante o deporte profesional, tamén o é máis o deporte de base. Por iso rogamos que se nos informe sobre os motivos da decisión tomada a respecto deste cambio e se hai algunha nova de última hora. Rogo presentado polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre o proxecto de permuta do campo de fútbol do Oseiro. A Asociación Veciñal San Tirso do Oseiro propuxo no seu día ao Concello que, a cambio do campo de fútbol desa parroquia que se quere permutar coa empresa Gevaso, se levara a cabo un proxecto que incluía varias instalacións deportivas que, en principio, foi acollido favorablemente polo Concello, según comentan. Por iso rogamos que se nos informe sobre a intención do Concello ao respecto deste proxecto. Preguntas presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre problemáticas no Rañal. Sabidas son as problemáticas que dende hai tempo afectan a veciñanza ao Rañal: o aparcamento de camións que provocan situacións de perigo viario, vivendas que non dispoñen de saneamento en pleno 2024 e a non existencia de beirarrúas no tramo final de chegada á praia. Por iso preguntamos que actuacións estánse a levar a cabo para paliar estes problemas e cando se verán solucionados todos eles. Preguntas presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a situación da iniciativa cooperativista de autoconsumo eléctrico. Dende hai tempo xa estáse establecendo en Arteixo unha cooperativa de autoconsumo eléctrico promovida por Equiluz, na que colabora Sumarte. A súa posta en funcionamento presenta unha demora preocupante que compre clarexar. Por isto preguntamos cal é a situación actual desta cooperativa de autoconsumo e cando se iniciará a fase de socialización para a incorporación de cooperativistas. Preguntas presentadas polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre o cambio de opinión do alcalde sobre o céspede do campo de fútbol de Ponte dos Brozos e a construcción dun novo campo de entrenamento. No acto de peche á campaña electoral de maio do 23, Carlos Calvelo prometía aos presentes nas instalacións do balneario que este mandato, se gobernaba o Concello, renovaría o campo natural do Estado Ponte dos Brozos e comenzaría a construcción dun terceiro campo de fútbol para os adestramentos dos equipos e escolas deportivas. Cal foi o motivo do cambio de opinión do grupo do goberno de PP cando en maio de 2023 prometían a renovación do campo de erva natural e a construcción dun terceiro campo de adestramento? Preguntas presentadas polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre o curso de socorrismo en instalacións acuáticas e espacios naturais realizado polo Concello de Arteixo. O O Concello de Arteixo decidiu levar a cabo este 2024 un curso de socorrismo en instalacións acuáticas e espacios naturais co fin de darlle a formación necesaria a aqueles que desexen exercer de socorristas nos nosos areais. O curso foi realizado por unha empresa privada e somos descoñecedoras do sistema utilizado para a súa contratación. Por todo iso, preguntamos cal foi o procedimento de contratación da empresa que realizou o curso. Cumpre o curso co establecido no decreto da Xunta de Galicia para poder realizar funcións de socorrista? Cales foron as probas de selección realizadas para o curso e había uns mínimos establecidos para pasalas? Cal foi o motivo para cambiar os horarios do curso anunciados polo Concello, deixando algúns dos inscritos sen o dereito a facelo? Bueno, vamos a empezar. También, si eso me ayuda Puri o Camaño, vamos a empezar con el tema de el cambio de césped del Ponte dos Brozos, ¿no? Yo creo que esto sí que es verdad que es un debate abierto a múltiples opiniones, que además todas las opiniones son entendibles y aceptadas y, bueno, nosotros yo creo que al final la responsabilidad de gobernar Arteixo tiene que ser una responsabilidad de gobernar para todos, ¿no? Entonces, lo vamos a explicar. Nosotros llevamos muchos años de relación con el Atlético Arteixo, muchos años, adaptándonos también a, pues, un poco las peticiones que solicitaban ellos. Hemos cambiado el césped artificial del campo grande, que se cambió el septiembre del 19. Es decir, 4 años, ¿eh? 4 años, 4 años que tiene ese campo de césped, ¿no? Se ha instalado también lo que era el ambigú, distintas actuaciones. Se ha cambiado también la iluminación del campo de césped artificial, que son 180.000 euros. ¿Eh? Es decir, hay una actuación continuada, en este caso con el Atlético Arteixo, ¿no? Y surge la posibilidad, o sobre todo la petición, de el cambio del césped natural, que, si no me equivoco, ¿cuántos años lleva? Sí. Más de 20 años lleva el campo de césped natural, es decir, sin cambiarse. Está con su vida útil, podemos decir que prácticamente agotada. Su vida útil está prácticamente agotada, ¿eh? Que podía aguantar un año más, podía aguantar. Con dificultad, pero podía aguantar, ¿no? Y que nosotros, incluso, y lo queremos decir aquí y públicamente, que quizá tenemos otro problema más, que es la necesidad de cambiar la grada. Ojo, ¿eh? Que a lo mejor la actuación prioritaria no era el cambiar el campo de fútbol, sino es cambiar la grada. Que eso estamos hablando también de palabras mayores y de muchísima inversión, porque cambiar la grada puede tener a lo mejor un coste de 2,5 millones. Y sí que se planteó la posibilidad de hacer un tercer campo de fútbol. ¿Qué pasa? Nosotros, yo creo que es importante que todo el mundo reflexione sobre lo que es el Club del Arteixo y las demás entidades deportivas que hay en el Concello, ¿no? Es, por parte de Marcos, mirar, en el Pazo de los Deportes, Pazo de los Deportes, usuarios semanales 448, baloncesto 177, judo 171, patín 52, balonmano 48. En el pabellón del CEIP de Arteixo, CEIP de Arteixo, que no es nuestro, ¿eh? 452. Club de baloncesto, patín, educayudo, club de gimnasia, actividades deportivas, escuelas deportivas. En el pabellón del IES Manuel Murguía, que tampoco es nuestro, es Club de Baloncesto Arteixo, también Atlético Arteixo. Pabellón Polideportivo Ponte dos Brozos, 561 usuarios semanales, 561 usuarios semanales. Baloncesto Arteixo, actividades extraescolares, patinaxe Brigantium, Pabellón de Galán, 158 usuarios semanales. Balonmano Arteixo, Arteixo, Arqueiros Ártabros, escuelas deportivos. Polideportivo del CEIP de Galán. Polideportivo del CEIP de Meicende, 136, 76 y más 60 del Club Cervello. Es decir, en los polideportivos municipales hay 2.027 personas a la semana, 2.027 usuarios a la semana. Y nosotros, oye, también nos planteamos si tenemos que hacer esa reflexión. Instalación deportiva de los campos de fútbol. El Atlético Arteixo, 500 usuarios a la semana. 500 usuarios a la semana. Oseiro tiene el Club Deportivo Zalaeta y el Oseiro de Veteranos, 80. Pastoriza, ojo, Pastoriza, es 426 usuarios semanales, de los cuales sí son 359 de la Sociedad Deportiva Pastoriza y de la Asociación Samba de Porteros 67. Meicende, 415. 415, 332 del Sporting Meicende y de Porteros Nordés. Freán está jugando el Larín de Veteranos y ya aquí ya aparece el Calasán y el Orillamar, que son clubs de Coruña. Entonces, nosotros... Sí, este dato, sí, es informe de Marcos, el técnico de deportes. No, a eso que se une, que es necesario también, pues, en este caso, hacer el análisis de los costes de mantenimiento y los costes de uso y, sobre todo, los usos, dentro ya de analizando lo que es el campo de fútbol del Ponte dos Brozos, ¿no? El Ponte dos Brozos, 500 niños. Creo que lo tienen ellos así, 500 fichas de niños. No sé cuántos equipos son al final, pero un montón, ¿no? Y donde hay un campo de césped artificial, donde entrenan los 500 niños, y un campo de césped natural, donde se entrena una vez a la semana y se juega cada 15 días. Esa es la realidad, ¿eh? Se entrena una vez a la semana y se juega cada 15 días. Y en este caso, para, vamos a decir así, el club de Tercera Federación, que, bueno, no tiene un carácter profesional, pero sí que los jugadores reciben unos ciertos ingresos económicos. Eso es así. En Tercera Federación, no solo el Arteixo, sino los demás, ¿no? Entonces, claro, cuando tú ves en el desarrollo del concepto de que horas de uso semanales, por ejemplo, en el césped natural, 6 frente al césped artificial, que lo utilizan 83 horas a la semana, 6 frente a 86. 6 frente a 86, donde hay un mantenimiento que tiene un coste anual de cerca de 50.000 frente a 15.000. Y que no solo que ahora incluso el Atlético Arteixo está teniendo problemas porque está dejando de recibir más niños porque no tiene más espacio. Es así. Es por la demanda de niños, 500 niños que tienen y que ahora no pueden atender más esa demanda, no pueden atender más niños, ¿no? Y que no solo es eso, sino que a veces yo creo que deberíamos hacer todos una reflexión de ver a 4 equipos de fútbol entrenando en el césped artificial a la vez y ver que el césped natural está vacío, pues yo creo que es una reflexión que debemos trasladar allí a todo el mundo. Reflexión importante, ¿no? Es 4 equipos, que a lo mejor son 80 niños en un campo y en el otro vacío. Y entendemos, comprendemos la diversidad de opiniones de todo el mundo y entendemos también la historia de lo que es el Ponte dos Brozos y lo que es el césped natural, pero también yo creo que todo el mundo tiene que entender equipos como el Bergantiños, Carballo, esto es Carballo. Carballo tiene un campo de fútbol y medio, dos, ¿no? Dos, en las Eiroas, y los dos son de césped artificial y con un césped bastante tocado. Bergantiños, con una trayectoria deportiva e histórica un poquito superior a la de Arteixo. Bergantiños no, ¿quién era el...? Claro. Pero hay distintos... Sí que estuvo en segunda B, sí. Bueno, no me cortes el hilo. Claro, claro. Entonces, hay muchos clubs de tercera federación, la mayoría de los clubs de tercera federación compiten en césped artificial. Compiten en césped artificial. Entonces, claro, y además, uno de los epígrafes que pone la Federación Española lo dice así, son, de este modo, la instalación de césped artificial para, lo que dice son requisitos específicos de inscripción para la segunda B, vamos a decir, Segunda Federación, disponer de un terreno de juego de hierba natural o artificial de última generación con una antigüedad máxima de 8 años. Es decir, que nosotros ahora cumpliríamos los requisitos y que se va a hacer el campo del césped natural para instalar un césped de última generación FIFA Quality Pro, es decir, el césped tope de gama dentro de lo que son los céspedes artificiales. ¿Qué se consigue con esto? Pues se consigue que 500 niños, en vez de jugar en un solo campo y entrenar en un solo campo, se puedan repartir en dos campos. Y a lo mejor conseguir que esos 4 equipos de niños que están entrenando en un solo campo, pues a lo mejor que puedan entrenar en los dos y hasta que tengan porterías para jugar. Porque esa es la realidad, ¿eh? Esa es la realidad que existe actualmente. Y no solo eso, sino que nosotros podríamos proceder a la renovación de césped artificial, pero con el uso tan masificado del césped artificial, su vida útil, que suele ser de 10 años, se va a cortar a 6. Es decir, el césped artificial con este uso intensivo, a lo mejor no solo habría que cambiar el césped artificial y natural en el año 24, sino el 25 habría que cambiar el otro. Y entonces, hacer, con todos los respetos, para un único club, cambio de césped natural, al año siguiente cambio de césped artificial del segundo campo, realización de grada nueva y un tercer campo de fútbol, yo creo que, oye, son 6, 7 millones de euros para un único club de Arteixo. Cuando entendemos que de esta manera, con el césped artificial de última generación, dan sobre todo pues muchísimo más servicio y atención a las categorías de base. Y un ayuntamiento, su obligación es atender a las categorías de base, a los 500 niños. Y está bien que, y deseamos todos, que el Atlético Arteixo esté en tercera federación y se pueda ascender a segunda federación, perfecto. Pero también no nos podemos olvidar que los equipos, cuando ya entran en una vida o en una actividad semiprofesional, también tienen que tener recursos económicos para mantenerlo. Y aquí hemos tenido ejemplos negativos de lo que le ha pasado al Arteixo cuando a lo mejor ha ascendido a una categoría que no eran capaces de mantener económicamente. Que a mayores de todo eso se junta que los costes, que esto yo creo que es muy importante y deberíamos analizarlo club por club, ¿no? Que es que los costes, mira, el Concello de Arteixo, entre el mantenimiento del terreno de juego, 60.000, mantenimiento de las instalaciones, solo del Ponte de los Brozos, me estoy refiriendo, solo los campos de fútbol, es decir, dos instalaciones en exclusiva para un club como es el Atlético Arteixo. Mantenimiento de instalaciones del campo, 28.000, gasóleo, 3.000, consumo de energía eléctrica, 4.300, conserjería y limpieza, 63.000, las tasas que en este caso se atraen, que se le deja la cesión gratuita, más la subvención, que el Atlético Arteixo recibe una subvención de 48.000 euros anuales. Suponen que el Concello de Arteixo está anualmente invirtiendo 321.000 euros en el Atlético Arteixo. 321.000 euros. Esto no es una cantidad nada baja. Eso es lo que le cuesta al Concello, en este caso, el mantener los campos de fútbol, la subvención y el funcionamiento del Atlético Arteixo. Que, me repito, es un club que además todos los niños pagan. Todos los niños pagan 30 euros al mes. 30 euros al mes, oye, cada uno que opine sobre esa cantidad, pero me parece que sería un error por nuestra parte que tener 500 niños en un solo campo. En un solo campo que a mayores va a estar machacado dentro de un año o 2 años. Y tener un césped nuevo para que en este caso solo puedan prácticamente competir y entrenar los que son los del equipo superior o la categoría semiprofesional. Yo creo que esto es una reflexión que debemos hacer todos. A mayores, que oye, que en un futuro no se descarta qué otras posibilidades hará. Nosotros, y lo queremos trasladar así, y lo trasladamos públicamente, es nuestro objetivo prioritario es la construcción de un nuevo pabellón deportivo. Un nuevo pabellón deportivo. Esto es un objetivo prioritario. Cuando me dices, oye, la posibilidad de hacer un tercer campo o hacer un pabellón deportivo, ojalá tuviéramos la capacidad, el terreno o todo lo que se fuera necesario económicamente, bueno, y la contratación para poder hacer el tercer cambio, el pabellón. No, nos vamos a centrar de manera importante para tener lo que se denomina ese segundo o un nuevo pabellón para las demás diversas equipos de competición. Lo vuelvo a decir, hay 2.200 usuarios de pabellones y sabemos que los pabellones no llegan. Claro, sí, que el Atlético Arteixo también, incluso cuando se le traslada esta propuesta, oye, todo el mundo tiene su opinión. Habrá gente, incluso, esto es una decisión que incluso la corporación la tomó de manera mancomunada, no la tomó nadie a la ligera. Y también tuvimos mucho debate dentro de nosotros mismos. Pero yo creo que hay que anteponer, en este caso, el beneficio de todos los vecinos de Arteixo a lo que puede ser una demanda de el Atlético Arteixo que no se le repercute negativamente, que va a tener un nuevo campo de fútbol de última generación. Sí, que además la directiva está de acuerdo. Está de acuerdo. Nosotros, y no hemos entrado en ninguna polémica, respetamos la opinión de la directiva, respetamos la opinión de los jugadores, respetamos la opinión de los padres, pero hay que tomar una decisión. Y la decisión no puede ser esperar y especular a realizar cambio de grada, césped, césped artificial y tercer campo de fútbol y los demás clubs o las demás entidades deportivas de Arteixo dejarlas sin nada. Eso es la motivación y sobre todo cuando es la entidad deportiva que lleva 327.000 euros anuales, en este caso, de todos los vecinos de Arteixo. 327.000 es la subvención y los espacios que tienen, es lo que digo, el Pastoriza tiene 359 fichas. Tiene su campo, un campo, claro, pero tiene un campo, 359 fichas. Meicende, aún encima, tenemos que pensar en cambiar lo que es el césped artificial del campo 2 de Meicende, que está muy mal. Es imposible, que tiene un coste a lo mejor el presupuesto con los muros de 700.000 euros y que se está haciendo la negociación con el Club de Larín para que las instalaciones de Larín pasen a ser municipales, que también tendrá que actuar y un coste a mayores para el Concello, pero dentro de lo que es la actuación diversificada de las distintas infraestructuras e instalaciones. El objetivo principal, lo vuelvo a reiterar, es la construcción de un nuevo pabellón. Cambiar el césped artificial, que puedan 500 niños, el club, potenciar las categorías de base. De verdad, no repercute negativamente tampoco en el fútbol semiprofesional. La mayoría de los equipos de tercera federación están jugando en césped artificial. Claro, y que, oye, lo que pedimos es un poco de reflexión y comprensión a todo el mundo, que no se puede contentar a todos y que yo creo que la obligación y la responsabilidad de este Concello es actuar para el beneficio de todos los vecinos de Arteixo, no en este caso para singularizar en un equipo senior semiprofesional en detrimento de todas las demás categorías. Yo creo que... Vale, pues contestamos... Sí. Contestamos entonces, usuarios do Seiro. Es el material deportivo e outros elementos. Si isto, Noelia xa che dixera, falamos o outro día, e era un tema, claro, o centro inicial dotouse como centro social, no que non se incorporaban ora os espellos, pero agora que salieron as actividades deportivas, pois terás en conta, haberá que facer unha modificación, xa se lle comunicou de cambiar o televisor para unha das paredes e poder instalar ali os espellos, vale? Estáse valorando esa proposta para poder incorporalos. En canto ao tema de estirillas, colchonetas, pelotas e demais, en principio, a actividade a través de deportes nos comunica que ten todo o equipamento. Vale, falabades aquí dos dispensadores de papel, porque ali os dispensadores son de aire nos baños. pero poñeránse de papel por se require limparse cando acaben a actividade ou o que fora necesario, vale? O sea que eso está en marcha, tivos en conta, tamén nos lo trasladaron a nós e estamos con isto. E en canto a cooperativa de enerxética, pois efectivamente está en desarrollo o proxecto desta comunidade enerxética, como xa avanzábamos ao inicio, que é unha cooperativa de produción e de consumo eléctrico a partir dunha planta solar de 1,7 megavatios cun total para poder aglutinar máis ou menos sobre uns 900.000 socios, según viñamos falando. Está constituída, está inscrita xa no catálogo da Economía Social da Xunta de Galicia, e en estes momentos pois está elaborando o proxecto completo da planta e tamén as autorizacións correspondentes. A cooperativa xa está inscrita. En estes momentos estáse a realizar a modificación dos estatutos pois para garantizar o maior encaixe dentro do marco da legislación galega e tamén do Concello de Arteixo para que forme parte como socio colaborador. De igual maneira que tamén se está cerrando o convenio pois que articula a relación ca empresa pública Sumarte, vale? Que tamén se vai incorporar pois para colaborar en todo o desarrollo desta iniciativa. E estos trámites pois están en desarrollo e se prevén que nas próximas semanas estos trámites estén xa perfeccionados e, por outra parte, xa está definido tamén o esquema completo, a oferta da presocialización de cara á participación ciudadana, non? Que é o que quere dicir. Entonces, o proceso de socialización, que é a apertura da cooperativa e a convocatoria para incorporar os socios, se prevé que teña unha duración entre 2 ou 3 meses aproximadamente, e o proceso podría empezar pois a finais do ano 2023, que se falara en algún momento, pero como viñeron todos os procesos electorais e demais, non nos parecía prudente empezar con todo este tema e entendemos que de cara ao próximo mes de xuño, a partir do próximo mes de xuño, que o máis probable é que xa se poida abrir a estes socios. Vale. Perdona, polo que sabemos, a petición de subvención foi denegada, a segunda. De todo lo que es la concurrencia competitiva, pues no es, creo que superaron con nota la nota de corte, pero la partida presupuestaria se agotó. Sí, eu digo porque influye na cuantía que teñen que aportar os cooperativistas. Sí, a cuantía. Estáse falando, estímase con sobre uns 1.500, 2.000 euros aproximadamente a cantidade que se está a estimar, non? Por o coste total que se estaba a falar ao mellor sobre 2 millóns de euros aproximadamente con todo o tema da obra, da execución e demais, e entón se estima, se son sobre uns 100 socios, pois sobre uns 1.500, 2.000 euros de aportación probablemente. Vale. Vale. Alberto, lo de el suelo en el Quinto Pino. Sí. Sí, a ver, ese é un expediente de disciplina que está aberto, o expediente de reposición á legalidade urbanística, pois, bueno, teño o seu trayecto. Neste momento, o último que alegou a propiedade é que ten autorización de carreteras, ten autorización de carreteras para realizar ese relleno ou un similar. E, bueno, é o que se está neste momento, pois, tramitando o expediente hasta que se afirme, pois non se pode emitir orden de ejecución, claro, ou facer unha ejecución subsidiaria. Necesitan todo o rato tramitando o expediente, investigar, saber hasta onde se pode chegar, hasta onde non, o que hai, o que se pode facer máis o que pois está nesa situación. Se queres un día acceder a él, das que acceso nun ordenador e punto, velo. Vale. Ángel, explica tú lo de la situación, el curso de socorrismo, la pregunta del Partido Socialista. Buenos días a todos. Vamos a ver, o curso foi un curso que se contratou por contrato menor de tres empresas, a que máis barata veu foi a que se fixo. O curso cumple co establecido no decreto 40/2023, que modifica o decreto 152/2021, polo que se regulan as condicións para o exercicio profesional do socorrismo acuático na Comunidade Autónoma de Galicia. Está autorizado pola Dirección Xeral de Interior da Xunta de Galicia e supervisado pola Academia Galega de Seguridade Pública. As probas realizadas para este acceso están marcadas polo decreto no anexo 3. No anexo 3 é unha proba específica que unha vez superada, creo que son cun tempo mínimo de 5 minutos e medio, compútalles 120 horas do curso. Só tenía que facer 120 horas en vez de 240. Foi un curso gratuito para que 15 veciños poidan traballar de socorrista nas playas este verano, e o motivo do cambio de fecha do curso foi que o monitor que iba a impartir ese curso, pois ao final non o puido facer el e houve que buscar outro monitor. Claro, houve que coordinar as pruebas entre o monitor e as instalacións para que poidan hacer ese curso, avisou os candidatos antes de facer a proba de acceso e foi cando se cambiou a fecha. E ningún seleccionado quedou sin dereito a facer o curso, houbo dúas renuncias voluntarias, pero xa foron despois de facer as pruebas. Xa estaban seleccionados. Gracias. Es iniciativa del Concello, curso de socorrismo del Concello, 15 plazas que ofrece el Concello, y la única dificultad que hubo es que quien iba a impartir el curso específico ese día no pudo, tuvo que buscarse otro monitor para poder realizar el curso y se cambió o se adelantó 2 días la realización del curso. Hubo que coordinarlo también con la piscina, pues a lo mejor en vez del 22 tuvo que adelantarse al 20 y fue lo único problemático que hubo. Claro, hubo que adelantarlo para eso. Bueno, es sobre el Rañal. Vale. Lo de 50, no vaya a ser que Dani tiene el dato, que me lo dijo el otro día, nos lo dijo, pero no, yo creo que eran 50, porque hay que repintar, ¿eh? Lo que es la zona de hay que repintarla. Pero prácticamente eso. Sobre el saneamiento, creo que más veces se habló aquí en este pleno sobre la situación del saneamiento de Rañal, que había un tema de una subvención porque no dejaba un vecino pasar. Es verdad que es camino privado. ¿Qué quiere decir? O deja pasar o no hay saneamiento. No hay otra opción. Y sobre el tema de la Beira Rúa, llegando casi a la zona de la playa, queda un trámite más de unos propietarios de aquí a Arteixo, que bueno, pues intentaré negociar. No creo que lleguemos a un acuerdo, pero intentaremos negociar a ver si podemos continuar lo que son las aceras. Sí que es verdad que donde ya hay el final de las aceras, hay ya un cambio, un paso de cebra hacia la otra zona y la otra zona ya está protegida para un itinerario peatonal seguro. Y ya después ya está la senda de la ampliación del paseo fluvial del Rañal, ¿no? Y sobre el ruego que dices, Noé, negociar con los propietarios de la finca, no tenemos ningún tipo de problema en negociar con él, es una finca rústica y bueno, pues yo creo que no va a haber ningún problema en que pueda firmar esa cesión temporal para uso de aparcamiento, en este caso, por parte del Concello. Entiendo que, a no ser que me digáis otra cosa al bloque, ¿queréis que hable algo más de Gevaso? ¿De la pregunta de Gevaso? Hombre, cal é a intención do Concello? La intención del Concello creo que es clara, es en este caso. No, pero no podemos andar con. Aquí es hacer la permuta, sí. Nosotros, está hecha la petición por parte de la empresa Gevaso, está hecha la petición por parte de la empresa Gevaso, está hecha la valoración por nuestra parte, hay una valoración económica por parte del Concello, está trasladado a la Diputación. Y transcurrido el plazo para que ellos Transcurrido el plazo para que ellos informe, está trasladado a la Diputación y transcurrido el plazo. No sabemos si vamos a tener 24 bis, no lo sabemos. Yo quiero también verlo, ¿eh? A mí me gustaría verlo en este caso. Hay una permuta donde, en este caso, la empresa Gevaso permuta por tres parcelas en el polígono de Sabón. Son tres parcelas que se van a destinar a equipamientos públicos. Probablemente una de las parcelas sea donde al final hagamos nuestra base o sede de obras, importante, se va a aglutinar allí todo lo que puede ser obras, protección civil, grúa, todo eso. Otra parcela se va a destinar seguramente para lo que es la realización del punto limpio y la tercera queremos hacer una previsión probablemente de ampliar zona de aparcamiento en la playa de Sabón. Ampliar zona de aparcamiento en la playa de Sabón. Y quedarían ahí, también son parcelas industriales y en este caso, si el expediente se traerá próximamente, va a haber que votarlo, eso va a haber que votarlo, se va a traer aquí a pleno el expediente, es de acuerdo plenario. Nuestra intención, con los informes por nuestra parte favorables y con las valoraciones que en este caso benefician al Concello de Arteixo porque es superior el valor de Gevaso a las parcelas del campo de fútbol, es proceder a permutar. Pues no, yo creo que para el mes que viene. El mes que viene. Sí. El mes que viene. Vamos a ver si nos llega el informe de la Diputación. Tenemos dudas. Estamos intrigados. Vaise traer sin a valoración da Diputación? No. A ver, se le dio traslado a la Diputación. Se le dio traslado por dos veces. Lo que pedimos a la Diputación es, si tiene que algo decir, que lo diga. Nuestra valoración está firmada y refrendada. El expediente está, la petición está, tenemos que ir adelante. Y es un acuerdo plenario. Aquí ya decidirá. Que después la Diputación lo quiere judicializar, pues ya es cosa de ellos. Nosotros hemos hecho todo el esfuerzo e intención, sabemos de la necesidad, lo que hemos explicado, la necesidad de espacio y de crecimiento, en este caso de la empresa Gevaso, y después cada uno, yo si acaba en el juzgado, pues que acaba en el juzgado, ya no podemos hacer nada más. ¿Necesitas alguna explicación más? Vale, y entiendo que lo de los campos de fútbol, lo del césped artificial y natural está contestado. Bueno, pues nada más, gracias, levantamos la sesión.